¿Estamos todos? ¿Estamos todos? Estamos todos? Sí. Non falta nada máis que... Bueno, aquí, mira, as votacións van aquí. Isto é un pleno telemático, polo tanto, xa queda reflejado aquí. Se tens que intervir, douche a palabra e pisas aquí. Vale? Pisas aquí e xa che digo. Tens que intervir, en principio non. Empezamos. Millor abrir. Millor ventilar, non? Bueno, moi bons días a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario do mes de agosto. Antes de nada, indicarlles que o concelleiro Avelino, concelleiro de Emprego, lles entregou un regulamento para que o estudien, un regulamento do funcionamento desta casa, a ver se poñemos un pouco de orden, que despois dun ano vai sendo horas, e que non se eternicen os plenos con debates estériles. Para iso que fixemos é copiar o da Deputación de Pontevedra. Aprobado a proposta do PSOE máis do Bloque, e aprobado, creo que por unanimidade, se mal non recordo, no seu momento. Por lo tanto, está basado neso. Imos a máximos en prácticamente casi todo, tanto no número de mocións. A Diputación propón un máximo de 7 mocións. Nós imos ao mesmo, imos ao igual que a Diputación, a 7 mocións. Logo discutiremos os porcentaxes de cada un. Eso discutiremos nunha xunta de portavoces que convocarei con Avelina máis con todos os portavoces do grupo probablemente na semana que ven, cando vos dé tempo para estudiar, eu creo que unha semana é razonable, para poder traelo xa definitivamente ao pleno de setembro. O secretario, se mal non recordo, incorpórase o día 7, ten que informalo, lóxicamente, terá tempo, eu creo que suficiente para informalo, e, como vos digo, está copiado do da Diputación de Pontevedra. Sen por dixen, obviamente, houve que adaptalo ás circunstancias do que é un concello, e todos os particulares, as particularidades do mesmo, poderemos discutilas, comentalas, e, se é posible, chegar a un acordo. E, se non é posible, o que faremos é tirar para diante co que ten a Diputación, nin máis nin menos. Non o faremos nin mellor nin peor. Esa Diputación lle chegan 7 mocións, é o máximo, incluídas as de urxencia. Eu entendo que o Concello de Lalín non ten que ser máis papista co Papa, porque esa Diputación, que é o Concello de Concellos, considera que é razonable un máximo de 7 mocións, incluído as que vayan por urxencia. Parece lóxico que aquí tamén sea o mesmo. Por lo tanto, vos estudiádeo, vede as distintas particularidades do mesmo, xuntámonos, como digo, deixo nunha semana, eu creo que é un tempo razonable para que o vexades, para despois arreglar o que se poida arreglar. Se damos chegado a un entente cordial, mellor que mellor, e logo preparalo xa para metelo nas comisións informativas do pleno de setembro e aprobalo definitivamente no pleno de setembro. Por lo tanto, por fin, tuvo cumplida resposta a posta en marcha do regulamento, e quero felicitar a Avelino porque yo encarguei hai xusto un pleno, e neste pleno, como eu esperaba, hai ustedes para, polo menos, xa o documento de traballo. Por certo, decir que este documento de traballo xa ten unhas cuantas horas encima, xa veu parte del a asesoría xurídica, que ainda ten que velo definitivamente, claro, xa o veu no seu momento distintos concelleros polos que pasou, tamén xa o vin eu, e lóxicamente terá partes mellorables, que é o que queremos facer, pero sí que non pode esperar nin un minuto máis, porque non é normal que os plenos da Diputación se despachen en 3-4 horas ou 2 horas, que é o normal. É o noso que botemos aquí 7 horas debatindo moitas veces o sexo dos anxos.
non é de recibo. E, por tanto, pois, iso non quere dicir que facer máis áxil o pleno sea coartarlle, ni moito menos, capacidade de debate ao pleno, pero moitas veces sabedes que todos nós, incluídos, por suposto, o Goberno, pois moitas veces nos repetimos o mesmo. Vamos a orden do día deste pleno ordinario do mes de agosto? Sí. Sí, espere. Sí, ten a palabra. Eu digo, porque botou aí 5 o 10 minutos falando deste regulamento, digo, eu como Venegas... O regulamento xa non o imos debatir, eu dou un documento para que traballedes. Digo, pero acaba de anunciar algo en pleno que non iba na orde do día, digo que poderemos opinar algo. Hombre, sí, podedes opinar. Digo, non iba na orde do día. Bueno, home, xa, pero eu diximos o pleno pasado que neste pleno trairemos un borrador, punto, é de entregarvos o borrador. Todo isto imos discutir, non se preocupe. Claro, es que eu xa lle digo, con nós excusa chamarnos, porque se o que vai facer é, polo que está dicindo, cercionar ao máximo o que é a democracia e a participación neste pleno, está falando de reducir as mocións, cando acordamos entre os voceiros de 3 a 2. De 3 a 2 mocións. Eso non lle chega tampouco e reduce aínda unha máis. Está falando de tempos, cando tamén en xunta de voceiros reducímolo. Insisto, reducímolo. Eu de verdade, o que penso, modificou as reglas de xogo das comparecencias tamén. Co seu goberno, que nunca pasara, nunca, con ningún outro goberno, as comparecencias na práctica xa non existen. Entón, o que vostede nos está explicando, a mí me poña de referencia a Diputación, que nada ten que ver con esta casa, nin quen a goberna. Insisto, que isto empeza mal. Eu como querei unha reunión de voceros, se vostede quere vir por este tema, ben, e se non quere vir, non ben, e todos están amigos, non pasa nada. É dicir, eu como querei unha reunión, eu dixo que este é un documento de traballo, punto. É un documento de traballo. Non o venda como algo normal. Non o venda como algo normal, porque usted aquí... Eu só lle digo que vamos a acabar este mandato sin poder falar nos plenos. Eu penso que levamos esa vía. Bueno, por favor. Non, por favor. Mire, este regulamento, por si vostede non nos sabe aprobou o bloque, yo soy. Que? Pero que me di con eso? Pois dígolle que o seu partido... Eu estou no Concello... Pero mire, é como se me traio... Pero tráigamo da Xunta, entón lle vou dicir, mire que medios ten na Xunta a oposición, non sei que. Perdón, a Xunta non é unha administración local, non me compare. Ahora pensa que este é un parlamento. E usted se compara a Diputación de Pontevedra? Por favor, sexa serio. Precisamente non me quero comparar ca Diputación de Pontevedra. E se nós imos ao máximo que pon a Diputación de Pontevedra, xa me dirá vostede. Pero, insisto, pero que referente para o Concello de Lalín o funcionamento da Diputación que nada ten que ver? Sin duda. En orzamento nin en medios. Pois para min, sin duda, ten moito que ver. O seu referente, entón, a Diputación de Pontevedra. Eu alegro non é referente ningún. Para mí non. Simplemente que é o regulamento, punto. Ben, eu xa sei que vostedes o regulamento, pois ao mellor non o queren aprobar. Están no seu dereito. Non, pero está... Eu que lle vou dicir é que eu vou convocar unha reunión para debatir os pormenores da sesión. Perdón, da CHE. Punto. Vostede tivo xuntas de voceiros onde nós aceptamos, cousa que nunca pasou, baixar o número de mocións. Eu dixen claramente que vamos facer un regulamento basado no da Diputación de Pontevedra. Eu dixeno claramente sempre. Sempre. Se vostede di outra cousa, non é certo. Eu dixeno sempre, claro, que íbamos a facer un regulamento basado no da Diputación de Pontevedra. O que quere amordazar a oposición é un escándalo que está aquí propoñendo. Ben, hombre, non sei que pasa logo a Diputación de Pontevedra. Bueno, pois... Señor Santalla. Gracias. Pois nós vamos a velo, lóxicamente, porque era unha demanda que estábamos facendo. Creo que ordenar os tempos nos parece correcto, ordenar o debate nos parece correcto. Pero, claro, eu creo que o señor Crespo hai que predicar co exemplo. Se usted bota 15 minutos dicíndonos que Avelino fotocopiou un documento da documentación da Diputación e agora nós temos que mirar se lle falta algunha página ou non da fotocopia, pois, bueno, mirarémolo. Non, que non é unha fotocopia, Román, logo non me expliquei ben. Non é unha fotocopia, está adaptado aquí, porque non pode fazer unha fotocopia porque os órganos da Diputación son razonablemente distintos. Entón, é adaptado da Diputación, non é unha fotocopia. Bueno, este documento ten traballo encima da mesa. Nós, en todo caso, vamos a verlo, vamos a participar en él, e todo o que sea ordenar e organizar o debate nos parece correcto. Perfecto. Pero insisto, señor Crespo, hai que dar exemplo, hai que predicar sempre co exemplo. Vamos alá. Vamos a... Temos os puntos, metemos no noso regulamento. Temos 8 minutos e 5, non? O regulamento temos 8 e 5. 8 e 5, non?
Ben, entón vamos a ciñirnos ao orden do día. Imos co punto 1, aprobación se procede a acta número 10 da sesión ordinaria celebrada o día 26/6 do 2020. Algúnha intervención? Non hai intervención de ningún grupo, polo tanto, pasamos á votación. A votación, o más e sí, eso está posto provisionalmente, porque, obviamente, todavía lle quedan cousas á empresa que facer, entre elas a normalización do idioma, ainda lle quedan cousas que facer. De momento, saben vostedes que para votar sí é o más, o cero é a abstención e o menos é non. Puxéronlle unha pegatina por encima que está no en vez de non, pero esa pegatina obviamente non é definitiva, iso vai ir mellor estruturada, vai ir curvado para que quede xusto encima, pero en todo caso pois non o deron feito a tempo para hoxe. Por lo tanto, a votación xa non pido votos a favor, votos en contra e abstencións, senón que cada un xa vota e xa sale reflexado e eu xa o leo. Entón, eu cando digo votación, vostedes votan si non ou abstención. Entón, despois aquí, eu doulle a finalizar a votación e, inicialmente, xa se fago o recuento. Se non están, se hai algún desaxuste, pois miramos, porque o sistema non permite repetir a votación. Senón que teríamos que facela a maiores, teríamos que facer unha votación a maiores, unha segunda votación. Entón, vamos á votación, como dixen, si non ou abstención, e votamos a acta número 10 da sesión do 26/6. Votación, voten ustedes. Doulle a deter, non? Doulle a deter, porque aquí non hai por que deter. Falta un voto. No, pero falta un voto porque non está. Entonces sí. Pero digo, doulle a deter a votación. Sí. Y aquí tenemos eso. Sí, pero eu aquí non teño. Onte salía aquí, pois xa non sale. Total 21, sí. 20. Ben, resultado da votación total 21, excepto un que non está, polo tanto se considera abstención. Por tanto, si 20, non 0, abstencións 0. Non emitido un, claro. Por lo tanto, apróbase por maioría. Imos co punto 2, expediente número 3152 de 2020, decretos da alcaldía, dar conta ao pleno do 28 de agosto de 2020. Isto non fai falta votalo, polo tanto, damos conta dos decretos da alcaldía. Salvador, intervés para decir os decretos desde que fecha hasta que fecha. Pinza aí, eu douche agora. Tens que pisar aí? Aí. Espera. Tens que esperar. Venga, por favor. O secretario que dá conta do dixo. É o que vai fazer agora. É o que vai fazer agora. Venga. Ti tens que dar conta dos decretos de tal fecha a tal fecha. Nos dase conta dos decretos asinados desde o 28 de 7 do ano en curso hasta... Están nos expedientes, hasta o 21 de agosto do ano en curso. Moi ben. O punto 3, perdón. O punto 3 é dar conta dos informes de morosidade do período medio de pago do Concello do Padroado Cultural correspondentes ao segundo trimestre de 2020. A concelleira de Facenda ten a palabra.
Bos días. Indicar que se cumple de xeito holgado o período medio de pago a provedores, tanto no Padroado Cultural como no Concello, que se corresponde con 23,44 días e 4,23 respectivamente. Confiamos en poder seguir traballando nesta cifra, incluso aminorando estes plazos, pero que o importante é que cumplimos de xeito holgado. Moi ben, moitas gracias, señora concelleira. Queda dado conta. O punto 4, dación de conta do informe de intervención no expediente relativo ao acordo de cooperación entre o Concello de la Liña e a Corporación Radio e Televisión Galicia. Como isto ven como dación de contas, que é como ten que ver, que é como ten que vir ou como quixeron os servicios de intervención que viñera, damos conta do informe de intervención relativo ao acordo de cooperación entre o Concello de la Liñ e a Radio e Televisión, que o ano pasado, como saben vostedes, recuperamos a gala con moito esforzo e moitísimo traballo, recuperamos a gala do cocido e, como deberían saber, cando se produxo, atención, por favor, silencio, cando se produxo a mesma, é sabido de todos que hai unhas vicisitudes normales que sempre ocurriron, pero este ano especialmente máis, porque a gala estuvo a punto de non celebrarse, pero ao final conseguimos que se celebrara. Hasta o último día estuvemos modificando acordos que tiñamos que a Televisión de Galicia e que obviamente non dábamos chegado a un acordo definitivo. Chegamos o último día, motivo polo que se tramitou da forma que se tramitou. En todo caso, non temos nada que ocultar. Na partido de rogos e preguntas, pregúntenme o que queiran sobre o mesmo, que lle contestarei encantado. O punto 5, contestarei hoxe, me refiro. Hoxe, quero dicir, neste pleno. O punto 5, expediente... Como? É a dación de contas. Sí. A ver, ten a palabra. Independentemente de que sea dación de conta ou non, iso significa simplemente que non se pode votar. Pero non que non pode haber un debate, é que non se pode furtar o debate aos representantes públicos en calquer tema que veña a pleno. E logo, se nós queremos unha aclaración sobre algo, non se di nada. Vostede dixo, explicou o que lle parece, e nós non podemos intervir. Sí, claro, eu diría que o señor secretario accidental que nos diga se hai algún artigo da legislación local no que se diga que nos temas de dación de conta non se pode intervir. Non o sei, eu se queren que haxa intervención. Se hai algún artigo, entonces... Eu dígolle polo que me dixo o secretario que a dación de contas que non tiña debate, pero se realmente queren que debatamos, eu non teño ningún inconveniente, pero voulle explicar unha cousa. Eu dixen que lle respondía as preguntas todas que quixera cada grupo político de aquí. Estamos neste tema e procede a intervir neste tema. Pois non o sei. Eu tamén necesito mellor algunha aclaración da intervención, por exemplo. Que lle iba a decir? Ti miras se na dación de contas hai que intervención ou non, podese comprobar? Si, pides espera. Espera. Espera un momentiño, por favor. Oiga. Espera un momento, por favor. Que vos entregaron... O reglamento que os entregaron está así aprobado para el panel. E algo sobre isto, porque é o sitio onde se debía regular isto, vale? Non está regulado no reglamento que temos de intervencións plenarias e é unha cuestión discutible xudicamente. Eu, como sou secretario accidental, vou estar sobre este pleno, pídovos que non teña que tomar unha decisión, que ademais creo que non me corresponde, porque le corresponde ao secretario general, non vou tomar unha decisión agora diferente a que se tomou antes e que poda vincular o que veña despois. Porque é un tema que hai que estudiar e que hai que mirar. Efectivamente, literalmente, dar conta non supón debatir, pero o dereito dos concejales a debatir é un dereito constitucional, de amparo constitucional, a debatir e a discutir sobre todos os asuntos, co cual hai que facer unha ponderación que non é fácil facer neste momento e eu, desde logo... Está feita jurídicamente. Bueno, pero eu non a coñezo, entonces non quero pronunciarme sobre ese tema. É unha cuestión política. Ao secretario xeral corresponde por lei informar... Cuestión política non é. Sí, é unha cuestión de que cheguedes a un acordo. Está aclarada xa moito sí. Bueno, non sei, Tobi, xa sabes, dime, non sei. Ahora mismo non sei. Está no debate, en deixar falar os representantes dos ciudadanos aquí no pleno, o máximo hora onde podemos expresarnos, pois entón tedes que explicarlo e ao mellor tamén... Vamos a ver, isto... Se realmente se porta explicar. Tobi, o función do secretario general dunha corporación é o solamente o gai preceptivo
é advertir cando se cometa alguna posible ilegalidade. Isto é unha cuestión de interpretación xurídica, é unha cuestión que non está claramente definida porque non está no reglamento e, por lo tanto, non creo que me corresponda ahora mismo pronunciarme sobre un tema que tens que chegar a un acordo vos vía reglamento ou vía o que se acorde no pleno. Non creo que teña que decidir eu porque eu teño que informar sobre se se está cometendo unha ilegalidade. E en este caso, se debata ou non se debata, non se está cometendo ninguna ilegalidade. Se debata ou non se debata, na miña opinión. Non, na miña opinión non se está cometendo ninguna ilegalidade fragante, ningún precepto. Home, vamos a ver. Bueno, dimos conta dos decretos e non se... En todo caso, eu creo que... En todo caso, eu creo que o que procede neste momento é facer o mesmo que se fixo hasta agora. E a partir de agora regulamos o que ten que regular. Non sei que se fixo hasta agora. Cando se daba contas, se debateu ou non, non sei. Normalmente na redacción de contas non había debate. Como non había debate? Normalmente non había debate. Normalmente non había debate na redacción de contas, pero bueno, ustedes queren que o haxa. Bueno, porque ustedes queren que o haxa, eu dixille que lle respondo a todas as preguntas que queren. Se queren facer un debate, non lle respondo as preguntas e debatímolo, vale? Entón, venga, ningún problema. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. O segundo turno. Ou tampouco hai segundo turno? Non, hai segundo turno. Sí, se ustedes queren, pero que quede claro que hai que regulalo no regulamento. Turno para o PSOE. Quen pida a palabra? Póñanse de acordo vostedes. Cando eu diga para o PSOE, dígame quen quer actuar. Ten a palabra. Vale. Espera un momentiño, por favor. Bueno, bo día a todos e a todas. Vostede o 18 de xaneiro anunciou en rolda de prensa que iba a recuperar a Gala do Cocido. O sea, que dispoñía de 15 días e 2 semanas hábiles inteiras para iniciar un expediente e aportar os informes oportunos. E nin siquiera iniciaron o expediente. E logo chega o día 3 de febreiro e o alcalde asina un convenio coa Radio Televisión Galega para a realización da gala sen ter competencias para asinalo, que eran da Xunta de Goberno Local, sin ter ninguna tramitación previa do expediente por parte do Departamento Técnico que proceda, sen un informe preceptivo da Secretaría, que se presenta un día despois, sen un informe preceptivo previo de Secretaría de Intervención, que se tarda bastante máis en presentar, cando ademais ese informe era fundamental porque conlevaba nada menos ese convenio un gasto de 36.300 euros en total. E ademais, vostede cando asinaba, ese mesmo día que asinaba, xa asumía que o Concello pagaba 10.701,24 euros nese momento, mesmo da asinatura, tal como se estipulaba na cláusula 3.5, parágrafo segundo, correspondiente ao 50% dos custos de produción. A vista desto, despois, extrañanos que se fale aquí algunhas veces do que fan outros alcaldes recén chegados á política da comarca. Pois, desde logo, non creo que fagan machadas deste tipo. E agora, 6 meses e medio despois da celebración da gala e da asinatura dese contrato que non podía estar asinado nesas condicións, pois intenta retomar o expediente, vostede vaise de vacacións, deixa primeiro o tenente de alcalde e logo o tenente de alcalde ao seguinte día, que vostede xa non está, asina un decreto de continuación do expediente e a Xunta do Goberno Local, na que tampouco vostede estaba, lóxicamente, pois aproba ese convenio. Repito, 6 meses e medio despois de asinalo vostede e 6 meses despois de ter lugar xa a gala. E, lóxicamente, o informe de intervención vai indicar que hai motivos de nulidade e de anulabilidade do expediente, a parte xa da cuestión da imaxe que dá a xestión do Goberno neste asunto. E logo, tamén, e iso teria que pronunciarse a intervención, no informe de intervención só se refire a un gasto de 21.402 euros, que aparece na cláusula 3.5, pero ignórase un gasto de 14.000, casi 15.000 euros que figura na cláusula 3.3. Por lo tanto, ese expediente ou é que
Radio Televisión Galega de repente renuncia a cobrar case a mitad dese contrato, ou senón eso ten que constar no informe de intervención, porque evidentemente 15.000 euros non é... Creo que o tema que é grave se non se fai constar. E, bueno, decir tamén que o 27 de maio asina o informe de intervención no que se di que teñen que dar conta ao pleno, e desde maio pasou o pleno ordinario do propio 29 de maio, o pleno ordinario de xuño e o pleno de xullo e non ven ata agosto, hasta ahora. Entonces, desde logo aquí estabas intentando ocultar algo e a ver se no verán pasa desapercibido. E de momento nada máis. Moitas gracias, señor Fernández Vázquez. Turno para compromiso. Ten a palabra o señor Cuña. Bo día. Con todo o respeto ao secretario accidental que sabe destas cuestións máis que a min, sabe que as fontes do dereito son a lei, a costume e os principios xerais do dereito. Quero dicir que isto é unha cuestión de costume do pasado mandato na dación de conta, moitas veces por iniciativa do chamado concelleiro non adscrito, debatíase esta cuestión. Por lo tanto, hai costume en este pleno de facelo. Xa non entro en cuestións de legalidade que comparto con vostede o criterio, de acordo? Moitas gracias. No, digo que é que me gusta que me atendan cando falo. Vamos a ver, mire, por favor, eu que non lle vou a permitir a vostedes que dirixan ustedes o pleno. Eu se estou buscando documentación ou calquer cousa, ustedes sigan intervindo, e é como cando eu estou falando se ustedes están mandando un WhatsApp. Eu non me meto na súa vida. Ese é o respeto que ten. Por non se metan vostedes. Vamos a ver, eu estou non atendendo perfectamente. Pasa que estou recollendo documentación. Por tanto, estou non atendendo. Non pense que teña que estar así atento aos seus ollos cada vez que vostede fala, que non é naide nin especial nin distinto dos que estamos aquí, dos 21. Por tanto, teña respeto porque eu sí que podo falar ca tenente alcalde ou co secretario ou co interventor no momento determinado mentre vostedes están intervindo. Solo faltaría, vamos. Logo que teño que facer unha paradiña para poder falar eu cun compañeiro. Home, supoño que non é única falta de respeto. Estou precisamente pedindo aclaracións de cousas, porque dixo Cristóbal que eu, por exemplo, non estaba de vacacións, e por eso lle preguntaba eu a Paz, porque eu non sabía a que vacacións se refería, porque creo que tuve 3 días. Señor Crespo, continúe, por favor. Vou continuar, se me permite. Eu non me creo absolutamente ninguén especial, simplemente un representante dos veciños e veciñas de Lalín, con miles de votos detrás, que me piden que represente cando menos o seu xeito de concebir determinado tipo de cousas. Por lo tanto, pido respeto para a oposición. Eso que estou dicindo. Punto segundo. Nós onte estivemos revisando precisamente todos os datos económicos que sabría sobre a gala. Comparto que estaba dicindo Cristóbal que aquí, en ese informe de intervención, teño a sensación de que non se contemplan todos os datos. Decir que foi unha chapuza mayúscula en termos administrativos, evidentemente, e logo en termos políticos, pois lembrarlle ao pobo de Lalín que foi unha cacicada mayúscula quitar a gala no pasado mandato dicindo motivos económicos e recuperala en este mandato. Por certo, que dentro do informe que pedimos non se nos deu información de que empresas, según dixo o señor Rexidor, que iban a facer aportacións económicas para poder que este custe non fose ao peto de todos os lalinenses. Non se nos informou de que empresas fixeron aportacións públicas precisamente para que se pudese celebrar esta gala tan importante para o actual goberno de Lalín. Co cal, unha vez máis, hai unha evidente ocultación de información e dos dereitos conculcados da oposición. Xa non vou falar, porque isto xa está en mans da valedora do povo, de un montón de informes que vostedes non tiveron a ben de diferentes departamentos con excusas baladís otorgarnos a oposición para poder facer o traballo de fiscalización que nos encargou o pobo de Lalín, e vostedes verán se queren seguir por eses vericuetos. Nada máis. Moitas gracias. Eu xa dixen o que dixen ao primeiro, non vou a repetirme. Por lo tanto, vamos ao segundo turno de intervencións. Señor Vilariño, ten a palabra. O tema da gala, que eu quería saber por onde iban. O tema da gala é o seguinte, non? É a escenificación do sectarismo que vostedes teñen. Vostedes castigaron non o anterior goberno, sino o pobo de Lalín, a quen lle guste, nesos termos. En todo caso, a todo o mundo. Despois, gustarálle a quen lle guste, sin poder ter gala por unha decisión política, non? E, efectivamente, tardaron unha semana en escenificalo cando volveron ao goberno e dando esa lección ao pobo de Lalín que, cando teñen ustedes o goberno,
hai cousas e cando non actúan de xeito totalmente sectario. E máis, unha gala que con ese gasto nos entendemos que é totalmente injustificado, máximo nos tempos que corren, e un auténtico dispendio, non? Tamén entendemos agora como, claro, ver como se gastan máis de 3.000 euros nun catering, nesa gala, e se lle dá sin ningún tipo de expediente, sin ningún tipo de orzamento pedido a superar os 3.000 a outras empresas de Lalín, e se lle dá unha persoa afín a vostedes, unha persoa que desde logo cumpriu o seu papel fundamental na rúa Wenceslao, facendo un papel de agitador escandalosamente sin ningún tipo de ética e sendo un auténtico indecente, se lle dan 3.000 euros a esta persoa que rexenta unha pastelería no noso concello, insisto, cun expediente totalmente opaco e facendo un dispendio absoluto. E por eso entendemos cal é o xeito de actuar de vostedes e, en todo caso, tamén moito máis alá da cuestión burocrática, para min ten moitísima máis importancia a cuestión política neste tema. Moitas gracias, señor Vilariño. Ten a palabra Cristóbal Fernández Vázquez. No, discúlpeme, é que non o parei antes. É que isto nos parlamentos, o que controla isto non fala, nin ten que ter ansia de nada. Entón, que é o problema? De que isto é unha adaptación dun mini parlamento a un tema local. Por o tanto, tiña que haber, eu creo que algún día se organizará, tiña que haber un funcionario que cando eu dou a palabra a alguén que el que pisara o chisme. Porque eu ao mellor estou co debate, non me entero, por exemplo, esta era a intervención anterior do señor Cuña. Entón non a parei, tiña que haberla parado. Eu digo porque miras parar e... Sí, perdona, pero xa dixen o que pasa. Claro, é que tiña que haber... Pero isto tiña que haber parado. Por favor, eu cando o señor Cuña deixou de falar, tiña que haber parado o seu tempo. Cando o señor Cuña deixou de falar e dei a palabra ao señor Vilariño, o tempo del tiña que haberse parado. No, porque puede ser la intervención de la otra persona que quiera añadir algo a él. Se puede hacer, pero entonces, si en un momento dado está hablando un concejal y otro quiere aportar algo, la máquina no sabe si estamos en el turno de palabra de la primera persona. Vale, entonces como para el turno, dando yo un siguiente. ¿Se puede pausar aquí? No, perfecto. ¿Queremos reiniciar otro tiempo? Entendido, no, así xa está. Empezamos de novo, damos ya aí, xa está. Correcto, pero no, hai que pausar. No, pero eu quero... ¿O pulsar el tiempo? Es este. Ya está. No, pero es este. Sí, ya está. Vale, de acordo. Cristóbal Fernández Vázquez ten a palabra. Sí, brevemente, insistir que no informe de intervención só se fala dunha parte do gasto, pero non da que está na cláusula 3.3, que son 14.000 e pico euros, entre os que está precisamente o gasto dese catering, que é, polo que se está dicindo aquí, que pagou este Concello. Por lo tanto, ese informe non abarca todo o diñeiro que ese contrato exixe que pague o Concello. E, por lo tanto, insisto que, por parte de intervención, se terá que dicir se ese informe é válido cando non reflite o custe total que realmente leva implícito este contrato. Moitas gracias, señor Fernández Vázquez. Turno para Rafael Cuña. Nada máis. Moitas grazas. Señora interventora, ten inconveniente en explicar... Espere que lle dou a palabra. Ten a palabra a interventora que explique así por encima como está o asunto ahora mesmo. Pinsa aí, por favor. A ver, non lle toques. Ahora creo que está, ¿no? Aí, ahora está. Non toques, por favor. Vale, listo. Cando ten o aparatiño este roxo, está activo para falar. Vale, Mentre está en verde, está en espera. Vale. Perfecto. Nada, lo único que le puedo comentar es que cuando llegó a mis manos el expediente para realizar la cuenta justificativa, simplemente me llegó en relación con el convenio que se firmó con Radio Televisión de Galicia y era en relación únicamente con esas dos facturas que sumaban el montante relativo con ese. El expediente es más grande y hay más facturas, pero el informe era únicamente en relación con esas facturas. Por eso, este informe únicamente hace relación a ese montante. El expediente, evidentemente, es más grande.
¿vale? Entonces, si quieres ver el resto de las facturas, puedes pedir por escrito un informe a mayores y si te darán tiempo, informa, no hay ningún problema, ¿vale? Ese expediente era en relación únicamente con eso. El expediente, cuando yo lo retomé, porque es del anterior interventor, lo que exponía era que se recomendaba la continuación del procedimiento con los pasos que se decretaron en ese momento. Uno era el decreto del alcalde acordando la continuación del procedimiento y la aprobación en Junta de Gobierno del propio convenio. Vale, y que ese informe se comunicara al Pleno y al Consejo de Cuentas. Ese expediente estaba en stand-by, yo es lo único que puedo decir. Y entonces yo le di continuidad en ese momento. Es lo único que puedo comentar al respecto. Non hai nada máis. Moitas gracias. Inda que era unha... Despois, por favor, despois no parte da vosa pregunta respondo vos o que queirades. Sí. No, pero a ver, di, é unha pregunta, pero espera, é que o problema... Para un momento. Para un momento que isto non é tan fácil, vale? É igual o tempo que... Sí, o tempo igual que acabo nun segundo. Fala de dúas facturas, eu fixen alusión a unha factura en concreto de gasto derivado desa gala, non ten nada que comentar desa factura. Claro, por eso, pero estou pedindo que fale deso, que sabe que eu consultei de feito, claro, e non ten nada que decir deso. Non, eu xa mirei, eu que quero que vostede se pronuncie sobre ese gasto. Eu xa mirei, como sabe vostede, como mirei. Pero como falamos noutro momento. Estou requirindo agora sobre un gasto que eu entendo desproporcionado e que non se adapta ao expediente. Perfecto. Señor Vilaíño, respondo eu. Pero vemos onde? Pero onde vemos, digo? Eu quero que usted, aquí o Pleno, como máximo órgano, dé a súa opinión sobre ese gasto. Xa eu explico, respondo eu. Señora interventora, xa respondo eu. Ben, acabaron os turnos de intervencións. Pero, vamos a ver, é que acabaron os turnos de intervencións porque non interviches daquelas, que o señor Cuña dixo que non tiña nada máis que dicir, pero bueno, non hai problema. É que é unha pregunta interventora, porque se iso houbera explicado antes non che houbera pedido agora. Vale, veña. É moi clara e concisa. Se o convenio ten varias partes, entonces o resto das facturas non teñen informe. Sí, dentro do convenio hai dúas cantidades distintas. Entonces, esta só se refiere a unha parte, a outra parte non hai informe. Pero forman parte do mesmo convenio. Non forman parte do mesmo convenio, Teresa, parece mentira que ti digas eso. Eso que o diga Paco Vilariño entendo, que o digas ti non entendo. Non, é que están recollidas aquí nas cláusulas. Moi ben, mire, señores, vostede... A ver, no, por favor, no. Acabouse o debate deste punto, xa o debatimos, que regularizarémolo no regulamento novo, non se preocupen, o tema de acción de contas ou se intervén ou non se intervén, vamos facer o mellor que sea posible para esta casa. Pero... Respondo eu dixen que lle respondía eu, entón xa está. Mire, vamos a ver, a gala do cocido tuvo moitas vicisitudes. Claro, vostedes, como pola razón que sea, pois non foron capaces de mantela, pola razón que sexa, non foron capaces de mantela, e non quero facer frida nese asunto. Non, por favor. Como non foron capaces de mantela, e nós si, por favor, vos non foron capaces de mantela, e nós si, por favor, se non cala, xa non interveño, Pois entón xa non interveño. Venga, xa non interveño. Acabouse a intervención. Acabouse a intervención, hombre, por favor. Se ustedes queren intervir, a la hora. Punto 6. Punto 6. Expediente de modificación de crédito extraordinario 18P 2020. Punto 5. Dación de conta da liquidación do orzamento correspondiente ao exercicio 2019. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, indicar un momento, por favor. Perdón.
A ver se nos vamos habituando todos, que bastante ceremonia teño aquí, para que polo menos non sea tan difícil esperar. Desde que pulso aquí, tes 3 segundos para poder falar. Venga. Veña, indicar que esta dación que traemos a pleno da liquidación do orzamento do 2019 pois ven por decisión propia do Goberno e por transparencia. Vostedes saben perfectamente que con anterioridade e gobernando vostedes pois ou a coñecíamos cando a pedíamos ou cando vostedes se incorporaban á conta xeral. Ao marxen desto, pois, bueno, esta liquidación e as medidas correctoras que o acompañan pois efectivamente son un resultado dun ano que houbo un cambio de goberno entre o de vostedes e o noso. E en xuño do 2019, pois vostedes tamén coñecen e sabían que o 70% do orzamento pois xa estaba comprometido. De todas formas, decirlle tamén que se está traballando en tempo e coa previsión máxima para que a conta xeral veña aos órganos colexados o antes posible e que vostedes a poidan coñecer na súa integridade. E non teño máis nada que aportar. Teñen algunha pregunta para esta dación de contas? Sí, señor Cristóbal Fernández Vázquez. Ten a palabra. Non corro tempo, non sei por qué. Sí, sí. Corro tempo, bueno. A ver, simplemente dicir que antes do 1 de marzo tiña que estar iniciado o expediente de liquidación do orzamento do ano anterior, segundo a lei, e daquelas ainda non había coronavirus. En cambio, tardase casi un mes, hasta final de mes, para iniciar o expediente tramitalo. Curiosamente, a conselleira actual de Facenda non tiña responsabilidade naquele momento, polo tanto, todo o que se diga de mal feito, lógicamente, ten que ir á alforxa da anterior. Ben, curiosamente, non sei por que se fai un contrato menor para un servizo de revisión e peche contable por 2.400 e pico euros a propia empresa que leva o que instalou o programa de contabilidade. Aí das intentas dar unha justificación, pero, bueno, se instalamos un programa de contabilidade, despois ainda tamén teñen que pagar a maiores que nos fagan o servicio de revisión e peche contable, pois non parece moi lóxico. En todo caso, o decreto de inicio do expediente de liquidación fai o 18 de marzo. 18 de marzo. Podía haber feito usted antes dun como cumpría ca lei. Tiña que dar conta ao pleno na primeira sesión que se celebrase, pero mira o tempo que vai desde marzo empezamos a enterarnos hoxe do tema, non? Entonces, volvemos ao de sempre. Logo, o 26 do 5, 2 meses despois, aparece unha serie de comunicacións ao Ministerio de Facenda. Eu supoño que as comunicacións ao Ministerio de Facenda sobre a liquidación terían que facerse o 31, cando se aproba a liquidación, pero, bueno. E logo, desde do 6 de xuño, emítese un novo informe de intervención no que se rectifica o anterior. O sea, todo o que se había feito, de repente, pois non era válido porque había unha serie de rectificacións que había que facer. Esas rectificacións aproban o 29 do 6 e dice que se rectifica o informe e que se dé conta ao pleno. Volves a incumplir tamén outra vez o de dar conta ao pleno. Eso a ustedes vailles, pásaselles, sempre. Están dando conta tamén hoxe dese segundo informe. E logo tamén vemos que ten que requerirlle a Consellería de Facenda da Xunta recordarlle que se incumpre a regra de gasto e, polo tanto, que hai que facer un plan económico financiero. E a pregunta que faríamos agora é que plazo temos, ou se xa pasou ese plazo, se está elaborando ou non, ou cando se vai a rematar no caso de que este elaborado o plan económico financiero. Nada máis. Moitas gracias. Alguén quere intervir? Compromiso quere intervir? Ten a palabra Teresa Varela. A ver, a liquidación paz veu sempre, todos os anos, porque basicamente é un requisito esencial. Non é que vos seades boísimos, é que a trouxerades polo grupo de goberno. Punto primeiro. Punto segundo, eu no anterior pleno, cando veu todo a inversión, o expediente de inversión de remanentes, preguntei por que non había habido a liquidación, porque ainda non viñera, o normal era que viñera ou conxuntamente ou previamente.
e vos non nos fixestes favor ningún porque a liquidación colgouse nas comisións, é dicir, non se dou antes. Se queredes quedar, entonces vamos a ser xustos. Tamén é certo que a liquidación non elabora un político, que elabora un técnico. Eso, punto primeiro. Pero o informe do interventor de que a liquidación estaba feita é de marzo. Aí decía que no próximo pleno que se iba a dar conta. Tuvemos varios plenos e non se dou conta. Non é que só firme esta dación de conta o interventor, é que o firma o alcalde e o secretario, co cual o secretario xa tiña que traelo no seguinte pleno, e houve varios, e non se trouxo. Eu preguntei o mes pasado por que non se había traído. A conta xeral está sin facer ou están elaborando agora. Generalmente a conta xeral solía vir no mes de agosto, salvo o ano pasado que veu moi tarde. É dicir, pero nos anos o ano pasado veu tardísimo, pero os anos anteriores veu no mes de agosto tiñamos a conta xeral. Que pouca memoria tes, No, sí, por revisar de hemeroteca. E nas liquidacións... A hemeroteca non vamos revisar as atas do pleno cando queira. Claro, pois exactamente. Agradezco, Paz, que digas que cando nós salimos tiñamos o 70% executado. Pero se vos despois tedes uns meses, teredes que levar un control para non incumplilo. É dicir, cando nós marchamos non estaba incumplida a regla de gasto e vos incumplistela nun 16% e tiñades un marxen dun 2,7%. Co cual, aquí non se vos advirtiu por parte do Departamento de Intervención que estaba desincumplindo. Eu, cando estaba na miña época de concejala, xunto co Departamento de Intervención, levábamos un Excel no que se iba punteando todo o gasto cometido, porque como tamén tuvemos un PEF, a consecuencia de imputar mal o gasto do parking, que se imputaba nos 2 anos do pagamento e despois foi cando houve que imputalo un ano, entón houve que facer o PEF, había un control exhaustivo para non poñer en risco os que son os servicios impropios e outras consecuencias que leva asociado o PEF con medidas. Entonces, no ano 2018 fomos moi escrupulosos con eso porque acabábamos de salir del, entonces para non incumplir. Entonces, a mí sí que me sorprende eso. Eu, cando aprobaron o orzamento, o ano pasado, dixenlle, e antes de traelo, que era moito mellor aprobar o 2020, non o do 2019, para que entrara en vigor o día 30, porque cando se traballa con 2 orzamentos no Departamento de Intervención, o ter que pasar as partidas a un e a outro, leva a ter estes desfases, porque se estás traballando nun para despois imputalo a outro, trae unha serie de problemas á hora da imputación, entonces hai aí un descontrol. A mí o que me sorprende é que se vostedes consultaban o crédito que había nas partidas ou gastaban, porque realmente nos meses finales sí que vimos que viñan moitísimas facturas reparadas, entonces que por non seguir o proceso de contratación, entonces ese montante, claro que imputa a gasto, e ao imputar a gasto temos este problema. É dicir, é que non é que se pasaran vostedes nun 1 ou un 2%, é que se pasaron nun 16%. E a miña pregunta tamén que me gustaría saber é cando vamos ter en funcionamento o PEF, é dicir, cando van a traer a aprobar. Moitas gracias. Conselleira da Facenda ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, decir que non é responsabilidade dunha persoa, da igual que sea a anterior concelleira como a que está neste momento, é unha responsabilidade do grupo de goberno, non é cuestión de persoas nin de nomes. Entonces, iso é un punto primeiro. Aquí é unha labor conxunta, é unha labor de grupo na que todos estamos con responsabilidade e ca mesma implicación. Ben, a memoria parece que corta e xusta, porque vostedes deberían de recordar que cando vostedes deixaron de gobernar e houve ese cambio de goberno, nós tivemos que xestionar e negociar a liquidación que vostedes nos deixaron do 2018, porque tal como estaba elaborada implicaba a elaboración dun PEF que despois de varias consultas e de varias xestións levadas a cabo por nós, esas correccións puderonse evitar e non se tuveron que tomar medidas con respecto a ese PEF. Pero isto ten unha relativa importancia, pero importancia e gravidade ten o que vostedes a conta xeral do 2018 a presentaron 5 meses fora de plazo. Concretamente, vostedes presentárona en febreiro do 2019. Recórdollo, porque estamos vendo que a memoria é curta, e eso sí que é grave, eso sí que é grave, gravísimo,
porque deso sí que dependen subvencións e limita a unha administración local, como é a nosa, a procedencia de subvencións e de fondos de outra administración. Eso sí que ten unha responsabilidade de máxima importancia. Pero tamén ten unha importancia altísima e de máxima responsabilidade que no informe de intervención da dación de conta da liquidación de 2019 si se recollen varias omisións de fiscalización referente a diversos expedientes que estaban tramitados na época de vostedes. Teñen algo que decir a eso? Por favor, vostede non ten a palabra. Eu acabei a miña intervención. Termine. Vostede non ten a palabra, pero ten que respetar as normas de xogo. Vostede non ten a palabra. Vostede non ten a palabra. Ela fai unha intervención en forma de interrogante. Non lle está preguntando nada a vostede. Vale. Terminou a intervención. Sí. Dilleta. Ben, a verdade é que parece un chiste. Parece un chiste. Que quen máis ten que ocultar a súa xestión, que a vostedes, porque foi nefasta. Tan nefasta foi, tan nefasta foi, recordo yo que o propio regulamento dice que o alcalde non ten tempo. Recordo yo, o regulamento que está en vigor, o seguinte poñémolo, o que está en vigor non ten tempo o alcalde. O que ten, o próximo poñeremoslo. Si queren vostedes. Eu non tiño inconveniente ningún. No de Diputación, por certo, non o ten. Pero eu non teño inconveniente en porllo. Miren, vamos a ver. Vostedes presentaron a liquidación do ano 18 en víspera de eleccións, 5 meses despois de que se acabara o plazo. Pero vamos a ver, pero como que dice que non? Perfecto, pero veo ao pleno de febreiro. Si ou non? Veo ao pleno de febreiro. 5 meses de despois. Pero 5 meses despois, sí, pero vostedes incumpliron flagrantemente, porque trouxeron 5 meses despois de que acabou o plazo. Nos ainda non acabou o plazo. E imos ir cos plazos, non se preocupe. Nos imos ir cos plazos. Ou polo menos vamos a intentalo. Mire, ás veces dá a sensación que nas intervencións están de broma, porque é como se non tuveran memoria ninguna. Vostedes no tema económico, e non digo que tiveran as maiores posibilidades de que lles ayudaran a nivel técnico, pero foron un completo desastre. Eu sei que non porque vostedes quixeran, pero é que vostedes, mira, non fixeron o presuposto do 18, non fixeron o presuposto do 19. É dicir, entramos co presuposto prorrogado. Señora Varela, que vostede diga que levaban un Excel para ver como iban os gastos e non me puderon enseñar ese Excel cando tomei posesión en junio. Estamos de broma. O sea, se usted ten un Excel, quere dicir que me ocultou unha información. No, perdón, sí, se vostede dice que para ir vendo como estaban os gastos, vostede levaba un Excel, ese Excel eu non o vin. Supónse que no ano 19, cando tomei posesión, debira ver ese Excel para saber o que iba gastado ou non. A mí non se me dou nada, cero. Non se me dou nada. É máis, díxoseme que había 1.400.000 euros máis ou menos en facturas e había máis de 2,5. Vale, polo tanto, fíjese como é o tema. Polo tanto, non engañe a xente, non diga que levaba un Excel. Se levaba un Excel, tiríano para ustedes, tiríano... Pero é que vostede estáme reprochando que nós neses 6 meses que quedamos, que gastamos demais, por iso temos que facer un PEF, cando eu non sabía o que podía gastar porque non había unha relación do que estaba gastado ou non. Entón, se vostede tiña... Pero se vostede tiña un Excel, deberamos haber pasado a min o señor Cuíña. Ben, como queiran. Vamos a... Isto non hai que votalo. Perdón, esta é unha dación de contas, E xa intervimos bastante. Non hai que intervir, siquiera. Vostede non interveu? Moi ben, non se preocupen que máis dura será. Como? Que non se preocupen que máis leña levarán. Mais? Ten a palabra. Mire, vostede, se sigue intervindo sin darlle a palabra, chamo yo orden. Bueno, chamo orden por primeira vez, señor Cuíña. Chamo orden por primeira vez, cala a palabra, non ten a palabra. Chamo orden por segunda vez. Pero xo fixen máis dunha vez. Sí, pero non se preocupe, pero non teño ningún inconveniente en facelo. Por lo tanto, eu
Retírolle a... Pero vamos a ver, pero vostede está de broma. Vostede é un chulo, un macarra, un prepotente. É un chulo, macarra, prepotente. Como a ver se me atrevo? Como que non me atrevo? Non ten a palabra. Non ten a palabra. Non ten a palabra. Vostede non ten a palabra. Vostede non ten a palabra. Vale? Suspendo o pleno. Suspéndese o pleno. Suspéndese o pleno. Suspendo o pleno. Suspéndase o pleno 5 minutos. Suspendo o pleno 5 minutos. Eu non insulto a ninguén, pero se non ten a palabra, cale. Cale, non sea macarra, por favor, pois xa maior demais. Pero se vostede non ten a palabra, ten que estar calado. 5 minutos, Salvador.
reanudamos o pleno cando eu, como presidente do pleno, non lle dei a palabra a unha persoa e fale, se é unha intervención normal, pois nada coxetar. Se lle chaman macarro ao alcalde e nos está insultando, chamándonos panda de caciques, e o mando calar e non cala, e advirtolle unha vez que o vou botar fora, e digolle, fagolle a primeira advertencia, nin caso. Fagolle a segunda, nin caso. E ten as santos bemoles de decir non ten huevos a votarme. Claro que teño. Se algo teño é capacidade de votalo. Pero non quero facelo. Por lo tanto, cando un concelleiro non este no uso da palabra, e eu lle retire porque non a ten, e siga falando, vostedes o que provocan, o que quere provocar neste caso o señor Cuíña, é que o bote fora, para poñerse de víctima. Pobriño que me botou fora porque é un cacique. Pensa que eu non fui antes que a fraile cociñeiro. E eu levolle cociñado moito, antes que a fraile, moito máis que a usted, e co que poida cociñar vostede na súa vida en 3 vidas. Por lo tanto, sei tanto como a vostede polo menos, máis non, pero tanto como a vostede sí. Entón, se vostede quere provocar que bote fora, non o vou a facer. Sabe por qué? Porque eu non lle vou cumplir un gustiño de quedar vostede de víctima. Por lo tanto, eu, cando un concelleiro non este no uso da palabra e fale, advírtollo, e se non cala, o que fago é que suspendo o pleno. E suspenderei o pleno por 5 minutos, por 10, por 15, por media hora, e saliremos daqui ás 3 da mañá. Vale? Ese é o que vou... Bueno, perdón. Vostede vai falar polos isos se lle dou eu. Entón, quero dicir... Iballe dar a palabra ao señor Vilariño. Despois terá uso da palabra, non se preocupe. E iballe dar a palabra ao señor Vilariño. Mire, eu neste caso, que é un caso de dación de contas, que obviamente quedará regulado no próximo regulamento, seguro, ou se intervén ou non se intervén, pero quedará regulado no próximo regulamento, eu que lle dixen ese ainda querían levar máis leña, porque políticamente isto non é defendible, por favor. Vostedes non é defendible porque, home, nós polo menos imos en tempo e forma, vostedes non iban. E por iso lle dicen eu que eran máis leña. Pois moi ben, alá vostedes. Eu referíame a un apartado político. Ten a palabra o señor Vilariño, despois intervén o señor Fernández Vázquez, despois o señor Cuíña e despois pecho eu. Ten a palabra o señor Vilariño, reanudamos o pleno, a segunda intervención, 3 minutos. Sí, eu, en todo caso, porque, efectivamente, vostede, cando pido a palabra, me diga que me vai dar máis leña despois de faltarme tamén, como fixo na intervención cando lle contestou a concelleira de Facenda. Eu sí que non lle vou entrar nesas acusacións e permítame que consuma tamén parte do meu tempo aconsellándolle que baixe varias marchas e que deixe que este pleno se realice como se ten que realizar e transcurra nos termos normais. Tamén me sorprende, efectivamente, que ainda algún aquí lle parezca ben que xa que aprobar un reglamento para atar ainda máis a oposición, cousa que, insisto, desde o BNG non imos estar de acordo en absoluto. Alá quen este. E mire, eu digolle unha cousa, eu non vou entrar en plazos, vou entrar no que é o sentido común respecto a este punto, exclusivamente, que é, se vostedes cando entraron, tiñan un grau de execución do 70%, o que se teñen que adaptar a iso. Ou vostedes me están dicindo que chegaron ao goberno e o departamento financiero aquí non lle dixo como estaba a situación. O sabían como non. Pero aquí non se... Aquí as contas... Pero, bueno, é que eso non o cree ninguén. É que vostedes cheguen aquí e digan, non, botamos meses gastando a tutiplé, entende? Sin ningún control, porque non se nos ocurriu preguntar. E cando o que hai de fondo, e dígano, son os criterios obviamente austericidas dunha lei de vostedes, como a lei Montoro, que nos ata. Porque incluso o PEF, podíamos debatir moito sobre ele, pero incluso o PEF non pode, a veces non ten por que ser malo ni moito menos para futuros exercicios. E así é esta lei. Entón, o que eu lle quero dicir é, vostedes botenos a culpa do que queiran. O seu goberno se basea en non facer nada e botarlle a culpa ao anterior goberno. Así vamos a estar 4 anos. Témolo asumido, pero iso desde logo teño claro que cada día o retrata vostedes máis. Pero se vostedes, porque ademais sempre dicen, no, o anterior goberno non gastaba nada. Pero en que quedamos? Gastamos o 70% ou non gastábamos nada? Tamén esa é unha pregunta que vostede ten que contestar. A min emocionou unha defensa que fixo vostede da anterior concelleira e que, ademais, estou de acordo no sentido de que é un problema do seu goberno, non é dunha concelleira. Eu o comparto totalmente. Pero é un goberno que describe que ten unha manifesta incapacidade. E, joder, e perdón pola expresión, estamos rematando agosto e non tedes os orzamentos aprobados. Que leccións nos ides dar?
Que leccións nos ides dar a nós da xestión económica deste Concello? Tedes maioría absoluta. Nos tiñamos un trálfuga e sabíamos que non os dábamos aprobado porque non nos iba a desaprobar. Entende? Entón, que nos está descontando nós? Pero credes que alguén no pobo de Lalín vos cree? Sodes, en termos políticos, o goberno máis nefasto que este Concello tivo. Claro, o máis nefasto, o que cobra máis, eso sí, con diferencia. Pero en resultados cero. Entón, terminando, señor Vilariño, por favor. Remato agora. Tamén non intervín na primeira, pero non é excusa, remato agora, agradezo. En todo caso, dicir, non é excusa que vostedes, insisto, digan, cando entramos había os 70. Pois mire, supoño que o primeiro, alguén con 2 dedos de frente, cando entra nunha corporación, será saber o estado financiero dese Concello. Mais alá de cuestións puntuais que podemos debatir ou non. Pero iso é evidente, e non poñerse a gastar sen ocurrírselle o Departamento Financiero preguntar iso. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o señor Fernández Vázquez. Ben, brevemente, eu sempre cando en pleno veño coa intención de debatir co goberno actual, pero ao final sempre teño que debatir coa oposición do goberno anterior. E pasa todos os plenos pasa exactamente o mesmo. E iso non me parece moi lógico nin normal. O que está claro é que vostedes ocultastes a información da liquidación do orzamento desde hai 5 meses que tiñades que haber dado conta. E reiterastes esa falta de información cando se fai o informe de rectificado de intervención e se indica, se asina un decreto dicindo que hai dar conta ao pleno e volvestes a incumplir outra vez. E esos incumplimentos non son normales ni son imputables ao goberno anterior, eso está claro. E logo, pois, finalmente, eu formulei unhas preguntas e gostaríame saber cando empezou a contar o plazo para presentar o PEF, para elaboralo, cando remata ese prazo, como está o tema do PEF neste momento, se está elaborando ou non, que plazo temos, etc. Que se contestara esa pregunta. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cuíña. Por partes. Primeiro, señor Crespo, eu dou a miña palabra honor que non teño ningún tipo de intención de ter unha mala relación con vostede. Ao contrario, últimamente temos unha boa relación do cal me alegro. Hai tensión política nos plenos, espero que non pase dai. Eu quero que entenda que se di que ides levar máis leña, máis despois falar da ferida da gala cando sabedes perfectamente o que fixéchedes, etc. Un poida que entrarse un pouco. E por riba, o que di que vai a dar leña aos demais, diga que os demais teñen chulería, pois non gusta. Dito iso, considero un episodio extemporáneo e prefiro seguir tendo unha boa relación con vostede a pesar deste lixeiro incidente. O que sí digo é que nós, no ano 2015, cando entramos no goberno, non se nos facilitou absolutamente ningún dato de nada. E vostedes saben que cando vostedes volveron a entrar no goberno fixemos unha reunión de coordinación precisamente de transición, cousa que vostedes non fixeron. Entón non nos veñan aquí a falar do Excel que se non lle ensinamos si ou non, porque eu creo que en ese sentido teñen bastante que calar. Como dixo vostede en un pleno, é que nós non pensábamos que íbamos perder o goberno. Eu tampouco, vale? E despois, cando fala da xestión económica, se algo estou orgulloso é da xestión económica que se fixo, que entramos con, lembro, 5,4 millóns de euros de débeda, deixámolo con cero e a caixa chea a disposición dos veciños e veciñas de Lalín. E insisto no que dixen ao principio, que hoxe son de intervencións cortas, non teño ningún tipo de interés en ter unha mala relación con vostede, ao contrario. Se me estou dirixindo a vostede directamente... era para preguntar se interviña ele ou eu. Digo que... De acordo. Digo que non teño ningún tipo de interese en levarme mal con vostede. Ao contrario, prefiro levarme ben. Pero poñamos todos da nosa parte. Gracias. Moitas gracias. Eu tampouco teño ningún interese en levarme mal con vostede, é sabio. Vale. O que pasa é que cando ven aos plenos algún día debe dormir mal, como tamén durmeu moitas veces, e ven demasiado beligerante, vale? E do que se trata é un pouco deso. Eso afectanos a casi todos, non? Pero especialmente ao señor Vilariño, a vostede, a Tobi e a min. Son os que máis nos afecta deste pleno, o dormir mal. Sí, porque vostede cando dorme mal tamén ven, sí. Os outros non tanto, hai que dicilo. Somos 21. Dos 21 hai 4 que vimos máis aireados dependendo do día.
Ben. Perdón. Ben, aclarado isto, a ver, eu sei que é difícil levar as contas do Concello cando os medios económicos que hai nesta casa non che axudan. E iso é sencillamente o que pasaba con vostedes e con nosco cando chegamos. Eu cando cheguei preguntei ao interventor como íbamos e díxome que íbamos ben, punto. Así de sencillo. E eu quixenlle dicir, bueno, pero o ben que significa? No, bueno, vayan tirando. Bueno, pois avíseme cando crean que gastamos demais, porque outra cousa de facer non teño. Eu era o modus operandi que tiña con anterior interventora, con Marta. Dicíalle, oye, cando vai chegando o ano, mira polo tema da regla de gasto, mira de non incumplila, pero tamén de quedar cerca do tope, porque se non po ano temos menos. Cousa que a vos non vos advertiron no ano 18, por eso quedastes a 1,5 millón e despois perjudicou no 19. Advertíronos, por eso paramos de gastar, que ese foi o gran problema. E despois das cousas que non levamos en pleno. É dicir, porque aí resulta todo... Pois ese é un error, porque ao final o que fixestes é que o ano 19 quedou moi mermado por culpa de non haber gastado 18. Non quedou moi mermado porque aí eles tiñan exceso de cero nas areces, e perdona que intervena fora de turno, porque a verdade é que se cortei. E o que pasou é que había moitas areces imputadas, esas facturas non chegaron. Entonces aí foi un pouco desfase. Como aí había tanto exceso de cero por salir do pé, aí foi un gran problema, sabes? Quedámonos un chisco escaso. Bueno, a ver se damos arreglado isto da mellor maneira posible. Nós vamos facer o PEF, nós estamos facendo o PEF, está a interventora traballando, acaba de aterrizar aí pouco e teño que dicir que os meus parabéns, porque non pode ser de outro xeito, o que lle dedica está aquí mañás e tardes, e ainda así pois, non lle chega, a mañás por suposto, pero me refiro que estamos traballando no PEF para facelo antes posible, o PEF sin medidas, e tamén decirlles que, igual que fixo a Estrada e outros moitos, nós optamos por prorrogar, ou sea, xugar no ano 20, no ano que estamos, co presuposto prorrogalo do 19, e empezar a facer o presuposto do ano 21 o día 1 de setembro. Por lo tanto, o día 1 de setembro, é dicir, pasado mañá, como quen di, empezaremos a facer o presuposto do ano 21. O cal quere dicir, e comprométome a elo, que o día 1 de xaneiro teremos en vigor o presuposto do ano 21, porque iso é volver á normalidade. Eu prefiro iso que a facer agora do 19, como ano pasado, facelo a última hora, que entre en vigor para uns días, e despois non ter o do 21. É mellor ter o do 21 e o do 29. Ben, como isto non ten votación, vamos co punto seguinte, que é expediente de modificación de crédito extraordinario 18P 2020. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Si, esta modificación de crédito que ascende a 10.000 euros ven para adaptar de crédito o servicio de sustitución de gandeiros. Ben, hai intervención neste punto? Podemos votalo directamente? Pois vamos a votalo. Xa saben, más, sí, e abstención ou non. Xa estamos todos. Aí está. Ben, os resultados da votación son 21 votos emitidos, sí 21, non 0, abstención 0, por lo tanto, apróbase por unanimidade. Imos co punto 7. Expediente de recoñecemento de crédito extrajudicial número 47/2020. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Neste expediente incorporanse unha relación de 43 facturas que veñen a recoñecemento extrajudicial por un importe de 152.751 euros. Son facturas xa habituais, como é o suministro de limpeza, as facturas de galaurea, teléfono e luz, mantemento e reparación de maquinaria, tamén hai algunha factura de medicamentos dos funcionarios e de adeslas. Ben, turno de intervencións, e vou vos pedir un favor, cando acabedes de falar, dádelle aí, axudadesme, por se non teño que facer aquí unha doble xogo. Moitas gracias. Señor Vilaniño, ten a palabra. Espera, a ver, no, que me refiro, eu vos a palabra, cando acabedes de falar, se facelo o favor, ao acabar, dádelle, porque se non teño que, antes de darlle o seguinte, non me deixa darlle o seguinte a palabra sin quitarlle o anterior. Pero agora teño ou non teño? Agora sí, agora estás correcto. Por iso, correcto.
Nada, pois un punto máis de todos os plenos de todos os meses, non? Onde vostedes queren transformar en habitual algo que é completamente anormal, porque vostede di textualmente, como suele ser habituais, traemos as facturas e relatou conceptos, non? Home, vamos a ver, eu xa dixen no anterior pleno, querer pasar habitual 152.000 euros, 152.000 euros non ten nada de habitual de facer por recoñecemento ese gasto, non? Cando hai casi 20 facturas a unha mesma empresa, a hora de falar de reparacións, por un importe moi considerable, eu entendo que non ten nada de habitual, porque o que non poden convertir en norma de habitual é deixar de facer o seu traballo e sacar a concurso precisamente este tema, non? Por lo tanto, non queiran, claro, non queiran pasar por normalidade o que vostedes, ademais, facían cabalo de batalla no anterior mandato. Eu entendo que hai certas cousas que, efectivamente, terán que vir irremediablemente por este procedimento, pero nunca... Que aburrimento. Pero nunca, desde logo, pois nada, aquí pois unha auténtica lotería de casi 20 facturas, insisto, unha mesma empresa de Lalín, de reparación, cando é máis que evidente que hai moitas máis empresas en Lalín que se dedican a iso e que vostedes siguen sin sacalo, obviamente, pois é máis que doado entender por qué, non? E que, bueno, e que non pase nada, pois, claro, eu non sei nin como non lle dá nos ollos esta aprobación, non? E eu non sei como incluso non ten ningún tipo de mención o propio informe sobre as mesmas, cando son moi repetitivas e moi doadas de solucionar, por certo, que non veñan así. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista? Non. Turno para Compromiso? Teresa Varela ten a palabra. A ver, que veñas dicir que é algo habitual cando nos intentábamos usanar e a cada pleno traíamos un contrato, eu é o que voto de menos. Estou mirando onte a plataforma de contratación por se tiñades algo novo colgado, non hai ningún contrato no mes de agosto, nin de finales de julio. Hai presentacións de oferta, é dicir, pareceme grave, menores tereros sin colgar desde marzo na plataforma, é dicir, todos os contratos menores que supoño que teredes realizado algún. Despois, son facturas moi recurrentes, facturas que sí que viñan asociados a contratos que venceron algún na nosa época xa e que se fixeran consultas de mercados e outros que venceron xa estando gobernando vos e que seguides sin sacar, que son contratos máis ou menos sinxelos, porque hai algúns que, por exemplo, os da farmacia ou da Deslas ou eso van a ser moi difíciles de sacar e eso asumimos todos que teñan que vir, pero os que son recurrentes, as reparacións e todo, que xa había un contrato de electricidade ou de limpeza ou de mantemento da piscina, eu creo que 3 meses, 4, que está ben, é dicir, pero non ano e pico despois seguir sin eses contratos. Ese é o que voto de menos é que agora veñades aquí decir que é algo normal cando eu vos daba unha explicación na primeira intervención dicindo, pois fixemos este contrato, quédanos estes pendientes que virán máis ou menos a estas alturas, traían a relación dos contratos e facilitábasevos, e vos nin eso nos facedes. Entón, aí creo que o que tedes é que sacar contratos e eliminar facturas da relación, porque iso tamén vos vai axudar a hora de controlar gasto. Moitas gracias, Teresa. Ten a palabra a concelleira de Facenda. No tema de contratos estamos traballando, descongestionaránse na medida que poidamos cos recursos que temos, que vostedes tamén xa é coñecido. Precisamente, algúns dos que mencionei son contratos que están xa en fase de licitación, como é o do SAF e como é o de telefonía, que están xa en proceso de licitación. Outro dos que estará tamén encamiñado tamén será o da luz, que vai incluído dentro da propia subvención, que estará incluído dentro da subvención do IDAE. Cando digo habituais son conceptos. Creo que vostedes tamén se enganchan na primeira que teñen oportunidade. Somos conscientes do problema que temos co servicio de contratación deste Concello, que ahora mesmo está a cuadro, e vamos tratando de sacar ca máxima celeridade o que podemos. Xa nos gustaría telo de outra maneira e neso estamos traballando, porque forma parte da nosa responsabilidade, claro que sí. Moi ben, pasamos a votalo.
perdón. No, perdón. Espera. Ten a palabra o señor Vilariño. Ben, cando gobernan vostedes tan a cuadro, o servicio de contratación e con nós era un desastre, non? Bueno, eso é o distinto concepto. En palabras de vostede non é que nos agarremos a elas, é o que vostede dixo e decía antes, cando era oposición. É así, non? É a diferencia de visión, de perspectiva que ten. Pero, en todo caso, eu insisto, un contrato como de reparación, vale, que un copia-pega, vale, que non dá ningún traballo sacalo, insisto, porque non se saca? Porque sistemáticamente se lle dá sempre aos mesmos, obviamente limitando o resto de empresas de Lalín e dándolle a dedo. Eu insisto, será difícil sacar un contrato que haxa que elaborar novo, vale? Ou que sexa un contrato que teña dificultades administrativas, técnicas, etcétera, etcétera. Pero un contrato que é un copia-pega, coas melloras da experiencia dos últimos anos, en todo caso, sigo sin entendelo e sigo como por parte de intervención non se fai nada a este respecto. É algo que verdadeiramente dá moito cante. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Ben, señor Vilariño, decirlle que nós, as facturas, seguimos dando o mismo que ganaron os contratos, incluso moitos deles na súa época, vale? Non é que lles demos a outros, dámoslle aos mesmos. Que ocorre? Que sí, tiñamos que ter o quitado, pero non é xustificación, pero nós o que non o quitamos é porque priorizamos os nosos contratos e hai outros moito máis prioritarios. E, polo tanto, pois mire, nestes momentos, por exemplo, en contratación hai 0 personas. 0 personas, porque veo un técnico da Bolsa de Emprego e como hai moito traballo, quero pensar que foi por eso, hai unha bolsa de 3 persoas. 3 persoas. Entón, collemos o único que aceptou. O único que quixo vir, claro. Entón, estuvo traballando 6 meses, acabouse o contrato, volvíamos yo a refacer, porque resulta que os outros 2 que tamén había aprobado a Bolsa de Emprego, ningún quería vir traballar para aquí, que estarían traballando noutros sitios, por un problema que lle pasou familiar, pois non pudo vir. Co cal, a de contratación, a xefa de contratación está de baixa, e o técnico de contratación que a sustituía non quixo vir, non pudo vir por un problema persoal, acabouse o contrato, estamos en cuadro, estamos funcionando con un administrativo, é dicir, administrativo que eu levei para a alcaldía, pois volveuse para ali, está traballando aquilo, porque non temos naide que o leve. Por tanto, estamos traballando para arreglar o tema e asegurolles que o arreglaremos. Asegurolles que o arreglaremos. Eu estou de acordo con vostede de que quitar un contrato complicado, como pode ser o do IDAE ou da AUGA, ten a súa complicación. Ahora, un corte-pega non co dei entendido. Non co dei entendido como había que facer cada vez un puñetero pliego novo para comprar peles. Oiga, o pele é coller o anterior e onde puño a pele a 0,38 se subeu porlle 0,40 e xa virán con baixa o que queira vir. Bueno, pois iso é unha aventura que parece que haber que fazer un pliego novo, pero ese é un modus operandi desta casa que, lóxicamente, temos que melloralo na medida das posibilidades que poidamos. Porque eu entendo, iso era coller o último que se sacou de maquinaria e cambiarlle as fechas e cambiarlle a cantidad de dinheiro se fora preciso. Punto. Iso debería levar exactamente 1 hora facelo. Pero aquí non o damos feito. E ímolo facer. Asegúrolle que ímolo facer. Que ocorre que tamén non é culpa de vostedes, non é unha xustificación, pero nós tamén tuvemos mala suerte no sentido de que a de contratación, polo menos ter a xefa, vostedes tuveron a de baixa por o tema de paternidade, 6 meses, ou 1 ano. E nós tamén vai camiño deso. O problema é que encima ten unha doenza complexa, é complicada. O cal, pois, bueno, temos que buscarnos a vida. E despois, íbamos traballando razonablemente regular co técnico que había. Veulle un problema familiar tamén, ala vai. Acabouse o contrato e non quixo renovar, que non renovamos yo, porque podíase perfectamente, e non quixo. Entón, estamos en cuadro, sí, non é culpa de vostedes, de acordo. Eu xa apelei a quen tiña que apelar, e a ver se dou solucionado o tema, e a ver que podemos facer. Pero, bueno, eu confío en que o daremos solucionado. De todos os xeitos, o que estou vendo é como aquí quitar eses mini contratos é unha aventura. O que hai que facer é quitalos por 2 anos, prorrogables por outros 2. Co cal sacas un para a legislatura. E non te lle metas na legislatura do seguinte para que non teña, digamos, hipoteca, metelle todo o que queda de ano, por exemplo, que termine. O ideal era que os contratos terminaran o día
31 de decembro do ano que hai eleccións, para que o que chegue non teña o soponcio de poñerse a funcionar, e que funcione o que cae, e que poida sacalos antes de decembro. Eu creo que eso sería ideal. Por lo tanto, os contratos, en vez de ser ano prorrogable por outro, debían ser de 2 anos prorrogables por outros 2, co cal, cando sacas un contrato, dura a legislatura, dura o mandato. Con esa, co cal é moito menos traballo. Por eso, ás veces, algunhas subvencións e cousas que che dá a Xunta, pois dá máis traballo, vale máis a corda que a vaca. Iso é unha desgracia, pero é a realidade. Nós vamos a renunciar a unha subvención que pedimos para o polígono de votos de industria porque dannos 40.000 euros e nós temos que poñer 80 e encima todo o proceso eles podían dar hasta 80%. Sí, pero dannos unha miseria. Entón, se nós temos que poñer 80 para 40 que nos dan, ao final é mellor meterlo nun plan de obras, que así non temos que facer modificación de crédito, metémolo cando haxa que arreglalo nun plan de obras, no plan concellos ou o que sea, é moito máis doado co resto, porque as subvencións moitas veces sácanas envenenadas, e vale máis a vaca a corda que a vaca. Esa é unha desgracia, e non é agora, e non é agora, foi sempre. Ben, isto hai que votalo, señor secretario. Votamos isto. Voten ustedes, por favor. Moitas gracias. Votos emitidos 21, si 11, 0 abstencións, perdón, 0 non e 10 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte, declaración de especial interés de utilidade municipal de obras para a bonificación de ICIO. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo, dona Raquel Lorenzo. Bos días. Eu, se lles parece ben, tratar o punto 8 e 9 conxunto, aunque despois se debatan por separado, porque son máis ou menos o mesmo, vale? Se voten por separado, perdón. Ben, o punto 8 e 9 é unha bonificación do imposto de construcións, instalacións e obras correspondentes a 2 obras na residencia da terceira idade Nosa Señora das Dores. As obras que se bonifican son, por unha parte, mellora da accesibilidade, salubridade e eficiencia enerxética, que consiste na reforma da maioría dos baños da residencia, e, por outra parte, a reforma da cuberta de dito edificio. Ainda que son 2 expedientes distintos, e, por tanto, son 2 puntos de pleno distintos, pois son 2 proxectos que precisan das mesmas autorizacións. Entón, o que se pretende con estes expedientes é facer dúas cousas, que sería declarar estas obras como especial interese e utilidade municipal e bonificarlle o 95% no imposto de ICIO polo anterior concepto. Moitas gracias. Intervencións. Parecelles ben que debatamos os 2 puntos conxuntos, que é a mesma cousa, e logo despois votámoslos separados. Vamos a intervencións. Señor Vilariño, ten a palabra. Nada, moi brevemente, non vamos a apoiar o tema, ainda que tamén vamos a expresar certas dúbidas respecto ao criterio desta exención que, que precisamente sin ánimo de lucro, non? É bastante debatible isto, é bastante debatible e sí, claro, que é bastante debatible que isto se cumpla en función a moitas cousas. Eu, insisto, vamos a apoialo por unha cuestión de interés maior, pero este tema hai que debatilo. E eu lle aseguro que vamos facer que se debata, porque para unhas cousas non pode ter esta consideración e para outras outro radicalmente distinto, tanto en funcionamento como en finalidade. Ben, algunha intervención máis? Non hai intervencións. Entón, votamos primeiro o punto 8, que é o do punto 8, perdón, Raquel, é da residencia das Dores. Ya 9 é da mesma residencia. Bueno, vale. Vamos votar o punto 8. Voten, por favor. Votos emitidos, si 21, polo tanto, apróbase por unanimidade. Imos co punto 9. O punto 9, vamos a votalo. Voten, por favor.
Total, 21 votos emitidos e 21 apróbase por unanimidade. Imos co punto 10. Moción do Grupo de Goberno para instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais. Ben, este punto vou non defender eu, e non vou ser moi extenso, polo tanto vou a poñer o tempo, pero ni me vai facer falta. Miren, é a enésima vez que ven este punto aquí. Que ven este punto aquí, non, que ven un punto parecido. Perdón. Sí, por favor. É a enésima vez que ven este punto aquí. Bueno, non sei o que vai ocurrir con ele. O que é certo é que, a ver, desde o partido instanos a presentar mocións, desde o partido a nivel nacional instanos a presentar mocións, desde o partido a nivel galego instanos a presentar mocións, a FEGAN tamén de algún xeito instanos a presentar mocións. En definitiva, que, bueno, isto aprobouse dunha maneira, eu creo que desacertada. O Goberno... Señor Primo, ten razón... A ver, poñedevos de acordo. Román, non tes unha chaqueta por aí? Presto. Tes a chaqueta? No, frío, calor non fai ningún, as cousas como son, fai algo de corriente. Ben, oye, que me está correndo a min o tempo. Que me está correndo, por favor, que me está correndo a min o tempo. Dicía que, a ver, eu creo que non foi o máis axeitado o feito de aprobar, como se aprobou a nivel nacional, un acordo da FEN polos pelos, donde o voto de calidad do presidente tuvo que decidir, cando na FEN, igual que na FEGAN, sempre se aprobaron a gran maioría dos pactos importantes por unanimidade. Eso sempre foi así. Neste caso non pudo ser, porque eu creo que o Goberno forzou o presidente da FEN. O que eu penso deso xa o sei, xa o saben vostedes, igual que por así decirlo, que o que pensan vostedes tamén xa o sabemos todos. Eu sei que é un tema incómodo, ahora mesmo o Goberno ten unha pataca quente encima da mesa. Os gobernos das principales cidades non lle entregan os fondos. Co cal, hai unha incógnita que pasará cos 5.000 millóns, é unha incógnita, porque en teoría van ser solo para os que entregan os fondos, é unha incógnita. Agora o Goberno dice que se acepta a negociar e que acepta a renegociar, porque os propios varóns tamén, incluso do PSOE, non están moito de acordo. De feito, dicir que aquí, miren, por exemplo, o que dixo o alcalde de Santiago, porque dixo públicamente, non o que di a nivel persoal. Se lles conto o que din os alcaldes do PSOE a nivel persoal, non me creerían. Ou sí, bueno, a mellor queríanme. Entón, o problema está, eu creo que isto vai sufrir unha remodelación, a ver como dan arranxado, e nós vamos intentar, pois, defendelo o mellor posible. Nalgúnha razón estamos de acordo fundamentalmente o bloque a nós, curiosamente, e é que realmente cando o señor presidente da FEN di que non hai alternativa encima da mesa, é mentira. Nós puxémoslle unha alternativa encima da mesa, que era derogar a lei Montoro, punto, acabamos os problemas. Se derogas a lei Montoro, derogas a lei de estabilidade presupostaria e quitas a regla de gasto para que funcione como está funcionando e quitas que os concellos non poden invertir os seus fondos. Eso é tan sencillo como cal é a alternativa ao que temos. Non se pode dicir, no, é que vamos facer unha alternativa millorando a situación que tiñan os concellos. Sí, pero é insuficiente. E o que non se pode dicir por parte do presidente da FEN é que non hai unha alternativa presentada pola oposición. Eu falei que a Xunta de Galicia, no que puden, e non digo que fora eu ni moito menos o responsable, pero que sí que eu estou totalmente de acordo. A Xunta de Galicia dixo claramente que había que derogar a lei Montoro. E eu é o que defendo. Derogar a lei de Montoro porque non é que sea todos os males, eso non quere dicir que a lei fora mala. Naquel momento foi boa e necesaria. Eu creo que a lei Montoro, de algún xeito, había que facela se non queríamos ir ao rescate, pero unha vez que pasou aquel temporal
e se empezaba a levantar a paletilla, tiña que a lei ir tirando para arriba. Pero que ocorre? Como os concellos sempre somos a última carta da baraxa, pois xogouse connosco para corrixir o déficit do que é o Estado. Por tanto, iso é o que é tremendamente injusto e é o que creo que queremos cambiar. Por tanto, é algo tan sencillo como a parte do que pide o partido, que tamén o que hai que facer é derogar a Lei Montoro. Se se deroga a Lei Montoro, acábase o problema totalmente, porque xa podemos gastar os remanentes sin ningún tipo de problema. Moitas gracias. Turnos de intervención. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Vilariño. Mire, nós no último pleno que se trouxo isto, que o trouxeron vostedes, ademais, nós nos abstivemos porque vostede non aceptou unha emenda nosa onde pedíamos a derrogación da Lei Montoro, porque pedían que parcialmente se suprimira, pero non a derrogación da Lei Montoro, lembrollo. Por iso nós nos abstivemos. En todo caso, nos alegramos moito ese cambio de posición. E, como sempre, pois claro, o PP e o PSOE de Madrid xogan en función a quen goberna e pois teñen unha posición ou outra, non? E isto xa é algo habitual, o que estamos acostumbrados, non? E o PSOE antes estaba en contra da Lei Montoro e agora non fai absolutamente nada para derrogala, non? Porque eu realmente penso que hai o problema da administración local que é evidente, por injusto. Eu, se a finalidade é, obviamente, pois darlle resposta contundente ao que é algo que nós non compartimos en absoluto, como é apropiarse dos cartos dos veciños de Lalín por parte do Estado, vai ter o noso apoio. Eu, en todo caso, varias cuestións puntuais para que lle podamos dar ese apoio. Pedir, bueno, esta é unha proposta que eu entendo que é do partido, non? Que cambiaron... Non, é nosa, é nosa. Por logo é peor, porque logo sí que me asusta... Non, leva unha parte do partido, xo dixen na miña intervención. Pois que leva unha parte do partido e logo leva outra. Para nós, o primeiro punto é inasumible, quero dicir, eu creo que nunca unha institución se manifestou nestos termos. O apoio expreso do Concello e do Concello de Lalín o recurso de inconstitucionalidade co Partido Popular. Vamos a ver, están de broma. Eu entendo que non misturen que acostumbra moito a facelo a institución co partido. Nós non poderemos apoiar como institución un recurso do Partido Popular. Entendo que iso, é algo totalmente intragable, cando menos para o BNG, e entendo que en ningún momento ten sentido que, ademais, eu na vida vin semellante cousa, non? Que se presente unha moción para que unha institución local apoie un recurso dun partido político. É a utilización absoluta desta institución. Sí, así yo digo. E reprobar, claro, e pois aquí ahora innovan. É que vostedes éramos que non reprobaban a ninguén, non podíamos reprobar o fenómeno do alcalde de Vila de Cruces, nin o anterior, nin o actual, por perder patrimonio noso. Non podíamos reprobar a ninguén, nin tan siquiera criticar a ninguén da Xunta, especialmente de Sanidade, polo desmantelamento que teñen do noso povo no que é a sanidade pública. Non se podía. Vostedes, codín en todos os plenos, e eu supoño que volveremos a escoitar, vostedes son de outra forma de actuar. Pero o señor o Abel Caballero, que efectivamente eu non serei defensor dele, ni moito menos, resulta que el sí, lo vamos reprobar, o Concello de Lalín vai reprobar a Abel Caballero, e efectivamente, o papel del todos o temos claro. E eu, o primeiro. Agora, para reprobar un pleno, me parece que non que se sale de madre, non? E pois voto son falta unha cuestión, non? Que o papel da FEGAN é que non existe a FEGAN nesta proposta. Eu entendo que a FEGAN, e vostede parece mentira, por cuestións obvias, non? De participación na mesma, que aquí é que nin se lle mencione, non? Eu creo que, en todo caso, a FEGAN teria que ter aquí un papel fundamental de interlocutor dos concellos galegos respecto a España, non? Por lo tanto, eu creo que estes 3 puntos, e xa non lle estou pedindo nada de outro mundo, sí que é importante aclararos e, cando menos, suprimir os outros 2. Moitas gracias. Despois na intervención xa lle contesto. O PSOE quen defende isto, Román Santalla. Ten a palabra. Non sei se me vai poñer o marcador a cero. Sí. Bueno, en todo caso, si vostede me permite só un segundiño con respecto ao regulamento, por non queden mal ambiente no que dixen antes, é dicir, os regulamentos, lóxicamente, fan falta, hai que velos e aprobalos por consenso, se é posible. Ese é un consello que lle dou eu, señor alcalde, pero, bueno, vostede saberá o que ten que facer. Eu que non quería
é que con todo o traballo que pasou o señor Avelino en plantearnos isto, pois, botarlle por terra pois, o primeiro momento. Non é así. É dicir, nós, no seu momento, como dicía Tobi, creemos que traballar con un regulamento é interesante, pero, bueno, ten que ser un regulamento no que todos nos sintamos cómodos. É o que pretendía decir. Con respecto ao tema que nos toca, mire, nós dicirlle que temos toda a mellor vontade do mundo para que os remanentes volvan ao seu sitio, os concellos. Os concellos, como é o caso de Lalín, donde, afortunadamente, hai un precedente, e eu teño que sacar aquí a cabeza a favor do anterior goberno, que foi capaz de plantexar, pois, para que nos entenda a ciudadanía, foi capaz de aforrar cartos e que agora, efectivamente, pois non se poden gastar como consecuencia de unha lei que ainda está vixente, unha lei do ano 2012, bueno, se queredes chamamos de lei Montoro para que todos nos entendamos, e que impide gastar eses remanentes. No pleno pasado, eu fixen alusión á votación no Senado do señor alcalde, señor senador, en aquel momento, e púdoseme interpretar mal. Eu xa sei, señor alcalde, que usted non fixo a lei, nin incluso... Pero sí que é verdade que houve moitas intervencións no Senado precisamente impulsadas por o Partido Socialista, moitas delas, para que se puderan gastar os remanentes, co cual vostede obligatoriamente veuse obligado, se asisteu a eses plenos, que seguro que sí, eso poderemos ver nas actas da sesión plenaria do Senado, veuse obligado moitas veces a votar seguramente en contra da súa vontade, non me cabe a menor dúda, que usted foi alcalde, e supoño que para o Concello de Lalín quería o mellor, sobre todo para veciñas e veciños, pero quero dicir que seguramente se veu nesa situación de contrariedade de ter que votar en contra de que efectivamente os remanentes se puderan gastar nos concellos. Bueno, mire, o planteamento tal como fai, lóxicamente nos imos a votar en contra, tal como fai. Agora, se usted, pois non sei, admite retiralo, admite que podamos entrar nunha sesión normal e que sea, que podamos ver todos en condicións beneficiosas. Porque, mire, vou dicir unha cosa. Usted que é un alcalde que votou moitos anos e vexo que ainda vai votar algún máis, vou dicir unha cosa. O seu amigo, que seguro que se leven con el, Abel Caballero, ao qual usted o ten en estima e o considera unha persona moi lista e moi bo alcalde, o acordo ao que chegou non lle quepa a vostede a menor dúbida que é un acordo bo para os concellos. Non lle quepa a menor dúbida. A menor. Por iso que nós, na situación que estamos, conocendo a proposta de devolverlle nunha fase inicial aos concellos 5.000 millóns de euros en 2 anualidades a fondo perdido, non lle quepa a menor dúbida que nós vamos a apoiar a proposta de Abel Caballero. Por qué? Porque iso vai a ter a garantía de que as veciñas e veciños de Lalín, a través de unha xestión de un socialista como é Abel Caballero, van a recibir unha boa parte, non digo canto porque non o sei, non o podemos calculado, pero vai a recibir unha boa parte dos aforros, dos remanentes que deixou o anterior goberno para poder gastalo seguramente en cousas beneficiosas para a nosa vida. Por iso eu lle digo que claro que estamos dispostos a negociar, claro que estamos dispostos a mellorar seguramente, pois, incluso o que pudo acordar o propio presidente da FEN, é dicir, cousas lóxicas, pero claro, que nós non llevamos a votar, pois é un recurso... Román, tes outro turno despois aquí, xa pasan 4 minutos, Vale, despois na segunda turno tes outros 3 minutos. Por compromiso, señor Cuña, ten a palabra. Bueno, eu considero que calquera municipalista debería estar de acordo en que non é, sen dúbida, a mellor solución a que se tomou por parte do Goberno do Estado. Dito iso, claro, rincha un pouco, utilizando terminoloxía galega, os ataques dentro do Partido Popular precisamente a este tipo de acordos. E digo por unha evidencia. A lei Montoro ten pai que é o Partido Popular.
e quen o sufren son os concellos, non? E eu, claro, eu entendo que o nivel de endevedamento de moitísimos concellos que lle tivesen que aplicar cuestións como esta lei, pero un concello en este momento saneado como o Concello de Lalín, co peto cheo, non ten ningún tipo de lógica que lle sigan aplicando este tipo de normativa, e o lógico é máis en unha época de crise é que eses cartos aforrados, por así decirlo, entre aspas, se pudesen utilizar en beneficio dos veciños e veciñas, non? Polo tanto, eu no espírito do texto que presenta o Grupo de Goberno neste momento estamos a favor. O que non comparto é ter que reprobar, en este caso, a Abel Caballero. Eu quero lle decir, señor Crespo, que a Abel Caballero, cada vez que lle pedín algo relacionado con Lalín, de actos, de que nos recibise, de que nos chamase algunha persoa, de que viñese a Lalín a Feira do Cocido, cousa que non facía o presidente da Xunta, etcétera, etcétera, sempre cumpliu con Lalín. E eu estou inmensamente agradecido. Ten o meu modesto respeto político e o meu aprecio persoal. Eu pediríalles que retirasen este punto da moción para poder apoiala, pois senón ímonos abster, lóxicamente. E eu creo que, claro, Abel Caballero, alcalde da vila de un punto de vista cuantitativo máis importante de Galicia, ou de cualitativamente xa máis discutible sempre, pois non creo que lle sente moi ben que lle vaya a reprobar o pleno de Lalín a proposta do Goberno, non? Eu creo que debería ser retirar ese punto por unha cuestión de boas relacións entre o Concello de Vigo e o Concello de Lalín, pero no espírito da proposta, pois é evidente, sabe o señor Crespo, que comparto con el, que sen dúbida é absolutamente injusto. Pero esta lei, insisto, ten pai. O Partido Socialista, que neste momento goberna no Estado con Podemos, debería proceder xa, cando menos, a ter unha iniciativa para retirar esta lei, non? É certo que levan 2 anos gobernando e que o poden facer. Pero, claro, escoitar a Pablo Casado ou escoitar a outros recoñecidos municipalistas do Partido Popular protestar por unha situación que en orixe é culpa precisamente do seu propio partido é cando menos curioso. Moitas gracias. Vamos co segundo turno. Ben, dicirlles que xa lle dixen ao principio que nos collemos mocións do partido a nivel nacional, do partido a nivel autonómico e adaptámolas a Lalín. Por lo tanto, na proposta de acordo, ben claro que hai o punto 1, 2, 3 e 4, e logo hai saltámonos o 5, que foi un fallo aquí de transcripción polo que vexo, e pasamos a 6, 7, bueno, está 7 repetido, por lo tanto, perdonen, o 6 tiña que ser 5, o 7 tiña que ser 6 e o 7, 7. Entón está o 7 repetido. Perdón, non, pero déxeme que son 3 minutos e iso pasa seguido. Entonces está repetido o 7, 7. Realmente, instar ao Goberno de España, este é o que lle pedimos nós desde Lalín, en definitiva, que rexeiten a lei Montoro. O resto é unha moción que eu non estou, ni moito menos, insensible a que, lóxicamente, cada partido fai as súas mocións, faltaría máis, e nós aquí o que pedimos é aprobar un recurso de inconstitucionalidade. Sabedes por qué? Porque no punto 1 o que presentamos é no Parlamento un recurso de inconstitucionalidade porque nos tememos que este decreto lei vai ir para diante. Aínda que hai dúbidas, porque de momento non hai maioría parlamentaria para aprobalo, pero xa se saben que se poden comprar vontades no Parlamento e, polo tanto, o primeiro que queremos é que é anticonstitucional. Por eso o noso partido presentou un recurso de inconstitucionalidade. Ese é o motivo pola que foi ese punto. O punto 2 é o profundo rexeitamento, porque, Román, non hai por onde collelo. Eu entendo que ti digas que é un bo acordo, e xa como se teño aquí unha lei moi mala, e suavizo un pouco, e entonces é menos mala. Hombre, claro que é mellor co que hai da lei Montoro hasta agora, pero non é suficiente. O fácil é, a lei Montoro foi necesaria naquel momento, moi necesaria. E a lei Montoro, o Partido Popular seguirá gobernando, xa iba a suavizar a área de gasto, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eu que non entendo é como leva 2 meses gobernando, 2 anos gobernando, prácticamente, casi 2 anos gobernando o Partido Socialista, como non derogou esa lei? Porque moito criticala, pero por que non a derogou? Tiña que derogala, punto, e non andar con estes enxaguas. Isto son manzanilla. E logo, o punto 2. E logo o punto 3, eu retiro, sin problema ningún. Retiro o punto 3, eu non quero reprobar a ninguén.
a ninguén, e menos a un alcalde. Por tanto, que quede claro que o punto 3 retiro un cantao, e o punto 4 é o profundo rexeitamento deste Concello a calquera medida do Goberno de España dirixida a apropiarse dos aforos tamén. É dicir, manteño os puntos 1, 2 e 4 e fago unha emenda á nosa moción rexeitando o punto 3 e os outros mantéñense. Básicamente, o que se trata é que a Lei Montoro que eliminen, porque agora mesmo podes eliminar, e que fagan outra que a sustituya, porque na totalidade non se pode eliminar se non hai teito de gasto, despois ao final incumpliríamos con Europa. Por lo tanto, teñen que fazer unha lei que sustituya a de Montoro, pero hai que derogar a Lei Montoro. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Mire, e o primeiro punto que lle pedín, o apoio expreso, ese non. Só que lle pedín... Home, eu se quere modificalo, e vamos a ver, é que hai unha cousa, é que se non cambian o Real Decreto e non hai un recurso de inconstitucionalidade, vai ir para diante. Salvo que sea inconstitucional. Non somos da idea que o cambio se ten que producir no Parlamento de España, onde hai unha maioría, ahora que o Partido Popular parece que está a favor de derrogala, para desde logo tumbala, se o PSOE, que hasta agora sempre estivo en contra, agora resulta que non está, dáse a maioría de sobra, sobradísima. Pero nós o que pedimos é que haxa un recurso de inconstitucionalidade porque é a única vía para paralo ahora mismo. Ahora mismo, se se decreta que é anticonstitucional, pois resulta que para o proceso. Pero digo, dame ti outra solución. Dame outra solución, de acordo? Tarda moito, dame outra solución. Eu se queren cambiar, en vez do apoio expreso do Concello de Lalín ao recurso de inconstitucionalidade, dicir, o apoio expreso do Concello de Lalín a que sexa inconstitucional. Correcto. A que sexa inconstitucional. A que sexa, bueno, a que prospere o recurso de inconstitucionalidade. É que só o presenta o Partido Popular. Eu punto 1 non podo quitar, Paco, porque se o quito, realmente estou dicindo que non... É dicir, é que eu quero que se derogan a Lei Montoro xa non fai falta outro. Pero que vostedes teñen un planteamento correcto, e ademais que nos alegramos que veñan as posicións que nos defendimos desde fai anos, que é suprimir a Lei Montoro, por fin, e eu nesta moción vexo unha moción desde o punto 6 que non nos quedamos coa tontería, como a veces vostedes fan, repiten o punto 7, non sei que, nin nada deixemos deso. O de manifesta, que é bastante intragable toda esa filosofía que se ve que non ten nada de constructivo e si querer facer dano, non? Entón, o importante é iso, pero claro, vostede aquí abre unha fenda no sentido de que agora os demais empecemos a traer aquí mocións de que o Concello de Lalín se manifesta a favor da iniciativa do BNG ou da posición... Isto é irnos ao vivo, isto é ir ao fondo que temos aquí de remanentes. O fondo é o acordo político de que isto non se produza. E o acordo político ten que ter o goberno, un goberno que efectivamente... Es que nin se sonroxa cambiando de posición tan indecentemente, claro, ese é o problema. Ben, nós retiramos o punto 3, é o máximo que podo fazer, Paco. Pois eu abstémonos. Vale, turno para o PSOE, quen Santalla ou... Santalla, si, turno para Román Santalla. Bueno, pois, seguindo un pouco a cuestión de antes, entendemos que este... Espera, pisa, tes que... Aí. No, espera. Mira, se pisas... E despois, cando este en rojo é cando é vale. Digo que usted mantén unha posición política con respecto a este tema. Digo política porque... Política? Sí, política, porque non é unha posición pragmática. Nós estamos mantendo unha posición pragmática. Xa sabemos que se pudera ir a máis. É posible. Pero vendo outro día as declaracións do presidente da CEN, de Abel Caballero, a min deixoumo claro. É dicir, agora mesmo, señor Crespo, para beneficiar as veciñas e os veciños de Lalín, precisamos o presupuesto e precisámolo o antes posible. Temos 5.000 millóns a fondos perdidos, do cual para Lalín vai vir unha parte moi importante, seguro, porque os remanentes están aí e incluso van a apoiar a concellos que non tuveron remanentes, pero parece que os van a apoiar igual. Eu penso que estamos Lalín, sobre todo, está nunha posición moi interesante para recibir unha parte importante de esos remanentes. Lóxicamente,
hai que ir máis alá, non cabe a menor dúbida, e nós en ese aspecto pois estamos de acordo, porque tamén sabemos con certeza que Abel Caballero está de acordo en ir máis alá. Pero o importante, por iso eu lle digo, retire usted a posición puramente política que non beneficia a ninguén, a non ser que usted tamén sabe que manteña a posición que manteña, os remanentes van vir igual, porque os garantiza que veñan o goberno socialista e máis o presidente, en este caso, dos concellos. Non se ría, señor Vilariño, que virán, non se preocupe usted que virán, non se preocupe. Outra cousa é a cantidad. Non, bueno, perdone, non me interrumpa, señor Vilariño. Non me interrumpa, por favor. Por favor, Vilariño. Home, como se parte o cu de risa, por eso digo. Entonces, os fondos virán, señor Vilariño e señor Crespo, os fondos virán, non lle quepa a menuda porque son 5.000 millóns de euros, ten que deixar un pouquiño máis, señor Crespo. 5.000 millóns de euros que está garantido que van a vir. Mire, vou dicir por último, para que vexa a boa vontade que temos os socialistas con este tema. Primeiro, os remanentes virán. Segundo, nós non llevamos a apoiar isto por o punto 1, por o punto 3, etc. Pero, sin embargo, non estamos dispostos a apoiarlle unha moción donde, como usted dixo moi ben, derogar a lei Montoro. Pero acórdese, estamos ante unha lei orgánica que necesita maioría absoluta. Os dous grandes partidos van ter que poñer de acordo para derogar esta lei. Pero se o fai nese planteamento, os socialistas vamos a apoialo, tendo xa, como estamos tendo, a garantía de que van a vir fondos dos remanentes, afortunadamente, por primeira vez en moitos anos, para a lei. E moitas gracias por dar un poquinho señor máis de tempo. Santalla. Ten a palabra o señor Cuiña. Sí, eu lembrarlles a todos os presentes, seguro que o saben tamén como a min, que para derogar unha lei orgánica parte do acordo político unha tramitación de aproximadamente 4 meses, non? Como ahora que vai propoñer, que anunciou o propio presidente da Xunta coa lei orgánica sanitaria tamén. Son tramitacións que levan o tempo que levan, e despois teñense que aprobar. Simplemente decir que agradecemos que se aceptase a nosa proposta de retirar o punto 3 e que, polo tanto, pasamos do voto de abstención ao voto favorable. Nada máis. Pois ben, mire, señor Santalla, non ten razón absolutamente no plantexamento que fai, non ten razón nin por asomo. Mire, o que pretenden é coller os fondos que temos e devolvérnoslos. Dixo o presidente da Federación en 10 anos e pon o decreto en 10 ou 15 anos. O Real Decreto o presidente da FEN dixo 10 anos e o Real Decreto pon claramente 10 ou 15 anos, punto primeiro. Por lo tanto, non contan os 2 primeiros anos, que é cando nos dan ese chupachú. Por lo tanto, son 17 anos. É dicir, que agora collerían máis ou menos, bueno, depende como se interprete, pero tal é como está ahora mesmo o Real Decreto, a interpretación que eu fago do mesmo, e non son un jurista, é que nos collen os fondos, durante o ano 20 e 21 nos dan 5.000 millóns de euros para os concellos que entren neso, o cal é inconstitucional, porque hai concellos que efectivamente non teñen fondos ningún, nin remanentes, e teñen direito a un reparto de fondos, xa verá como aí iso é anticonstitucional, seguro, é anticonstitucional. E eses 2 anos non contan co cal, se 10 serían ou 12 ou 17 anos, como mínimo. Entón, non me diga que sea un bo negocio para os concellos, cando o señor Montoro quixo meter en cintura a todas as administracións que se estaba gastando moito en España, e como íbamos ao rescate, quixo meter en cintura as 3 administracións, Estado, Autonomía e Concellos. O único que nos meteu o dente de verdad foi aos concellos. O único. Porque as autonomías, como lle ten medo, nada, sobre todo a vasca e a catalana, nada que vai para ningures, e o Estado manga por ombro, fixo caso omiso, non cumpleu en nada. Por lo tanto, a ver se nos damos conta de que, de algún xeito, estou co tempo do señor Cuiña, porque non parei. Estou co tempo, eran 3 minutos, el gastou, por lo tanto, non lle fagan caso ao tempo. Pero termino xa. Por lo tanto, non é certo, señor Santalla, a película que lle contan desde o seu partido. Non é un acordo favorable para os intereses locales, municipales. A proba é que nin os alcaldes socialistas, pero como vostede defende eso?
Non se dá conta que hai moitas cousas que o meu partido me pide e eu non estou de acordo e non as defendo. Outra cousa é que respete, pero non as defendo. Entón, vostede como defende iso? Pregúntelle ao señor Bugallo ou pregúntelle ao presidente da FEGAN, o alcalde de Villagarcía, se están de acordo con isto. Pregúntelle tomando un viño, non lle pregunte diante dun micrófono. Usted pregúntelle tomando un viño ao señor Bugallo ou ao señor presidente da FEGAN se están de acordo con isto. Diránlle rotundamente que non. Diránlle se estar de broma. Por lo tanto, home, que vos fagan a vos defender isto, pareceme cando menos que insultante, Román. Eso non é defendible baixo ningún punto. É un moi mal acordo, diga que non diga. Por lo tanto, hai unha posibilidade de inconstitucionalidade, cousa que presentou o Partido Popular a nivel parlamentario, que pode prosperar ou non, non se sabe, e, desde logo, o que si é certo é que é algo infumable para os intereses dos concellos. Por lo tanto, nós temos a nosa particular folla de ruta e vámola a seguir. Vámola a seguir. Saben vostedes que hai 2 plenos, sí, aprobamos para poder executar en parte un acordo que habíamos chegado entre o anterior goberno e a oposición, aprobamos 2.900.000 euros e vamos intentar executalos. De momento, teño o visto bon de todos os que o consultei, vale? Teño o visto bon de todos os que o consultei. Así que eu quero pensar que é posible que os podamos gastar, por lo tanto, se é posible, facemos as calles, se é posible, facemos os alcantarillados que pactamos, e se é posible, facemos a maiores o campo de fútbol e facemos a maiores o do centro de saúde. Así que vamos chegar ca nosa particular folla de ruta e vamos a intentar defendela. Por suposto, que a miña intención é clara. A Lei Montoro foi unha boa lei, que nem digo o contrario. Naquele momento non quedaba outra, pero o que se conseguiu con esa lei é só meterlle dente aos concellos. Por lo tanto, xa é hora de que nos levanten a paletilla. E ese é o que defendemos. Ese é o que defendemos para poder operar. Se nos levantan a Lei Montoro, nese momento, pois podemos gastar os remanentes. É o que queremos todos, non queremos que nos fagan... A ver, Román, ti ao final, como queres defender que eu che quito os cartos do teu... Eu agora quito che 10 euros a ti do teu bolsillo para ir tomar café. E quito che 10 euros que tes aí. Digo, che estes 10 euros vou che os dar en 12 anos. Vou che os dar en 12 anos. Vou che dar 2 euros este ano, 2 euros outro ano que ven e o resto en 10 anos. E diste, pero estamos de broma. Eso é unha boa transacción para ti? Non. Cambiando a Lei Montoro, sí. Pero vamos a ver, pero se hai intervencións, non se, non, escoita, hai intervención, perdóname, hai esa proposta parlamentaria, ten que facer o PSOE, porque cando era a oposición hai unha speech de señor Sánchez dicindo que a lei que é vejatoria para os concellos españoles. Por lo tanto, cando chegou, por que non a propón? A ver se o PP vota en contra. Pero, vamos a ver, e logo quen é o executivo? A ver, estamos de broma. Quen é o executivo? O PSOE chegou ao goberno e tiña que haber derogado a Lei Montoro nos primeiros 6 meses. Van 2 anos e non a derogou, porque non lle convén, porque quere que sigamos non podendo gastar cartos. Así de sencillo. E o resto son todo historias. Ben, vamos a votala con esa enmenda. Retiramos o punto 3. Pero, Román... Usted falou 7 minutos. Non, porque collín os do señor Cuña maiores. Mire, de verdade, lle digo só un minuto. Mire, nós o que lle dixemos é que estamos dispostos a traballar, a mellorar a lei, todo o que se, perdón, a derogar a lei. A mellorar que lei? Mire, termino nun minuto, de verdade que lle digo. Pero que lei va a mellorar? Derogar a lei. Pero é unha lei orgánica e leva o seu trámite parlamentario e leva tempo. Pero mire, usted mismo me está dando a razón. Xa presupuestou 2.200.000 euros que nos apoyamos para cos remanentes que conta que veñan agora co goberno socialista, que antes, señor Crespo, co goberno dos non viñan. Ao contrario, estaban, se usted me permite, utilizo mellor calificativos como usted, pero se me permite, estaban secuestrados por o anterior goberno, confiscados por o anterior goberno. Bueno, agora iso moveuse. Non é suficiente? Non, señor Crespo, eu neso doulle razón. Non é suficiente. Eu sei tamén que Pavel Caballero non é suficiente. Pero se queremos fondos rápido, e se queremos 5.000 millóns de euros rápido, pois temos que acudir a isto, e se non temos que derogar a lei. Pero mentre se deroga a lei e non se deroga a lei, eso xa son
cuestións que seguramente vai tardar máis tempo. Por iso, usted, de alguma maneira, tamén nos está dando a razón. Doulle as gracias de verdad por darme este minuto, porque temos que aclarar isto. É dicir, vai haber fondos para a LALIN, vai haber dos remanentes... Vamos a ver, gracias. A ver, Román, non é como ti pensa, non é así, home. Nós, eses 2 millóns, non os presupostei pensando en que me iba a dar o goberno 2 millóns. Estás equivocado. Se queres, explico a terminar o pleno. Eu presupostei nos dos nosos remanentes, e non son 2 millóns, son 2.900.000, son 3 millóns. E presupostei nos dos nosos remanentes, contando con cero de Madrid. E sabes que vai significar eso? Non, home, non. É que xa os podía... É que da forma que os vou gastar xa podía ahora. Facendo un incumplimento, vou incumplir a regla de gasto, e fago un PEF, punto. É o que vou facer. Vou incumplir, mira, no ano que ven vamos a incumplir a regla de gasto así, e facemos un PEF así. Xa está. Pero eu non presupostei eses 3 millóns de euros. Non presupostei eses 3 millóns de euros, que é o que estou evaluando os prós e os contras. Eu non presupostei eses 3 millóns de euros esperando que me iba a dar o goberno de Madrid, que non... A ver, canto pensa que nos pode tocar dos 5.000 millóns de euros? Mire, cando foi o plan E, repartíronse, estaba unha fenda aquelas, na época Zapatero, repartíronse 10.000 millóns. E tocarnos a LALIN, si tocarnos a LALIN, 1.200.000 euros. Ou sexa, perdón, no... Román, mira, non me tomes a mal, non te enteras de nada, non me tomas a mal, por favor. Non, home, non, pero a ver, Román, concho, como que... Pero que... Bueno, non, dimito non de alcalde, dimito de explicalo porque xa me vexo impotente, nada, Román, vexo-me impotente, vamos a votalo. Primeiro vamos a votar a emenda retirando o punto 3, como pidió o señor Vilariña máis o señor Cuña, e retiramos o punto 3 da parte porque estou de acordo, estou totalmente de acordo. Eu non quero reprobar ao señor Abel Caballero. Vale, pois votamos entonces a moción suprimindo o punto 3. Vale? E aclarando que o punto 6 é o 5, o 7, o primeiro 7 é o 6, e o 7 se te cae un error de transcripción. De acordo. Vamos a votalo. Voten ustedes, por favor. Espera, perdón. Votamos. Paz, sempre te retrasas. Votos emitidos total 21, si 16, non 0, abstencións 5. Queda aprobado por maioría. Vamos co punto 11, moción de compromiso por Galicia. Por favor. Non, acabou. Que pasou? Houve algún problema? Que non está a foto dela, pero se non a quero... non, pero non está a foto túa porque non a temos, pero ao acabar xa vila che fai. Por certo, aproveito para decir que che faga a foto, se algún non vos gusta que tedes aí tamén. Sí, colleron. Sí, no, pero non sei onde a colleron. Deberon a coller da web de cada un de nós, deberon a coller do perfil de Facebook de cada un de nós, supoño. E deberon a coller do perfil de Facebook. A ver, vamos a ver, aí as fotos están postas as que están. O que non este de acordo con ela, falle vila outra e poñémola que salga aí, vale? Entón, ningún problema. A Marilú xa hai que lla facer, e o resto, o que non este contento ca foto que ten aí, cambiámola. Bueno, eu aquí teño as fotos, o que non lle guste a foto que ten, que o diga, cambiámola sin problema ningún, e xa está. Bueno, entón, imos co punto 11, moción de compromiso por Galicia en relación ao vindeiro curso escolar durante a situación xerada pola COVID-19. Ten a palabra para a súa defensa. Señor Cuíña, ten a palabra. Sí, primeiro, en 2 segundos, decir que eu non lle recomendo... Sí.
e apunta ao punto 11. Se queredes debatimos o punto 11. É que é a única que levo, retirei outra precisamente para eso, vale? Podemos debatir, se queredes, o 11 e o 12 xuntos e votámoslas separados. Levábamos dúas mocións, retirei unha precisamente para centrarnos en esta cuestión. A parte xa falei co Partido Socialista que xa lles dixen se non lles importaba, non? E dixeronme que non. Primeiro decirlle que eu non lle recomendo 2 PEFs seguidos, porque sabe que temos o risco de que nos quiten os servicios sociais, o CIN, as competencias impropias. Eu non llo recomendo. Digo, porque como dixo que faremos o ano que ven outro PEF así de grande, 2 PEF seguidos non llo recomendo, que quede claro. No, pero estás equivocado, explícucho despois se queres, no, que va. Bueno, estou falando de 2 PEF, o PEF grande pero sin medidas, sin medidas. No, pero 2 seguidos, ao mellor tens que poñer medidas, este é o problema. A ver, vai cambiar a norma. Eu sei que o Estado vai cambiar a norma, non lle vai quedar outra. Se cambia a norma non ten nada que decir. En este momento sabe que é como lle digo eu. Vai cambiar a norma seguro. Bueno, centrome xa na moción. Ante a situación de pandemia que temos en este momento, que un montón de pais, mestres, xente que ten academias en la LIN, se dirixiron a nós, entendo que como tamén ao resto de grupos, e tamén o Goberno de la LIN, pois trasladará a preocupación que hai polo inicio de curso, evidentemente. Esta moción é absolutamente constructiva, quede ben claro, porque eu supoño que aquí moitos temos fillos en edade escolar, e senón tamén temos coñecidos, é unha cuestión que nos afecta absolutamente a todos, non? Quero dicir que, evidentemente, onte houve unha reunión entre o Ministerio de Educación e as comunidades autónomas. Dali saliu un principio de acordo sobre cuestións básicas que eu creo que eran absolutamente elementais. Eu estive lendo o propio protocolo da Xunta de Galicia de a última actualización, se non lembro mal, eran 94 páxinas do 22 de xullo. Creo que é correcto o que estou dicindo, non? Estive lendo esta semana tamén polo miúdo. E a verdade é que necesitaba unha pequena actualización, non? De feito, xa se estivo facendo co tema das mascarillas a partir de rapaces de 6 anos, o cambio de distancias de seguridade que pasou dun metro a metro e medio, non? É difícil por diferentes cuestións. Non é ningunha máis importante que a outra, eu simplemente paso a relatalas porque me preocupan especialmente, xa digo que son cuestións que nos trasladan pois a propia comunidade educativa, por así decirlo. Os problemas de conciliación, evidentemente, problemas de comedor, que tamén falaba estes días o compañeiro do BNG, estáse falando de colexios como Xesús Golmar de facer 2 turnos, polo que me din, o cal é curioso porque, como saben, durante estes anos había unha lista de espera según un ano, entre 30 e 50 persoas para poder acceder ao comedor, que non era posible. Agora, a ver se é posible. Os propios pais, mediante as AMPAs, están mandando, a Confederación de AMPAs está mandando, xa hai unha reunión en la LIN precisamente dese tema, alarmados de que non teñen claro como teñen que iniciar este curso escolar. Sabemos que hai colexios masificados no Concello de la LIN, nos que con moitísima dificultade, me decían este días mestras concretamente do Xesús Golmar, vai ser moi complicado ter aulas de 23 rapaces e ter unha distancia de seguridade de 1,5 metro. Por iso nós, dende a nosa formación, propoñíamos que se habilitasen, como van a facer en outros concellos, aulas como o auditorio, o salón teatro, a sala CEMIC, para que precisamente, dado que a Xunta de Galicia primeiro dixo que iba a contratar 250 profesores máis, logo elevou a cantidade a 1.000, hai outras comunidades do Estado, como Valencia, que van contratar 4.200, pois ao mellor temos máis posibilidade de desdoblar turnos e que os rapaces con distancia de seguridade poidan ser atendidos perfectísimamente. Eu trasladolle aquí a propia concelleira, insisto, do xeito máis construtivo, a necesidade seguramente dun plan de tráfico para que os alumnos poidan acceder ás clases, ao telo que é facer escalonado, que vai pasar co transporte público, as distancias tamén entre o transporte público, se vai haber máis frecuencias para que poidan ir menos rapaces e, polo tanto, máis seguros. Os días de chuvia aquí en Lalín, que sabemos que se producen grandes atascos diante do Sagrado Corazón, do Xesús Golmar, que vai pasar en ese tipo de situacións. Non é culpa do goberno, estou, insisto, falando do xeito máis construtivo para que vexamos as diferentes dificultades que hai en este momento e as poidamos solventar, porque nos preocupan moito os nosos nenos e nenas, non? Que pasa con algo tan importante como a desinfección? Hostia, é un segundo turno, Sí, pero o que exponte en 5 minutos nada máis serán 8, non? Claro, 5 horas.
No, pero vamos a ver, que ti agora estás pasando, pero non te preocupes, o sea, sigue. Vale, eu sabe que son breve habitualmente. Hai segundo turno, pero se algún quera un minuto máis non teño problema ningún. A cuestión das competencias, por exemplo, que ten o Concello de Mantemento, é dicir, a limpieza, se vai a incrementar a limpieza, se vai a aumentar o contrato de limpieza en este momento, non? E despois, lembrar que, dun punto de vista político, que eu creo que xa está ben o xogo de tanto do Estado como da propia comunidade autónoma, dicindo que ten competencias que non, o Estatuto de Autonomía no seu título segundo, creo que estou falando de memoria, no artículo 36 deixa ben claro que en esta situación que non hai estado de alarma as competencias son da comunidade autónoma. Eu pedirlle á comunidade autónoma, ao Conselleiro de Sanidade e ao Presidente da Xunta que exerzan en un Estado descentralizado as competencias tanto de educación como de sanidade, a non ser que queran propoñer que agora poden un estado de alarma para Galicia ou ben pedir a solicitude dun artigo 155 tamén para quitar de competencias ese tipo de cuestións. Pero aquí estamos para solucionar as cuestións que necesitan os nosos nenos e nenas. Insisto, concelleira, supoño que contestará vostede, señor alcalde, que despois pechará, que facemos esta moción desde o punto de vista máis constructivo. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Sí, nos vamos a apoiar esta iniciativa, sobre todo porque é unha cuestión de prioridades. Estamos falando de que aquí a preocupación, no noso punto de vista, evidentemente que podan enfermar os cativos, aí onde situamos a preocupación, que podan faltar, obviamente, a clase, ou xa non digamos que podan ter consecuencias maiores en termos de saúde, non? Por lo tanto, estamos ante algo moi serio e algo que require, de todos os esforzos e de toda a capacidade que poidamos ter para, obviamente, volcarnos nesta materia. E digo porque, hoxe sabemos, ademais, que aumentaron os casos en Lalín, xa non digo respecto do que sai hoxe, senón xa hoxe se sabe de novos casos, e estamos ante unha situación que efectivamente é preocupante, unha situación que seguramente teñamos que saber convivir con ela, pero non por iso temos que poñer todas as ferramentas e todos os esforzos en garantir a seguridade, os nosos nenos, os nosos mestres, etcétera, etcétera. E para iso, evidentemente, e claro, nunha situación excepcional, xa vimos que o Concello de turno non se agarra o que poden ser as súas competencias propias, senón que ten que ir moito máis alá e as súas impropias, así tamén este Concello apostou por esa dirección. Entendemos que no tema educativo, e nos así plantexábamos esta semana varias medidas, non? Respecto ao que ten que ser o papel deste Concello, deste Goberno, nesta pandemia, en cuestións tan importantes, non? Como a da limpeza, que efectivamente xa vimos que se ampliara o protocolo, como marca o protocolo, a 3, non? Está ben, pero tamén marcábamos o que pode ser a xestión de residuos, o regulamento de entradas, non? Que co propio protocolo marca respecto que son as entradas e saídas do propio centro. Eu entendo que aí nos botamos en falta que xa, digo, unha visión global sobre todos os centros, que este Goberno se poña en contacto con todos os centros, con todos, para que, desde logo, unificar e dar concreción a estas medidas. O que pode ser, que tamén falábamos, do que son instalacións compartidas, por exemplo, en pabillós, non? Entre distintos centros, que tipos de medidas se van a adoptar aí, problemas, obviamente, no servicio de comedor. Eu entendo que este Concello, insisto, son competencias impropias, pero estamos, desde o BNG, estamos falando, e efectivamente, vostedes non me van dar a razón, pero desde un posicionamento de abandono absoluto por parte da Administración que ten as competencias, que é a Xunta de Galiza, e que, polo tanto, temos que ocupar ese valeiro que ainda onte, a roda de prensa deste presidente que temos, marcaba unha situación que eu non sei en que sitios acontece iso, non digo que non, pero uns distanciamentos que en varios centros, ou en todos os centros, casi me atrevo a dicir, do noso Concello, agasos do rural, non se dan conseguido ese distanciamento, porque ademais hasta os centros novos, é increíble que os dous centros novos, os máis novos, para que se me entendan, non son novos, están construídos para o afinamento dos nosos nenos e nenas. Son centros feitos sin ningún tipo de perspectiva respecto ao país que vivimos e, desde logo,
en clave de futuro. Por lo tanto, estamos falando de confinamentos de aulas de 25, 26 nenos e nenas. É unha preocupación evidente que temos, que xa non era ideal e era moi discutible cando non había pandemia, pero que agora é un drama ter unhas instalacións neste tipo. Por iso digo que o Concello tamén vai ter que apostar por dotar de instalacións que podamos ter nós ou que podamos implementar para, desde logo, poder facilitar iso, non? Nos recreos tamén é algo que nos preocupa especialmente e que aí podemos habilitar espazos para que, desde logo, estamos falando de centros que non teñen nin espazo para recreos. Isto é a realidade que temos neste Concello noso, non? Tamén algo que tratamos na propia pandemia e que a vostedes non lle gustou nada, que era o tema tamén da fenda digital. E entendemos que iso, a fenda digital xa sabemos a quen lle afecta principalmente, non? Que é a xente que ten menos recursos, evidentemente, e tamén no noso Concello, que casi nada, pois a xente que, os nenos e nenas que residen no rural, non? Por cuestións evidentes. Por lo tanto, entendemos que aí tamén hai que facer un esforzo grande para que non volva a acontecer ver os nosos nenos e nenas como tiveron que recurrir á esmola. Por exemplo, dunha organización que, unha vez máis, aplaudo o papel que tivo, como a Cruz Vermella, a hora de dotar os nosos nenos e nenas de internet para que puderan, desde logo, sair do apuro e ter, desde logo, a cobertura mínima. Esta é a situación que aconteceu en Lalín e que nós, por ningún xeito, queremos que se volva a producir. Por lo tanto, insisto, competencias impropias. Vai por diante a miña argumentación, pero entendo que este momento require clarísimamente de que este Concello, de que este Goberno supla a inexistencia do Goberno da Xunta e que, desde logo, poñamos todos os mecanismos necesarios para que ningún neno ou nena teña problemas sanitarios, pero para que ningún neno ou nena tamén se quede atrás por estes motivos que acabamos de decir. Non vemos nada máis prioritario hoxe en día no noso Concello que non sexa o ensino e o emprego, e o decimos clarísimamente. Vale, gracias, Paco. Hoy tedes que abreviar o tempo, Sí, pero ti xa vai levar 10. Ti levar 10 minutos, 14 segundos. Logo os sumeichos encima dos anteriores, probablemente. A ver. Sí. Bueno, é igual. Tócalle agora turno para o PSOE. Quen ten uso da palabra o PSOE? Cristóbal Fernández Vázquez. Ten a palabra. Bueno, vou a ser breve porque, lóxicamente, ven depois a nosa moción sobre o mesmo tema, entonces para non retrasarnos tanto e alongar o pleno. A nosa moción tamén vai un pouco o mellorito desta moción vai na mesma liña, a nosa deles que é indiferente. Entonces, non hai nada contradictorio co que solicita na nosa, incluso unhas cousas o pode complementar e, por lo tanto, lógicamente, vamos a apoiarla tamén. De feito, a proposta que se fai da comisión, unha comisión de xente do Concello con representantes dos centros educativos, tanto das directivas como das AMPAs, da comunidade educativa en definitiva, pois é algo que nós precisamente presentamos unha emenda para reforzar ese tema porque nos parece fundamental a coordinación do Concello, porque ao final, aínda que Xunta teña competencias ou teña competencias de outras institucións, ao final a institución que está máis cerca do cidadán é o Concello, e que en definitiva pode resolver problemas concretos dos ciudadanos, pois vai a ser o Concello. Entón, nesa línea, por eso presentamos a emenda. Por lo tanto, nada, que decir que apoyamos en outra cuestión. Moitas gracias. Turno de palabra para Eva, Concelleira de Sanidade. Ten a palabra. Hola, bons días. Nada, eu agradecer o ton en xeral a todas as forzas políticas. Penso que, como vos decides, é un tema delicado porque temos que aunar saúde e educación, que son dous dereitos básicos. Entón, eu o primeiro que quero decir é que, de feito, ainda o revisei onte por poder darvos un dato exacto. Eu na última semana falei con todas as direccións dos centros, sin irme xa máis atrás, é dicir, que non haxa creada a día de hoxe unha comisión non significa que este contacto non este existindo.
sino que nos puxemos en contacto con eles en varias ocasións. Eu sempre lles pregunto como van co protocolo e que necesitan, en que lle podemos botar unha man a maiores no da limpeza que xa saben que se vai a incrementar, e eles o que me din é que esperemos un pouco a que a 1 de setembro poida reunirse todo o equipo directivo, o sea, sobre todo todos os profesores e demais, que teñan o protocolo un pouco máis pechado, e unha vez pase eso, pois entón que ao mellor necesitan sentarse, pedirnos algunhas cousas. Algún director se pose en contacto con nos onte mesmo para decir, pois mira, ahora que estamos vendo o protocolo, necesitamos se nos podes axudar en isto ou en isto. É dicir, que a colaboración é total e absoluta, estamos totalmente volcados, obviamente, e que eu entendo que seguramente isto habría que facelo con máis antelación, pero é que a situación que temos é a que temos e é cambiante de unha semana para outra. E para eles que os pilla nun período vacacional que a maioría deles non foi vacacional ao final porque están pendientes de todo isto, pois eu entendo que, sí, habería que facelo antes, pero a situación que temos non permite tampouco facelo antes. Entón, nós estamos en colaboración con eles, en contacto con eles, para todo o que precisen. En canto ao tema do comedor que se expón, eu polo que me comentan en todos os coles, non vai haber problema de comedor, faránse quendas se necesario, pero non vai haber nenos que se queden, o sea, os nenos os que lle corresponde comedor, a pandemia non vai facer que non teñan comedor, senón que se organizará por quendas. Entón, aquí na parte na que se pide que a Xunta de Galicia elabore unha alternativa ante a posibilidade de eliminación do comedor, a min en la LIN non me consta que vai haber eliminación do comedor. Por outra parte, o que se comentaba de que dos desdobres de aulas e da cifra dos 25-26, a min o que me consta desde Educación é que aquí en la LIN vai haber un desdobre no Golmar porque había 76 alumnos para, creo que, cuarto de primaria. Entón, claro, terían que ser 25, 25 e 26 en outra aula. Entón, aí si se vai a facer un desdobre para que non haxa unha aula con 26 alumnos. É dicir, que estamos pendientes de que todo isto se cumpla conforme o que se estableceu. En canto ao tema da organización da seguridade vial e demais, aínda estábamos falando estes días ca Policía Local, incluso con Protección Civil, porque vamos a necesitar dos dous colectivos, e sabedes perfectamente, estuvastedes gobernando hasta fai nada, sabedes perfectamente a limitación que hai de persoal, co cal intentarás organizar o mellor posible e como máis facilite tanto o centro como a nós, e en función dos protocolos de entradas e saídas que estipulen en cada centro. Por iso que non está nada pechado hasta que poidamos falalo unha vez eles teñan máis ou menos pechado o seu protocolo. En canto á desinfección, tema de hidroxeles e limpieza e demais, o hidroxel, que vos vou a decir, nós antes de que se pecharan os colexios xa lle levamos hidrogel a todos os centros e incluso onde así non lo requeriron un bote de hidrogel con dispensador, certo que non son dos mellores, naquele momento non había moito onde escoller e sí que se lle levou un para cada aula incluso para que dispuxaran deles xa antes de que logo se pecharan os coles. Entón eu preguntei se necesitaban algo, dinme que de momento que se arreglan nese sentido e en canto á limpeza vais a facer un incremento de limpeza horaria polas mañáns, porque sabedes que estaba concentrada casi toda a limpeza polas tardes, excepto no Golmar, que había un deslizante pola mañá, e o que falamos é de aumentar a limpeza pola mañá. Adelantovos, e espero ter a colaboración de todos vós, comentouse que con contratación e é imposible, o sea, o contrato non permite unha ampliación do contrato, co cal valorouse a opción de facelo mediante un contrato menor, para os 5 meses que nos quedarían máis ou menos hasta que iniciase o próximo contrato, pero é moi posible que a opción que levemos a cabo sexa que vaya por extrajudicial, por o motivo de que o que queremos é que as empresas que están agora mesmo limpiando en cada cole lle ofrezcan a xente que está polas tardes facer tamén a limpeza da mañá, para non incrementar e meter outra persona externa ou que nos roten unha persona de limpeza por varios centros, que foi outra opción que se baraxou, para que fose máis económico. Entón, que seguramente veñan a extrajudicial estas facturas hasta que sea o novo contrato, onde vai a ir incluído este incremento horario, e, polo tanto, pola nosa parte, o que nos toca competencias propias, vamos a facelo. E a maiores estamos pendentes de todo o que eles necesiten e do que requiran. Gracias. Señor Cuña, ten a palabra. Grazas, concelleira, tanto polo ton como polo informativo que foi a súa intervención. Hai cuestións que nos preocupan especialmente tamén. Non se falou dos medidores de temperatura. É unha cuestión que, como sabe, tamén
tamén é absolutamente esencial en este tema. Eu abundando, porque teño aquí nas miñas notas, o pasa que tiña o tempo que tiña, un tema que me ten especialmente preocupado, que facía referencia ao propio voceiro do BNG, é a cuestión da Fenda, non? E eu creo que en esta situación temos que facer o esforzo máximo porque imos para unha educación para ricos e logo outra educación para o resto, non? E isto o que non pode ser. Seguramente non estou botándolle a culpa absolutamente a ninguén desta situación, pero sí creo que se deben facer os esforzos para que estas cuestións non pasen. Eu, no rural, en este momento estou vivindo na parroquia de Filgueira, é moi complicado, por exemplo, o acceso a wifi de calidade, entra o sinal, marcha para que os rapaces poden utilizar os ordenadores. En caso de que a pandemia vaya máis, vai ser especialmente complicado e, lóxicamente, a educación resíntese, non? E isto é algo que nos preocupa. É un problema global, non é un problema só do Concello de Lalín, evidentemente, pero creo que os representantes políticos estamos para este tipo de cuestións esencialmente. Estamos vendo como hai máis casos en Lalín. Esta mañán na residencia de Domus, 2 casos, podese decir en medio máis, porque non é concluinte, non? Dentro do malo son datos bastante bons, por certo, non? Para o que podía ser, do cal nos alegramos, pero tamén, non sei se o podo decir, onte o señor Crespo nos anunciaba un caso máis que había por aquí, non? E eu creo que evidentemente van estar permanentemente salindo máis casos. Por iso eu pedí a suspensión cautelar de algúns eventos tamén, concelleira de Sanidade, non, Eva? Porque eu creo que a cousa está para pouca broma e aínda que tomemos decisións que sexan pouco populares e duras, eu creo que é mellor facer política preventiva que despois ter que tomar outro tipo de medidas porque ao mellor non estivemos á altura. E como todos partimos aquí, evidentemente, da boa fe, eu sei que se a Concelleira de Cultura programa un evento como Titirideza, ela é a primeira que quere que salga todo perfectísimamente, que non haxa ningún tipo de problema. Begoña, isto o teño clarísimo, non? Pero eu creo que o risco está aí, non? E o que non pode ser é que a Xunta de Galicia este pedindo que haxa reunións de persoas, de non máis de 10 persoas, está aconsellando, non? Que en este momento non o pode prohibir, e que teñamos 75 rapaces ou 150 en unha carpa ou 23 en un colexio sin poder manter a distancia de seguridade, non? E eu sei, como decía a conselleira, que é difícil en esta situación, polas infraestructuras que temos, poder tomar outro tipo de decisións. Pero dá medo, non? Gracias. Moitas gracias, señor Cuña. Ten a palabra o señor Vilariño. Non. Sí. Que non quero. Vale. Ten a palabra o señor Fernández Vázquez. Ben, moi breve tamén. Respecto a dúas cuestións que decía a concelleira, dicías que o comedor estaba garantido para os que lle corresponde por transporte. Eso, evidentemente, eso xa é por lei. Pero logo, aparte deso, había xente que non correspondendolle por transporte podía comer se había plazas. Entón, eso tamén hai que mirar que se manteña eso, que eso non o garante a Xunta de momento. Entón, hai que intentar que o comedor siga funcionando como mínimo igual que antes. Entón, esa puntualización. E logo tamén que hai un comedor xestionado por AMPAs, como é do Manuel Rivero. E esos son os que teñen realmente problemas, porque a Xunta bota en riba dos pais, dos que organizan o comedor, bota en riba responsabilidades de tipo sanitario, etc. Entonces, precisamente, o que están dicindo as AMPAs é que nestas condicións non poden asumir os comedores. Estamos falando dos comedores xestionados por AMPAs, que hai moitos. Hai moitos, en Alín só temos un. Entón, tamén hai que intentar procurar que eso tamén se corrixa. E logo, alégrome que no Golmar fagan desdobres, pero tamén hai que dicir que poden facer desdobres gracias que as aulas de infantil puxose unha línea máis do que había, porque, naquel momento era a intención, se continuara no goberno, de baixar a ratio de infantil a 15 nenos por aula. Entonces, estabas facendo o proxecto naquel momento, entonces, se queremos baixar a 15 nenos por aula en infantil, estamos facendo aulas para meter 20 ou 25, porque
senón non collerían os alumnos, entón meteronse 3 aulas máis. En infantil hai 3 aulas máis das que hai en calquera outro centro con mismo alumnado. Entón, bueno, pues, ao final, esos van a valer precisamente para poder facer desdobles. Nada máis. Moitas gracias. Turno para a Concelleira de Sanidade. Ten a palabra. Sí, retomando un pouco o tema que nos quedou pendente da agenda digital, que eu tamén non tiña notado, pero xa non me dará tempo porque xa rematara os 5 minutos. En canto eu estou de acordo, hai cousas que non van a depender de nós, como é o tema do internet no rural, ao final non depende de nós. Pero tamén é certo que, bueno, apuntaba o señor Paco Vilariño, que non nos gustou que sacasen ese tema no confinamento, e para nada non é que non nos gustase, senón que eu estuve totalmente en contacto cos centros no seu momento. Eu creo que no seu inicio se pensou que non iba a ir para tanto a cousa, para tanto tempo a cousa. Nos centros nos que non se dispoñía de máis ordenadores, nós nos puxemos en contacto con Sanidade con Educación, para ver se había a opción de ter máis, o sea, de que nos deixasen algún ordenador a maiores. Ben é certo que todo isto se facía a través, sobre todo, do tema de servicios sociais. É dicir, que, claro, eu entendo que unha familia que ten 4 nenos e un solo ordenador, eu, obviamente, claro que eu entendo, e é unha fenda importante e haberá que tela en conta de cara a futuro, pero en aquel momento o que se fixo foi priorizar o tema de servicios sociais, igual que o tema de internet. Comentas o de Cruz Vermella. Todo o internet que facilitou Cruz Vermella levaba un informe previo de servicios sociais deste Concello, o sea, que estaba informado. Non, pero que para nada. Nos xestionamos desde aquí. Non, é certo para nada. Nos, todos os casos que nos deron dentro dos centros e que se pusaron en contacto coa traballadora social do noso Concello, fíxose un informe porque tiñamos moi claro que en aquel momento xente que ao mellor non era de servicios sociales, en aquel momento si pasaba a ter esa necesidade e, por tanto, se facía como unha valoración rápida. E desde Cruz Vermella ofreceronse a seguir dando eles ese servizo, xa que tiñan un convenio con unha compañía telefónica e de internet. E por eso se fixo así. Pero non foi por despreocupación, para nada, e non é que non nos gustase que se falase do tema, senón que en moitas ocasións nos pusemos en contacto para o que se necesitase. Ben é certo pois que non se lle ofreceu un ordenador a unha familia na que son 3 e só hai un ordenador. Xa sei que a fenda é importante, do mesmo xeito que entendo que probablemente as competencias neste caso non sexan as nosas. Nós, como ben recollo o protocolo que hai da Xunta, eu creo que nos centros teñen que facer un estudo do que se vai a necesitar de cara a se se dese o caso de ter que pasar a unha enseñanza outra vez digital. Entón, nós estaremos atentos para ver o que é necesario, o que vai a suplir a Xunta, que espero que sexa todo, e se non, por outra parte, facer nós o que nos competa desde aquí. Nós tampouco podemos facer moito máis, e sabédelo porque estivestedes aquí, e eu pouco máis podo decir que ao final as competencias son limitadas. O dos medidores non me dixeron nada desde os centros de educación. Tamén entendo que porque non estaba pechado se a tiñan que mirar na casa ou tamén nos centros. Desde onte todo parece indicar que van a ter que facela nos 2 sitios. Entón, é o que digo, en breves falaremos con eles outra vez. Espero que para a semana, se eles consideran, nos reunimos. Señora Concelleira, vai terminando porque hai outra moción que di exactamente igual ou case igual, moi parecido. Entón, volver a repetir o mesmo. A min gustaríame, se pode ser, facer unha emenda á moción. Pero agora xa non che dá tempo, É dicir, comigo non falaron, eu vou reunir, o sea, eu tiña pensado falar hoxe con eles. Falei aínda estes días con algún presidente de AMPA, pero sí. Nada, eu simplemente quería comentarlle o compromiso, se había opción, por exemplo, o primeiro punto que se estableza un protocolo de actuación, eu creo que está establecido por parte da Xunta, entón pareceme un pouco que a Xunta de Galicia garantiza a seguridade sanitaria da comunidade educativa. A mí pareceme ben, estou totalmente de acordo, non entendo iso do final de competencia do Concello de Lalín, que quedase un pouco descadrado, pero bueno, non habería ningún problema. O da eliminación do comedor escolar tampouco me parece, porque no noso caso, polo menos en Lalín, a mí non me consta que vai haber ese problema. E logo, o das PCRs, creo que Galicia vai ser das poucas que vai a realizar as PCRs ao inicio do curso. E o tema da comisión, eu dicirlles que nós estamos a favor de que haxa unha comisión única, que vai a ser a técnica que se creou no Concello, o cal non significa que haxa reunións cos centros, pero non chamarlle comisión como tal, refírome, para non haxa... Eso non vai haber ningún problema. Eu falei coa coordinadora do Centro de Saúde tamén, pregunteille cando se iba a reunir ela con eles,
díxome que estaba esperando un pouco a que acabaran de fixarse ben os protocolos en función tamén da reunión de onte, e eu creo que, o sea, non hai ningún problema, eu creo que por parte dos centros, nin do centro de saúde, nin pola nosa parte, de facer as reunións que sexan precisas, e das AMPAs, que tamén falei onte incluso con un representante, que a miña idea é poñerme en contacto, estar hoxe con eles incluso. Entón, eu deixaría eso. O segundo punto, e logo o terceiro, bueno, pois que se, o sea, o último da comisión, que realmente que as reunións precisas para traballar en colaboración. E nos votamos a favor, en eso estamos traballando. Rafa, estás de acordo así? Entón pasamos a votarlo, se vos parece. Vale. Entón, votamos a... Eva, mira, vou vos pedir un favor. Cando haxa unha transaccional, hai que facelo na primeira intervención. Vale, perdón. Porque, senón, non sabes se xa aceptan, senón. Vale, vale. Entón, Eva, entonces, nos con esa condición que dixo o señor Cuñada, xa votamos a favor. Vale? Entonces, votamos a favor. Voten, por favor. Teresa. Vale, xa está. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte, punto 12, moción do PSDG-PSOE para o establecemento de protocolos fronte ao COVID-19 na volta ás aulas do vindeiro curso escolar. Ten a palabra... Oiches, ti sabes que é o efecto péndulo? Ou nada ou todo. Ben, vamos co punto 12, moción do PSOE, ten a palabra, defóndela ti, Cristóbal. Ten a palabra Cristóbal Fernández Vázquez, perdón. Non me vai. A ver, é que, Eva, xa está. Está ou non? Agora parece. Sí, xa está, Cristóbal. Sí, xa está. Bueno, xa está. Eu creo que dado o tono do que se está falando deste tema, pois, bueno, o efecto da moción presentada por nós ou das anteriores xa está conseguido, que entre todos, pois, bueno, nos responsabilicemos e fagamos todo o que se poida dentro do goberno, dentro da oposición, a nivel particular, para que o tema do inicio do curso escolar e o desenvolvemento do curso escolar pois poida ir ben. Esta, ainda que sea unha moción de partido inicialmente, non é unha moción para criticar a Xunta, de feito, relativamente, salvo decir que o protocolo pode haber sido consensuado, non se fai ninguna alusión á Xunta, nin a nada. Eu creo que as cousas que se piden aí son razonables, que se iniciaran reunións co representante do profesorado das familias para acadar un protocolo consensuado. Neste momento, o protocolo terá que refacelo ou redactalo, bueno, as pequenas consideracións ou os acordos que se chegou a nivel do Estado, e creo que tamén é un momento de se fan unha nova redacción, poden consensuar esas cousas, pois, eso, con sindicatos, con sindicatos de ensino, con representantes de AMPAs e, lógicamente, cos equipos directivos dos centros. Que se dota aos centros do profesorado personal suficiente para garantir unha actividade educativa correcta, porque podemos ter moitos escenarios, presencial, semipresencial ou confinamento, telemáticamente, ensinanza a través de internet. Entonces, necesitan seguramente máis profesores, para cuestión de distancias. Antes falabas aquí dun metro, no protocolo da Xunta agora estamos falando de metro e medio. Entonces, desdobres no caso que o permita o espacio físico, e iso implica, lógicamente, profesorados para garantir ratios máis baixas, etc. Unha reunión urxente co FEGAN para valorar os recursos necesarios que se van a necesitar para o desenvolvemento do curso escolar, porque moitos desos recursos o Ayuntamento, de alguna maneira, vai a ter que tamén tirar dos seus, e, por lo tanto, a través da FEGAN é a mellor maneira de negociar esos temas. Que se habiliten fondos extraordinarios e se tramiten as modificacións orzamentarias pertinentes para que os incrementos de custes que deben asumir os centros, especialmente os centros de secundaria, que son os que teñen a maioría de gasto de funcionamento, e logo, por lo tanto, teñen que afrontalos eles, non é o Concello. As AMPAs, especialmente no tema de comedores xestionados por elas e de actividades extraescolares, que, lógicamente, unha actividade extraescolar ou un comedor ahora vai a ter moitísimo máis gasto
porque por distanciamentos, por medidas de limpieza, de higiene, etc. Por lo tanto, que se incrementen eses diñeiros que se daba xa para as AMPAs en todos os cursos. Por suposto, os concellos, porque especialmente nos centros de primaria, nos que ten xa competencia propia a limpeza, pois, evidentemente, os gastos van a disparar moito. Que os fondos extraordinarios do Goberno de España destinados á educación, que son 2.000 millóns para toda España, se negocien de maneira transparente con todos os sectores implicados, e que se garanta o funcionamento de comedores e transportes escolares, cando menos nos mesmos termos nos que o servicio daría cobertura en situacións normais. Sobre isto presentamos tamén unha emenda que estamos convencidos de que, ainda que non aprobede esa moción, pois ao final vaise a facer igual por responsabilidade, que sería o tema de unha comisión de coordinación do Concello cos equipos directivos e cos representantes da comunidade educativa, que pode estar no seno da comisión que tedes Covid ou a maneira que arbitredes, pois é unha cuestión do goberno. É fundamental para colaborar en todo o relativo a posta en marcha e a aplicación do protocolo que definitivamente se estableza. Xa decides que estades aprendendo a colaborar e, evidentemente, cando sexa definitivo, que ahora será o pronto, pois aí será o momento de colaborar. E logo hai que estar pendientes do que decíamos antes, da eventualidade de ensinos semipresenciais ou incluso totalmente telemáticos, porque poden ocurrir a nivel de todos os centros ou a nivel de algún deles ou incluso só de determinadas aulas. Entonces hai que colaborar na detección do alumnado que non dispoña de material informático ou que non dispoña na súa casa de conexión a internet. Xa os centros están exixindo que na matrícula advirtan eso, pero ao final, moitas veces, nestes casos, quen máis pode coñecer as circunstancias familiares ou a situación de cada alumno é o propio Concello a través dos servicios sociais. Non só facilitar os materiais, senón facilitar tamén asesoramento, porque de pouca vale que lle damos a unha familia un ordenador, se é unha conexión a internet, logo despois non hai ninguén mínimamente con coñecementos informáticos para que poida utilizalo. Cristóbal, despois hai un segundo turno, se podes, por favor, vai terminando. Acabo xa. E logo unha colaboración total coas AMPAs para o desenvolvemento das máximas garantías sanitarias do Plan Madruga, dos comedores que xestionen elas e das actividades extraescolares, porque sabemos que son moi importantes e fundamentales para a conciliación, pero tamén para o desenvolvemento tanto a nivel educativo como social do alumno. En todo caso, que despois tes un segundo turno, este é o primeiro turno ainda, Cristóbal. O noso apoio para todo o que podamos colaborar dentro da oposición ou a nivel personal. Moitas gracias. Señor Vilariño. Despois do anterior debate, pouco que engadir neste, non? Eu, en todo caso, é unha cuestión respecto que di a concelleira. É que non lle vou entrar nin no da Cruz Vermella, porque é evidente que non é como ela di, pero por respecto á asociación, pois queda aí, cada un sabe o que pasou. Agardo, en todo caso, que non se volva a repetir, porque é moi triste ver como as nosas familias teñen que recurrir á esmola nese sentido e a verse desprotegidas por quen tiña que darlle a cobertura. E, en todo caso, unha cuestión. Eu sí que voto en falta, de verdade, o digo. Eu, sabedes que nin quixen participar da comisión esta que creáchedes, nin entendo que, ademais, eu non lle vexo tampouco gran utilidade. Eu aposto moito máis por medidas políticas e traballar nesos foros, medidas políticas no sentido de efectivas, non, máis alá de comisións que non as vemos mal, pero eu creo que hai que tomar medidas e que se sean máis resolutivas, non, e que incluso, tamén o dixen, se algo botei en falta desa comisión, é de que, non se meta en cuestións como a que estamos debatindo, non, que eu creo que é o prioritario para as familias e a comunidade educativa. En todo caso, falando da comunidade educativa, cread as comisións que irades, as que pensedes que fagan falta, e aquí eu creo que non vos podedes queixar do posicionamento que temos, pero eu sí que voto en falta, porque, efectivamente, ti falas de que falas cos centros, eu teño outras noticias, en todo caso, non o poño en dúbida, se queres. Pero o que sí que voto en falta é que haxa unha coordinación con todos os centros. Que non querades crear comisións a maiores, eso xa é unha cuestión
política vos, eu creo que vos equivocades, eu creo que algo tan prioritario como a educación e as portas do inicio dun curso escolar requeriría sentar a toda a comunidade educativa ao redor dunha mesa para poñer en riba da mesa todos estes problemas que, por exemplo, relatei que a nos preocupan moitísimo no anterior punto e que se podan poñer en común e que se podan coordinar porque, insisto, non son problemas aillados dos centros, senón que son problemas comuns e en moitos casos aínda compartidos. Polo tanto, eu insisto, debían sentalos máis alá do que son contactos puntuais para que, desde logo, superamos de primeira man, fóramos máis efectivos a hora de tomar as medidas e, desde logo, se rentabilizaran moitísimo mellor. Porque, insisto, estamos nun problema de saúde, nun problema educativo, nun problema de conciliación, un problema social que, desde logo, eu que non quero que nos volva desbordar. E iso, insisto, desde o ámbito local, que nos sobrepasa, evidentemente, ninguén mellor co ámbito local para coñecer o que realmente necesitamos, moito máis alá dunha rolda de prensa ou das medidas inexistentes que se den desde a Xunta. Por iso eu, de verdade, tedes algo mellor que facer que sentarvos co conxunto da comunidade para escoitalos e tomar as medidas. Que mellor co profesorado, cas AMPAs, que a xente que traballa neso para decirvos de primeira man e poñer en común esas visións para, desde logo, tomar as medidas máis correctas. Eu, de verdade, penso que estades errados nesa posición que tedes, non sei exactamente por qué, pero penso que estades perdendo unha boa oportunidade de, ademais, contrastar, insisto, con que mellor o sabe, que son os profesionais do sector, para, que despois non teñamos que chegar tarde ou incluso lamentar non facer medidas que aquí estamos reclamando. Moitas gracias, señor Vilariño. Turno para compromiso. O señor Cuña ten a palabra. Perdón? Ten a palabra. Gracias. Nada, simplemente anunciar o voto favorable á moción dos compañeros do PSDG-PSOE, nada máis. Moitas gracias, señor Cuña. Turno para a concelleira de Facenda, ten a palabra. A concelleira de Sanidade, ten a palabra. Eva, ten a palabra. Sí, vale. Nada, eu quería, para ir pechando xa o tema, só unha cousiña, porque antes quedei así e non me dou tempo de dicilo, a verdad que me olvidei. O comedor do Ribero non o leva a AMPA. Aquí a AMPA que máis problema ten, entre comillas, e máis dificultades vai a ter, vai a ser a do Golmar, que teñen o tema de Enrédate, e por eso falei onte con eles. En canto a que estades dicindo de reunirse, repito outra vez o mesmo. A Xunta establece un protocolo que estaba pendiente das actuacións que se tomasen a nivel central na reunión de onte. Cada centro ten que facer o seu protocolo específico. Falei con eles, con todos os centros esta semana e pregunteille se tiñan algunha necesidade ou se íbamos falando e o que me din é que unha vez rematen o seu protocolo falamos. Nadie se cerrou nunca a ter esa reunión. É máis, eu ainda falei onte coa xefa do centro de saúde, coa coordinadora, porque ela di que ela tamén quere ter unha con todos xuntos porque vai haber unha persoa de referencia no centro de saúde para cada centro, entón que ela tamén xa está establecida e que ela tamén quere falar con todos eles. Eu non digo en ningún momento que non se vai a fazer esa reunión, só digo de non chamar de comisión porque unha comisión está creada xa e por non facer 40 comisións diferentes. Eu non estou dicindo que non vai haber esa reunión. O que estou dicindo é que eles mesmos nos centros nos din que están pechando os seus protocolos. Entón eu penso que falaron de que a partir do día 1 estaría todo un pouco máis esclarecido e demais, en algúns sitios están facendo que pegando as pegatinas no chan e así, e con un pouco a idea de establecer xa entradas, saídas e as dificultades que nos las van trasladando, e a nosa idea é facelo unha vez que eles teñan establecido o seu protocolo de cada centro. Cada centro é diferente, aínda que será ben certo que teñen necesidades comuns ou interrelacionadas, pero a idea é que unha vez que eles rematen eses protocolos seus, despois nos podamos reunir para todo o que xurda e eles teñen a total disponibilidade para falar con nós do que vayan necesitando. En canto a poñer en dúbida se falei ou non, home, eu teño algo tan sencillo como un rexistro de chamadas nas que, como mínimo, dediquei con algunha persona hasta 20 minutos de chamada telefónica na semana pasada. É dicir, que se poña en dúbida eso sí que me parece mal. Entón,
Ca AMPA, que decía que máis problema pode xurdirlle, sobre todo, é ca do Golmar, polo tema do Enrédate, o de que non nos reunimos con eles. A min puxemos en contacto comigo a principios desta semana para pedirnos que se van a ter unha reunión de todas as AMPAs do noso Concello, incluso algunha de fora. Pedironme se había opción de que eu fose. Eu xa lle dixen que a non ser que tuvera algún inconvinte, penso asistir. Non sei, probablemente veña Begoña tamén, que agora é de Educación, pero eu sigo sendo de Sanidade e, aparte, como xa ben dixen en outros momentos, no inicio do curso, por moito que houbera este cambio, pois obviamente estámoslo facendo xuntas, e porque sei máis ou menos como está todo, como están as cousas nos coles, e nós hoxe vou ir a esa reunión de AMPAs, saben perfectamente que poden chamar cando queiran, falar cando queiran, e o que se falou cos centros é que calquera dúda cos seus protocolos que se poñan en contacto con nós, e a idea é que a partir do día 1, cando eles teñan o seu protocolo establecido, nos podamos reunir, incluída tamén coa coordinadora do centro de saúde. Entonces, eso non lle dixen eles, eu falei coa coordinadora á parte, le preguntei se ela quería ter unha reunión con eles ou se quería que fose todos xuntos, na que tamén estivese eu. Falámoslo onte, di que é mellor esperar a que quedase claro exactamente todo o tema dos protocolos que aínda salieran onte, é dicir, aínda onte se decideu que tamén se vai tomar a temperatura no centro, co cal, é dicir, hai que ir sobre a marcha, e unha vez que máis ou menos este organizado, a idea é ter esa reunión. Refírome de non chamar de comisión por non ter 40 comisións, non outra cousa. Entón, se en algún centro consideran que non teñan suficientemente comunicación comigo, pois eu sinto un montón. É certo que cando estou traballando non lle collo e lle digo que lle chamo despois, non teño dedicación exclusiva e, polo tanto, a mellor non podo atender nese momento, pero eu penso que hai total confianza con todas as direccións dos centros e que teñen confianza suficiente para chamarme, sábeno, a calquera hora para dicirme o que precisan. Entón, eu creo que fora deso, máis deso, eu non podo ir ali e dicirlle que teñen que facer así, así ou así. Eles terán que establecer o seu protocolo, que son os que máis conocen o centro. Vaya terminando, por favor. E nós botarlle unha man en todo o que poidamos, e eles saben que é así, que poden contar para o que precisen. Entón, pois, pouco máis que dicirvos, que pola nosa parte, como esta é a primeira intervención, solo dicir que non vai haber segunda se vos non decides nada máis. En canto ao tema da moción, eu volvo ao mismo, de non poñer esa comisión, porque realmente para que non sea comisión como tal. E outra cousa na que vexo que non vai a ser fácil, e polo tanto non me comprometo, é o de facilitar asesoramento técnico en canto ao tema a nivel telemático, a non ser que sexa que un técnico informático noso queda a disponibilidade dos centros, pero das familias é un pouco complicado, e eles, vale, dese xeito pode ser, refiérome. E incluso eu polo que vim no protocolo... Eva, terminou o seu tempo. Moitas gracias. Turno para Cristóbal Fernández. Ten a palabra. Sí. É que non sei se... vale. Xa está. Está funcionando, vale. Nada, a ver, brevemente, non sei... Chame de comisión ou como sea, é o que vos decía antes, independentemente de que no medio desa comisión ou non, o importante é que todas esas cousas que aí se poñen, que as fagadas. Exactamente nese sentido, pois, igual, eu creo que eso, repito de antes, que estamos aquí todos a disposición, tanto como concelleiros, como a nivel particular, porque ao mellor sí que pode funcionar incluso voluntariado. Hai bastante, seguramente, xente nova, ou a luz que non somos tan novos, que podemos ter certos coñecementos de informática, por lo menos por enriba da media de moitas familias, é que podemos botar unha man nesos casos máis fragantes que non só é darlle os medios, que iso é o primeiro, pero senón tamén logo un mínimo de asesoramento. E iso, mellor, con un voluntariado, mellor, pode conseguirse. Bueno, veme un pouco a memoria unha institución como era o Consello Escolar Municipal, que xa se creou neste Concello 2 veces, a primeira vez en tempo xa alán ilo tempore, gracias a un voto ao apoio dunha concelleira do Partido Popular, pero non chegou a poñerse en funcionamento. E, curiosamente, na legislatura anterior foi unha das primeiras iniciativas que se presentou e que se aprobou, pero tamén aí quedou morto. E a mellor é unha institución que nos parece fundamental e que debería estar funcionando. E todas estas cuestións que levan pasado, xa non só agora o tema do inicio, sino o que pasou co Sagrado e outra serie de cousas, pois o Consello Escolar Municipal era o sitio idóneo para abordalas. Nada máis. Moitas gracias. Turno para o señor Vilariño. Espera un momento. Ten a palabra. Sí. Digo, debe ser
A primeira vez que nun pleno se fan dúas mocións seguidas de educación e a concelleira da materia non abre a boca. É algo destacable, pero bueno, suma e segue, é así. E vemos como certa xente se sigue comendo os marros. É un goberno curioso que podemos falar na seguinte moción. Mire, é unha cuestión. Para este tema, mira, podemos falar de distancias, de lavar as mans non sei cantas veces, non? Estas cousas. Pero se despois non hai máis cartas, non hai máis profesorado, non hai máis espazos, se temos aulas macizadas urbanísticamente na concepción máis errónea a hora de concebir os propios centros educativos, é imposible que se cumpla ou que as medidas teñan éxito. Eso para nós é o que dá a cuestión, non? Por lo tanto, insisto, eu creo que como institución local temos que suplir todas estas carencias, irlas parcheando como se poidan, pero desde logo priorizar, insisto, priorizar nesta materia todos os esforzos deste goberno. Eu non lle vou negar a vostede en absoluto que faga esforzos ou non lle puxen en dúbida, sabe o concepto máis que teño de vostede, pero claro, sí que me preocupa moitísimo, a situación, me preocupa moitísimo que todas estas cuestións ás portas de empezar o curso están sin resolver. Un protocolo que efectivamente, claro, todo evoluciona, pero a evolución non é positiva, ni moito menos no noso concello e nada indica que poda mudar nas vindeiras datas. Por lo tanto, de verdade, yo digo, isto é cuestión de poñer todos os esforzos e todos os recursos en facilitar que isto se dé. Insisto, e con eso non é que podamos facer, non, é que se pode facer moitísimo. E para facer moitísimo, démoslle o protagonismo a quen sabe, a comunidade educativa. E despois, que esta institución local, cos recursos que se poidan, pero sin escatimar neles, se faga, desde logo, o que se precise, porque decídeme se hai algo máis importante agora que atender que isto. E, efectivamente, gastando recursos e esforzos que non lle corresponden á administración local. Eu son coñecedor diso, non o deixo de lado. Moitas gracias. Turno para compromiso. En 30 segundos, insistir en que os concelleiros de compromiso estamos á disposición do Goberno para axudar no que consideren, de acordo? E que o que lle pido ao resto do pleno, estou vendo que hai bo ambiente en este sentido, que vayamos damando unha cuestión tan absolutamente prioritaria en este momento. Sei que non nos tiveron en conta para entrar en unha comisión que vostedes din que é técnica, pero que toman decisións que tamén son políticas. Eu sinto que alguén que estamos dispostos a axudar, que non se lles teña en conta, é algo absolutamente surrealista. Pero dito eso, non quero incidir máis porque eu creo que temos que ser positivos e axudar en este tema e non entrar en outro tipo de diatribas, para que algún asesor non me diga que se estou intentando facer política, que o estou intentando facer é todo o contrario, axudar, non? Moitas gracias. Turno para Cristóbal Fernández Vázquez, ten a palabra. Non, por a minha parte non hai nada máis que decir. Va. Entón, turno para Eva. Ten a palabra. Nada, eu simplemente para pechar un pouco que decía, si podemos eliminar o de que non sexa unha comisión como tal, nós polo resto non vamos a ter problema en apoiar a moción. Todo o que se recolle que é cousa nosa estámoslo facendo, co cal non supón nada a maiores. Tamén lles digo, poderíamos votar en contra como facían vostedes sistemáticamente por decir votamos en contra porque xa o estamos facendo, era outra alternativa. Pero deixademe acabar. Pero visto a actitud que estamos tendo todos, penso que é mellor que votemos a favor, que vayamos todos da man, pese a que realmente as cousas se estean facendo. E o que se lle demanda a parte de, o sea, tema de consellería, nós vamos estar de acordo en que asuman o máximo posible, que se mire todo ao máximo e que se faga todo ben. Co cal, pola nosa parte non hai ningún problema. E decirles que a min personalmente tamén me preocupa, a todos nós como goberno nos preocupa a situación, obviamente,
E que vos vou dicir? Si a vos como pais vos preocupa, si por encima eres nai e eres sanitaria, pois preocupa moito máis. Co cal, eu creo que estamos todos no mesmo barco e que temos que estar en sumar e non en restar. En canto á utilización política ou non, eu penso que, falando o señor Cuíña, creo que hai maneiras de propoñer as cousas, creo que a actitude de hoxe é totalmente positiva e constructiva, nada que decir, pero creo que a veces non se corresponde con outras intervencións, como puido ser, e digo yo así sinceramente, como puido ser algunha na súa rede social, de que se o alcalde ou calquera de nós comete un erro en un tema tan sensible como era ese, eu creo que o ideal, se estamos a sumar, é tan fácil como mandar un WhatsApp, como fixemos nós cando vimos, ou chamar e dicirle, mira, que estaba xa en quente e puxetes algo que non debes poñer. Entón, fora dese tipo de cousas, obviamente... Vale, pois pola nosa parte nada máis, se vos parece ben, votamos a favor se facedes ese cambio aí. Sí. Espera. Sí. A ver, 10 segundos. A nos danos igual que constituades ou non a comisión. Ahora que si, polo menos, digades, aceptedes o compromiso desas cousas que lle dicen aí que debe ter a comisión. Pois insta ao goberno local a deixade quitado da comisión, non hai ningún problema. Deixade todo o que está, non hai problema ningún. De acordo? Moitas gracias. Votamos. Raquel, ¿podía usted ejercer o dereito ao voto, por favor? Estamos todos. 21 votos, apróbase por unanimidade. Punto 13, moción do PSD da PSOE solicitando a comparecia do alcalde para informar sobre os cambios continuos no goberno local. A ver, espera. Ten a palabra Mariluz. No, Alba. Alba, perdón. Pensei que pedir a Mariluz. Ten a palabra Alba. Bueno, bo día a todos e a todas, coxe é a primeira vez que interveño. Espero seguir con este ambiente que estamos tendo hasta ahora, que a verdade é bastante mellor que dos últimos tempos. Nada, simplemente traemos isto aquí porque nos gustaría que nos deran explicacións tanto a nós como aos nosos veciños e veciñas, e vou facer un breve resumo, unha breve cronoloxía dos últimos cambios que houve no goberno. Configurouse a composición do goberno local en xuño do 19, 15 días despois, mediante decreto, cambiáronse 4 competencias dun membro do goberno a outro. Un mes despois, máis ou menos, en agosto do 19, devolvéronse dúas das competencias ao concelleiro, pero non as outras dúas, e menos de 2 meses despois tamén se modifican, isto foi en outubro do 19, tamén se modifican as delegacións de dous componentes do goberno local, modificando dedicacións exclusivas e incluso postos na xunta de goberno local. Hoxe estamos en agosto do 2020, anunciouse fai uns días que había un pequeno terremoto no goberno. Entón, simplemente, nos gustaría que, aparte de dar conta no pleno dos decretos os que xa están obrigados por lei a facer, que se dera algún tipo de explicación para que os cidadáns e nós tamén pudiéramos saber e entender os motivos polos cales se están facendo estas modificacións continuamente, e así non especulamos. Moi ben, moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, se comparece xa non interviña, e senón, en todo caso, nós imos apoiar isto porque entendemos como calquer comparecencia que imos apoiar como unha cuestión habitual do que ten que ser o control da oposición sobre quen goberna, non? Por lo tanto, xa só por iso imos apoiar. E segundo, porque entendemos, a ver, que vostedes nun ano, xa a segunda que levan, eu, cando fixemos as valoracións, eu xa dixen, para mí non era un problema de colegueo, se uns se levan ben, outros mal, para min eso nunca foi importante nun goberno, senón para min a cuestión é se
si este goberno é capaz de sacar as cuestións adiante ou non, en definitiva de xestionar no día a día. E claro, todo indica, máis que evidente, que cando tes que cambiar, remodelar o teu equipo, as competencias, 2 veces en menos dun ano, pois é evidente que indique que non vai nesa dirección, e tamén é evidente que a opinión que desde o BNG temos respecto a como está sendo este mandato, pois somos moi críticos, evidentemente, con el, non? Por lo tanto, tampouco é ningunha novidade que o BNG entenda que vostedes, o que hai de fondo nesta remodelación é a incapacidade do seu goberno para sacar as cuestións adiante. E tamén, insisto, eso, claro, era a excusa que vostedes poñían para darlle competencias no sentido de darlle a quen tiña as macroadicacións. Pero, claro, eu tamén digo o mesmo, non? Para min é un argumento moi baladí, porque, claro, se os que tiñan as adicacións foron unhas máquinas, pois podo dicir, pois ben, dan garantía, pero os que tiñan as adicacións, o nos humilde entender, pois non están, desde logo, facendo nin xestionando como debería ser, pois non é ninguna garantía que alguén que teña unha adicación darlle máis competencias. E, curiosamente, ver como xente que non ten adicación defendía moi dignamente certos aspectos, pois se lle quitan ainda máis, quedando como auténticos floreros. En algún caso entendido, non? Que é evidente, polo papel que cumple no goberno, que se lle quiten xa as poucas adicacións que tiña, pero en outro caso, pois é difícil de entender con ese argumento, non? Por lo tanto, eu insisto, como non entro no plano do cotilleo, sobre todo por respecto ás persoas, e falo en clave política, pois penso que é moi normal, con toda a tranquilidade, que neste pleno se dé explicacións dese cambio de delegacións, porque se algo lle compete a este pleno, precisamente falar destas cuestións, non? Moitas grazas. Turno para o compromiso, quen vai a facer uso? Señor Cuña, ten a palabra. Pois, un pouco na liña do que están dicindo os meus compañeiros, non? É unha cuestión de transparencia. E, lóxicamente, se hai un cambio sustancial nas competencias dos señores e señoras do goberno de Lalín, o mínimo que se lle pode dar ao pobo de Lalín unha explicación de por qué. Eu non vou entrar concelleiro por concelleiro se os considero máis ou menos competentes ou incompetentes. Non, esta non é a miña cuestión en este momento, pero eu creo que é unha cuestión de transparencia que cando se fai un cambio, ademais en pleno mes de agosto, parece que é un mes informativamente sempre no que as cousas pasan moitísimo máis diluídas, non vou dicir aquelo de nocturnidade e alevosía, pero case, pois eu creo que o rexidor, cando menos, o que debería, xa non digo no pleno, pero sí o conxunto do pobo de Lalín dar unha explicación de por que hai un cambios de competencia. Se podes pasar perfectísimamente unha persona de estar en facenda a estar en urbanismo, ou que haxa concelleiros que parece que saben absolutamente de todo e nos acusan aos demais de ignorancia no funcionamento do Concello, non? O cal, para min, é surrealista. Eu podo admitir que Cristóbal Fernández, que leva aquí moitos anos, o propio José Crespo, podamos debatir sobre o coñecemento da administración. Eu creo que a estas alturas teño bastante. Que veña un neonato a decirme en unha publicación, neonato político, claro, que eu teño descoñecemento do que... Íbamos ben. Neonato político, dixen, Íbamos ben. Aquí neonato era un santo que naceu antes da conta e está canonizado. Déxeme, que remato pronto. San Ramón neonato. Neonato é un termo que... É o día 31 de agosto. Neonato sabe que significa recén nacido en política. Non creo que sexa ningún insulto que é así, non? Neonata é un santo que é San Ramón. Bueno, está ben que intente desviar o tema, pero digo que... Nonato. Non, xa, pero... A ver. Sí. Nonato... Paco, eso non lle sona. Perdona, Rafa. Se queren vostedes, chamo a Marcos Torres e que nos aclare este punto. Quero decir, pois, que acusarme a min de ignorancia no coñecemento do funcionamento do Concello é cando menos un tanto surrealista, pero o concelleiro multidisciplinar parece que coñece mellor que a min como funciona o Concello, o cal non descarta un tempo récord e debería estar no libro Guinness dos Récords, non? Precisamente por este coñecemento tan importante que ten da administración pública.
Saben vostedes que unha cuestión dos sueldos nunca me quixen meter. Eu creo que o actual rexidor cobra pouco para o nivel de responsabilidade que ten. Sei que poucas persoas máis comparten este criterio en este pleno, pero este é o meu, sobre todo porque sei o que é esa responsabilidade, non? E despois que é evidente que algúns concelleiros, eu non vou decir que fosen defenestrados, pero si dende logo que quedaron con un teito competencial bastante limitado, e que non lles quero chamar floreiros en este momento, pero que dende logo, digamos que o seu nivel de actividade vai se reducir a cuestións bastante marxinais, pois é bastante sorprendente, non? E, como dixo o Partido Popular, que a súa principal prioridade era as cuestións do emprego para as que non temos competencias en la LIN, e nombraron a Abelino concelleiro de emprego, pois benvido ao mundo do emprego, dada a evidente e dilatada experiencia que ten en este campo, sen dúbida que será bo para as necesidades dos larinenses. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Ben, señor Cuña, ese non nato que vostede fai referencia, non creo que haxa moitos concelleiros en España, fíxese ben, que con 21 anos sepan o que sabe el da administración local, pero bueno, eu non digo que sepa máis que ninguén, digo que sabe bastante, aseguro eu. Pero, bueno, é igual, se ustedes son felices dicindo eso, a mí eso dame igual. Vamos a entrar no fondo da cuestión. Vamos a ver, señora Alba. Ás veces, eu non sei se vostedes pensan que isto é unha película de Berlanga, donde aquí botan os cullos ás escopetas, ou ao revés. Pero dame a sensación de que vostedes non as pensan. Sobre todo o PSOE. O PSOE é o que menos cuidado ten. Debedes de deixar pasar a todo a Tobi polo seu fialato. E se non lle deixades pasar, despois metede a gamba constantemente. Tanto ti, Alba, como Román Santalla. Entendo porque o oficio aprendese cos anos, entre outras cousas. Entón, mire, obviamente, a diferencia entre o goberno actual, señor Vilariño, e o de vostedes, é que aquí hai un goberno, non hai 4. Entón, cando hai que facer unha crisis de goberno, faz unha crisis de goberno e punto. E sabe unha cousa? Vou facer as crisis de goberno que estime oportunas. Non sei cantas. Probablemente 5, 6, 7, 10. Non o sei. Ou mellor 15. Ou ao mellor 20. Todo o que se sepa me mellorar, vou non a facer. E se quero cambiar a un concelleiro de delegación para outra, vou non a facer. Eu espero non ter ningún problema nese sentido, porque todo o mundo entende. É dicir, a mí tócame ser o entrenador dun equipo. E se ora, pois o Messi se cabrea e se vai, pois que se fastidie Messi. Entendes? Sí. Bueno, sí, pero non se preocupe. Quero dicir que cada entrenador fai o seu equipo. E fai no mellor que poida. Pero mire unha cousa. Vostedes, que insensatos son, señora Alba Forno. Pero é que, realmente, mire, preguntarme por que fago unha remodelación de equipo é que, vamos a ver, vostedes non se acordan o que pasou na anterior legislatura? Vostedes non remodelaron un equipo porque o señor Cuña non podía porque estaba atado. Se non faría, estou completamente seguro. Outra cousa, pregúntelle en privado. A ver a cantos deixaría de vostedes con vida. A poucos, Vida política me refiero. A moi poucos, iso aseguro eu. Pasa que non tiña máis remedio, eu entendo, é normal, é dicir, eu se non tuvera a maioría tamén estaría atado, se tuvera que gobernar aquí con Paco Vilariño, e ahora non o queira, pois imagínese vostede, ostra, igual me quería levar a mitad do Concello, e ao mellor tiña que o deixar, se non pasaba a oposición, me refiero de competencias, quero dicir que, a ver, nós temos unhas circunstancias que son as que son, eu podo dicir que vostedes están nun erro si creen que un equipo non ten que ser... Casi todos os gobernos fan crisis de goberno. Eu, agora, por exemplo, a mellor, imagínese, Feijóo ten que fazer un goberno dentro dunha semana. Pode cambiálos a todos ou a ningún. Está no seu dereito. E vai no facer. Ao mellor non cambia a ningún, e ao mellor cambios a todos. Pero ahora, de repente, imagínese vostede que o señor Feijóo cesa a todos os conselleiros e nombra uns conselleiros novos. Perdón, e diría uns conselleiros novos. Vostedes parecelle que no Parlamento iban a pedir explicacións porque fixo o goberno ou outro. Hombre.
sería de chiste. Eu ainda nunca vin que cando se constituiu un goberno alguén nombra un concelleiro delegado ou nombra un diputado delegado e que lle pidan explicacións porque nombrou eso ou aquel outro. Pero bueno, mire, eu só digo que, mire, se vostedes non fixeron máis crisis de goberno, car forzadas, foi sencillamente porque non puderon, non porque non quixeran. E iso saben vostedes que sí. E vostedes tuveron que fazer unha crisis de goberno cando se foi Juan José, forzado. Vostedes tuveron que fazer unha crisis de goberno cando se foi Katia Procino, forzado. Vostedes tuveron que fazer unha crisis de goberno cando se foi o concelleiro do PSOE, forzado, etcétera, etcétera. E así podía falar absolutamente de todos. Reubicaron as delegacións e punto. E como comprenderán, cando un concelleiro se foi, entrou outro, e as delegacións que lle deron, pois eu podo lle asegurar que son as que eran. E obviamente eu neso non me metía, faltaría máis, cada un goberna o mellor que sabe e o mellor que pode. Pero, señor Vilariño, cando pode sempre solta a coletilla deste goberno incompetente para levar a cabo este goberno. Home, mire, se algo non presumimos de ser, é demasiado competentes, pero incompetentes tampouco, aseguro eu. Segundo turno de intervencións, vamos coa señora Alba. Ten a palabra. Eu creo que nós en ningún momento lle dixemos que non fixera ninguna remodelación no goberno, nin que non poida facer as crisis de goberno que vostede considere. Se fixo dúas e fai 20 ao final do mandato, pois é baixo a súa decisión, obviamente. O único que lle estamos pedindo é que lle explique a nós, que lle explique aos veciños e veciñas o motivo deses cambios. Creo que non é nada novo. E, como vostede ben di, creo que se isto pasara no Parlamento, pois sí que habría quen pedir explicacións e ao mellor sí que habría quen as dera. Estamos falando que en menos dun ano e medio se remodelou varias veces o equipo. Nós podemos entender por onde van os tiros, pero nos gustaría que vostedes nos deran explicacións. E, además, creo que os veciños e veciñas teñen dereito a que llas den, porque temos que recordar que os soldos que cobran e que cobramos todos os concelleiros, os pagan todos os veciños e veciñas. Moitas gracias, Alba. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Sí, non, eu xa que nin considero oportuno a súa comparecencia, miro que lle digo, porque efectivamente vostede admitiu o que é unha crise de goberno. Chámanse así, Paco. As súas palabras repetidas en varias ocasións. Cando se cambia algo no goberno é unha crise de goberno, punto. É como se chama no... Parece mentira que ti, eso que diga Alba se cadra pode entendelo, porque que digas ti, non. Hostia, de verdade, tío. Chámanse así crise de goberno, é un nombre que ten. Pero... Non... Alba... Non, eu non te digo que sodes incompetentes, eu só te digo que chamas así crise de goberno, é como se chama. Efectivamente, eu creo que se chama, que vostede lle chamou como é. É certo, ten toda a razón, que é unha crise de goberno, que é a segunda, deixame, é a segunda nun ano, e que efectivamente, no resto da argumentación, concordo con vostede non no presidencialismo que vostede fala, pero sí que ante o por iso non mo toma mal. Usted detecta unha incapacidade e unha mala xestión no seu goberno e intenta rectificala. Eu non sei por que lle parecen mal as miñas palabras, porque é o que vostede di. Por lo tanto, se cambia os postos e as delegacións, é cos que se lle arrebatan ou se lle cambian, o estaban facendo fatal. Insisto, eu non vou ser defensor de esos, pero, home, o que non me creo é que teña máis garantías os que teñen a dedicación de ter maior éxito, non? Porque eu creo que o de vostedes é un problema conxunto dos 11, é un problema de goberno, e vou facer o alegato que facía Paz cando foi antes da defensa aquela que dixo que era un problema do conxunto de goberno. Efectivamente, eu creo que temos un goberno con un serio problema de xestión e que estes son os resultados e que efectivamente é unha crise de goberno motivada por esa falta de xestión e eu agradezco que nesos termos fale tamén. Moitas gracias. Turno para o señor Rafael Luis Viña. Ten a palabra. Se poñemos en unha ecuación, por unha banda, que digamos que hai un concelleiro que
porque agora deixa de ter competencias en emprego e pasa a outro. Se sumamos en esa ecuación que hai un concelleiro do casco urbano que deixa de ter competencias en ese sentido e pasa a outro. Se vemos que hai unha concelleira que levaba a Facenda e agora de repente comeza a levar un área tan importante tamén como urbanismo, o que parece do resultante desa ecuación é que ao mellor as cousas para quen ten que dirixir ese equipo non están indo como tiñan que ir, non? Polo tanto, que non está a gusto coa xestión que está facendo o seu equipo de goberno, porque senón non tería ningún tipo de sentido, a non ser que pasase circunstancias persoais que non lle desexamos a ninguén, un cambio tan drástico, non? E eu, claro, na vida privada de todo o mundo, na súa profesión, eu, respecto ao máximo, estou seguro que todo o mundo está capacitado, faltaría máis, eu non vou negar isto, pero eu non sei, dito con máximo respeto, se a señora Lorenzo ten coñecementos de área de urbanismo como para levar unha concellería tan importante, ao mellor preguntas na área de urbanismo e dinche que sí, non o podo negar, non, ao mellor dinche que sí, pero ao mellor tamén che din que non. Eu non sei se o señor Avelino Souto ten coñecemento ou creou algún posto de traballo na súa vida, non o sei, como para levar unha área tan importante que, según as propias enquisas que está facendo o Concello, é a cuestión que máis preocupa aos veciños e veciñas, como é o tema do emprego en Lalín. Oiga, pois non sei se están capacitados. Non digo que non estean, estaremos á expectativa e veremos que pasa. O señor Nardo Seijas, que ten o meu aprecio persoal, como sabe, deixa de ter competencias, por exemplo, coa cuestión da brigada de obras no casco urbano. Aquí a única que se salva é Marisa Álvarez, que sigue no mesmo e con as súas competencias, pero pouco máis. Os demais están todos abocados en un momento ou outro a un cambio. Begoña leva educación, non dubido que Begoña pode levar educación, pero hai áreas singulares como é urbanismo ou emprego que a min, sinceramente, me sorprenden absolutamente. E se seguramente hai problemas co Departamento de Intervención en canto a xestión, ten que haber un cambio para que o leve unha persona, ao mellor, con máis experiencia como a tenente de alcalde, pois eu entendo que políticamente ten que facelo. Pero, señor Crespo, recoñeza que con todos estes cambios o que temos que pensar o conxunto dos veciños e veciñas de Lalín e os seus representantes, en este caso, da oposición, é que seguramente co seu equipo en este momento non está contento e legitimamente vai facer cambios. Legitimamente vai facer cambios. Pero se estivese moi contento non se iba a facer. A ecuación eu creo que é evidente. Ben, eu só lles digo unha cousa. Nos presentámonos aquí cun programa electoral. Cando sexa maio de 2023 daremos conta do recado e veremos como a damos. Eu segurolle que vai a ser unha boa xestión. Non teña ninguna dúbida. E, desde logo, se a comparamos con parámetros de outros gobernos, sin dudarles, vai ser, sin dúbida, unha magnífica xestión. Pero, bueno, andaremos e veremos. Mire, eu entendo que queiran estar a que salta. Entendo, é lexítimo que vostedes o queiran facer, pero cando fan a oposición, home, permítame que o meu equipo que o controle eu, faltaría máis. E permítame que os cambios que os faga eu. E, sobre todo, pense que eu son un perfeccionista, que ás veces nunca dou chegado a onde quero, pero son un perfeccionista e sempre intento optimizar os recursos cos que teño. Eu son da filosofía seminarista, filosofía de cura, onde me busco a vida sempre, e sempre aro cos bois que teño. Eu sei que ao mellor o veciño pode ter uns bois mellores cos meus, pero eu teño os que teño. E teño que arar cos bois que temos como cada un ten que arar cos bois que ten. E uns poden ser mellores e outros poden ser peores, uns poden ser rubios e outros poden ser pardos alpinos. Eu de menos. O que non cabe dúbida é que teño un equipo do que me sinto tremendamente orgulloso. Tremendamente orgulloso, porque a máis escollino eu. Escollino eu porque me dou a gana. Os que están aquí vieron na miña lista porque yo pedín eu e eles aceptaron. Pero eu pudeño pedir a outros e puden facer outro equipo, non, fixen este. E po bo e po malo estou con eles a morte, e eles comigo. De feito, eu podo asegurar que non tuve ningún problema en absoluto para cambiar o que eu estimaba que era bo cambiálo. Mire, eu non lle vou explicar todas e cada unha das circunstancias, porque parece ser que teño que dar aquí a lección.
No, por eso lle vou votar en contra da moción do PSOE, que por favor estudien un pouquinho máis, Alba. Eu non che digo que non a fagas, pero sí que traballa un pouco máis. Traballa un pouco máis porque escribiches 2 minutos. Se faz unha moción, prepara. Digo eu, creo que che podo exigir. Mira, vamos a ver, Alba. Nós temos un equipo moi homoxéneo, que ten un líder único. Único no sentido que é un solo, non é único de excepcional, non. Único de un solo. Un solo. Un solo líquido, non que o Quiñón, non sei se palmaría, que andan dicindo que debeu palmar, non sei. Inda que palme, pois non é un asunto noso, pero digo que dicen que pode palmar. Por tanto, non aspiro a ser Kim Jong-un, ni moito menos, e vostede sabe que non. Simplemente o que lle digo é que eu faría as crisis de goberno que entenda, oportunas. Mire, eu estaba tremendamente encantado ca Concellera de Facenda, pero Raquel, que ten unha vida profesional aparte, eu non podía despachar con ela hasta as 2:30. Ela viña ás 2:30 para o Concello, todos os días. E iso honra. E salíamos daqui ás veces ás 4. Pero os funcionarios ás 3 salen. E algún xa, ás 3 xa lle pereferve o cu, se ten que quedar uns minutos máis. Normalmente, gracias a Dios non, pero sabedes que algún, pois, se pode marchar ás 3 en punto, non marcha ás 3 un minuto. Entón, unha magnífica concelleira que levaba unha concellería o mellor que podía, e creo que levaba razonablemente ben, sobre todo tendo en conta que as ferramentas que tiña para traballar, e a vos entendedores poucas palabras, decidín cambiala para urbanismo, que é unha competencia importante porque ela que controla dos temas pola súa actividade profesional que ten que ver con áreas de reparto e cousas polo estilo, polo tanto, algo entende do tema de urbanismo. Obviamente non ten que ser experta, para iso están os técnicos que son os que cobran. Ela ten que ser concelleira. Creo que vai levar moi ben unha concellería importante como é de urbanismo, creo que a vai levar moi ben, é a miña opinión. E Maripaz, que está aquí a diario, que ten dedicación exclusiva, porque ás veces hai que facer unha cousa en intervención ás 9 da mañá, hai que facer outra e preguntar calquer cousa ás 10:30, hai que preguntar outra, é o motivo, non é outro en absoluto. E así absolutamente con todos, absolutamente con todos. Porque, que? Porque, lóxicamente, o que quere que funcione o Concello o mellor posible. E o que non pode estar machacando polo teléfono por un tema de Facenda ás 10, ás 11, ás 12, unha persoa que está traballando e que a súa actividade non é esta. Entón, eu fixeno precisamente para optimizar a Maripaz, que teñe urbanismo, porque o urbanismo, que é un equipo bastante dotado, porque é dos mellor dotados que temos, dase elevado, pois, cun teléfono e mar vindo aquí ao mellor. Se ven aquí de 2 a 3, se ven aquí de 2 a 3, non ten ningún problema. En urbanismo temos un bon equipo. Eso aseguro eu. E logo, así podía falarlle de todos a cada un dos casos. Ora ben, miren, eu dixenlle e comprometínme que en maio do ano que ven iba a ter o Concello en perfecto estado de revista. É o acador da legislatura. Entón, se en maio do ano que ven, do ano 21, que se cumpre o ecuador do mandato, teño o Concello en perfecto estado de revista como quero telo, e aseguro que estou traballando moito para telo, e dame traballo, é a miña obligación, pero dame traballo. Eu podo asegurar que non estou traballando menos que traballei na vez que máis traballei. Estou traballando todo o que podo, e o mellor que sei. E como eu todo o equipo. Por lo tanto, eu teño un obxectivo para min interno, cumplirei ou non, que en maio deste ano, cando se cumplan 2 anos, maio do ano que ven, todo en perfecto estado de revista. Os contratos sacados en tempo e forma, o presuposto aprobado o día 1 de xaneiro, que é como marca a lei, que se produce despois de bastantes anos, o presuposto aprobado o día 1 de xaneiro, en vigor, me refiro, en vigor o día 1 de xaneiro, os contratos para que teñan que ir a reconocimiento extrajudicial de crédito o imprescindible, como cando pode ser un tema como o que dixo Eva, porque nós agora non damos feito unha modificación de crédito para poder limpiar máis. Encima, por certo, é dicir tamén que cada pau ten que aguantar a súa vela, que hai unha reunión de portavoces na FEGAN e, lóxicamente, a quen lle dan pasta de Madrid para o COVID e as autonomías. A nós non só non la dan, senón que non la quitan. Entón, cada pau que aguanta a súa vela. Por lo tanto, eu aí non estou elidindo ninguna responsabilidade, nós farémolo, pero, lógicamente, quen ten que pagar isto, ten que pagar o que lle den os cartos. Non nos, Outra cousa é que xo pelexaremos. De momento, nós vamos a arreglar o problema. E pois xa pelexaremos quen o paga.
Pero eu non estou de acordo que cada... Quen é a administración que ahora mesmo é un cero á izquierda para o Estado? A local. O pouco que tiñamos, en vez de agarrar... Sabes como sería moi ben en vez de andarnos retirando os fondos, Santalla? Sería o que tedes de fondos, metido para estes fins. Entón eu aplaudiríalle. Bueno, é igual. Eu que lles digo e remato é que obviamente, por razóns obvias, son dúas nunha. Obviamente, por razón obvia, sí, porque teño, a normativa di que interveño, e pois teño un turno. É o que... Bueno, é o que di a normativa. En fin, vostedes tranquilos que nós non teña ninguna dúda. Por certo, se vostedes creen que hai algunha desarmonía, convidos a vir o domingo que temos un encierro potente desde as 10 da mañán ás 10 da noite en Liñares. Ali vamos a estar con 5 minutos para comer, ou, bueno, 5 minutos non, unha horiña. Así que se queren acompañarnos, fíxese ben, somos tan transparentes que hasta os deixamos vir. Bueno, pois ven as conclusións. Ven as conclusións. Nós vamos ter un encerro de goberno de 10 da mañá a 10 da noite. En serio, non? Pois eu aseguro-vos que algunhas cousas pudiámolas aprender todos, incluído eu. Ben, entón, o domingo temos ese encerro e eu convidos a que se queren vir á clausura do mesmo e facemoslle as conclusións e decimoslle como imos a ocupar tal, porque o noso programa ímoslo cumplir. E ainda que teñamos o COVID polo medio, vamos a intentar, obviamente o COVID ten un protagonismo importante e vamos tratalo tamén, pero sin dúbida queremos cumplir o noso programa electoral. E se o queremos cumplir na práctica totalidade, salvo o que non demos, que explicaremos por qué. Por certo, decirlles que todos aqueles acordos que eu tomei con ustedes nas xuntas de voceros, estou encima deles, teño listado, na próxima xa eu contarei de todos a cada un, non é uns cuantos, todos a cada un. Vamos a votalo, nos votamos en contra. Voten, por favor. No. Nos votamos en contra. Voten. Falta por votar... No, pero cambia, home, a ver. Aquí... Como que non cambia? Perdón, mire. Quere que lle explique como é a votación? Non. A votación, mentre se está votando, cada un pode cambiar o voto. Podes andar, mire, eu agora podo votar que sí, despois que non, despois abstención. Non teño ningún problema. Cando eu lle dou aquí a detener votación, aí é cando conta. Mentres non. Total votos emitidos 21, sí 10, non 11, abstencións 0, por lo tanto queda rexeitada. Imos co punto seguinte, punto 14, moción de BNG reclamando a posta en marcha dun pacto local polo emprego. Ten a palabra o señor Vilariño. Estou emocionado co secretario que hoxe non está, non pida un descanso neste momento. É polo anterior. No, Salvador, no, refirmo é porque anterior. O secretario César cando chegaba a este punto. Como? Eu prefería acabar pronto. Bueno, era unha brincadeira. Sí. Bueno, Paco, que está correndo o tempo. Sí, en todo caso, nada, aquí facemos unha proposta de poñer en marcha un pacto local polo emprego, xa o dixen antes, non? Poucas cousas haberá máis prioritarias neste momento que atender co tema do emprego, co tema do ensino, co tema sanitario, en definitiva, que é transversal, obviamente, e por eso pedimos, e que ademais como levábamos no noso programa electoral, a constitución deste pacto local polo emprego que se concretaría, nunha mesa que estaría formada por todos os sectores implicados, non? Sindicatos, empresarios, organización políticas, colectivos relacionados coa materia, para obviamente buscar ter unha visión conxunta
e sabendo que non é unha materia local, por decirlo de competencial, por decirlo así, pero sí que entendemos que quen mellor que, bueno, que a administración local e a xente que traballe directamente no día a día nesta materia para facer as súas aportacións e, efectivamente, sacarlle a mellor productividade, tanto a hora de tomar propostas concretas como a hora de... Permíteme, voume sentar, queda paz un ratiño, voume sentar que temos un problema de saúde, entón volvo agora, incorporo en canto que faga un par de chamadas, vale? Xa queda... É que se vote xa, entón, agora cando marche, e así aprobamos isto. Así que do voto de calidade, do paz. Temos un voto de calidade de paz como da Abel Caballero. Bueno, Paz, empezamos en cero tempo, non? Entón... Continúa, Paco. Non, xa vou. Vamos a ver, xa non sei onde iba. Bueno, en definitiva, de que valera para ter un foro que obviamente non só fixera propostas de actuación, sino que rentabilizara e optimizara os recursos que se empregan nesta materia, porque, insisto, que ninguén me veña de vostedes dicindo que non é un ámbito competencial do Concello cando vostedes saben de sobra que se fan. Fixeron vostedes e nos fixémoslo moito máis investimentos nesta área, porque en que área mellor se nos ocurre poder incidir, non? Cos escasos recursos que pode ter unha administración local e co nulo ámbito competencial, pero que en todo caso, calquer esforzo que se faga aí, nos entendémolo positivo. E ademais hai algo que así o avala, non é un capricho do BNG que marque como prioritario políticas de emprego, senón que incluso na propio traballo de campo, non? Que fixo as empresas estas que se contrataron para o Plan Lalín por vir, desas 600 enquisas que fixeron, pois saía, non? Ademais, moi destacado sobre o resto, que a principal preocupación dos lalinenses era o desemprego, non? E iso é a cuestión que nos ten que levar a tomar medidas deste tipo, medidas novedosas, medidas participativas, medidas que sumen e non, desde logo, medidas que perdan ou se dilúan nas actuacións do tempo, non? Vimos tamén, non, como que agora en breves días xa vai ser a nova, e o galla me equivoque, pero creo que non vai ser máis positiva, como os datos de desemprego do mes de xullo sitúan o noso Concello, bueno, con 1.159 desempregados, 398 deles, 398 son homes, e ni máis ni menos que 761 son mulleres, non? Vemos, obviamente, a quen golpea con dureza este desemprego exactamente igual tamén que a mocidade, non? E que aumentou ni máis ni menos que en 93 parados respecto ao mes anterior, supoñendo un aumento moi preocupante do 8,7, que evidentemente con este momento de crise sanitaria, pero obviamente de crise económica profunda, pois vemos que estes datos van ir sendo negativos nos vindeiros meses. E iso é que nos referimos a ese emprego, de crear emprego e tamén de incidir nun emprego de calidade, que tamén penso que no que podamos incidir si que tampouco temos que escatimar, e é unha línea que temos que defender, porque esas son as bases, desde logo, dunha línea con futuro, e precisamente é onde temos que invertir, onde temos que volcar os esforzos, e é polo que pedimos esta proposta, que se non unha proposta integradora de todo o mundo que queira aportar e que teña algo que aportar nesta materia, e que, polo tanto, agardamos que teña o visto bo para crearse. É o do... debedes... sí. Ostro. É habitual nos plenos. Terminaches, Paco, remataches, sí. Moi ben. A quen lle dou a palabra do... Quen vai intervir? Román, vas intervir ti? Veña, tes turno de palabra, Román. Pois moitas gracias. Dani, acércate. Bueno, xa non sei. Parece que cortaron, senón acercábades hasta ali.
Avisa a un dos compañeiros se están por aquí que se acerquen ali. Gracias. Tes o turno de palabra, Román. Gracias, señora concelleira. Eu creo que calquer iniciativa que se tome en este senso en Lalín, pois todos temos que darlle o seu apoio e posiblemente poñer da nosa parte pois o mellor que teñamos. Por iso que nós no pleno pasado habíamos falado de un plan de reindustrialización que intentaremos, lóxicamente, consensuar, porque así quedamos, e vai moito en consonancia con unha proposta de xerar emprego, porque non hai emprego se non hai un plan real, económico e social, pero en especial, dicíamos, de reindustrialización, porque Lalín perdeu unha boa parte do seu texido productivo, como estuvemos vendo nestes últimas fechas, lamentablemente, que a perda de unha das industrias do textil máis importantes que tivemos na nosa vila, e que se vai asentar, pois, en este caso, no norte de Portugal, pois levando unha boa parte, desde logo, non só da produción, sino de empregos para o norte de Portugal. Pero eu penso tamén que a proposta, pois, tamén, que en este caso fai o BNG, ven a tono porque estrenamos tamén un concelleiro que, bueno, pois, como decía Crespo, ten un porvenir importante en política, inda que outro día viña a dicir que tuvera cuidado con pasar o Rubicón, pero, bueno, no aspecto ese, pois, parece que ten un porvenir importante en canto a, por lo menos, é xoven e ten moito tempo. E, polo tanto, eu creo que sí que vai a ter que o señor concelleiro desdoblarse, porque temos un concello donde o goteo e perdas de empregos é lamentable. E non estou botando a culpa a vostede nin ao Concello de Lalín, non estou facendo eso. Pero digo que temos un concello donde o goteo e perdas de empleo pois é para ter moito en conta. O 64% das paradas en Lalín, das persoas que están paradas, son mulleres. Ademais, son mulleres pois con unha edad para buscar traballo pois un tanto complicada. De aí que, nós, desde logo, neste aspecto, vamos a deixarnos a piel en facer propostas. De feito, lóxicamente, como é a nosa obligación, pois tamén estamos reuníndonos pois cos sectores máis afectados na materia, e farémolo seguramente moi pronto tamén ca asociación de empresarios, sobre todo tamén para trasladarlle algunhas propostas en esta materia. En esta materia que, como vos digo, estamos faremos unha proposta, un documento, é onde, como a primeira proposta, é o reconocemento da situación de Lalín. Si todos somos capaces de chegar a ese consenso, de dicir, oye, Lalín efectivamente ten un problema grave de emprego, que ven precedido por unha situación económica, bueno, pues, de que se nos foron un montón de empresas que eran claves para o desenvolvemento do noso Concello. Ben, é verdad que temos un sector primario bastante vigoroso, pero é un sector que en estes momentos incluso tamén ten algunhas dificultades tamén para encontrar personal cualificado, etc. etc. Por iso pensamos que teñen que implicarse todas as consellerías da Xunta de Galicia. Desde logo, concretarémolo moito máis, pero sí que é verdade que é un plan de emprego, un plan de reindustrialización, que prácticamente nos plantearíamoslo conxuntamente, pero se en algún sitio é necesario, se en algún sitio é necesario, desde logo, é no Concello de Lalín. Moitas gracias. Turno de intervención para compromiso. A quen vai a intervir? Vale, Ana.
Tes xa o teu turno. A ver. Ahora sí, non escoitase. Ben. Sí. Bos días a todas e a todos. Dende a nosa formación non solamente apoiamos, sino que tamén exiximos que se poña en marcha e se implique o Goberno local nesta posta en marcha do pacto local polo emprego. Como ben decía o compañero do BNG cando expoñía a moción, pois nestes momentos o emprego ten que ser a máxima prioridade dentro da política local, porque así o din e o reflexan pois todos os días os veciños e as veciñas, onde a súa maior preocupación nestes momentos pois é o emprego e a destrucción de emprego que estamos pois nestes últimos meses e anos vivindo no noso concello. Comentaba tamén o compañeiro que isto o reflexaban a enquisa do Lalín Porvir, na que asistimos fai uns días a exposición dos datos, no cal o 46% dos enquisados poñían de manifesto que o emprego e a destrucción do emprego era a súa maior preocupación. E isto, ademais, pois que, tendo en conta que nos últimos anos os datos do emprego pois tamén no último ano empeoraron, é dicir, no 2015 en maio de 2015 tiñamos unha taxa de paro registrado dun 17,89%, é dicir, 1.509 parados. En maio do 2019 a taxa de paro registrado era dun 12,68%, é dicir, había baixado a taxa de paro un 29,1%, é dicir, 407 menos parados. E xa, como ben tamén se mencionaba antes, a xulio de 2020 a taxa de paro está en torno a un 13,16%. É dicir, volvemos a subir con respecto ao 2019 un 3,78%, é dicir, 57 parados máis, dos cales, pois, por desgracia, o colectivo das mulleres pois é o máis afectado. E despois de todo isto, pois eso, exiximos e creemos que é necesario pois a posta en marcha desta mesa de traballo, porque, por desgracia, os pronósticos e os escenarios que se auguran todavía van a ser bastante peor neste tema, é dicir, a destrucción de emprego é un tema que vamos nos próximos meses e no próximo ano pois a vivir e que non vai a ser pois nada positivo para todos. Como ben mencionábamos, nesta mesa de traballo creemos que deben estar representados os principais axentes económicos que en materia de emprego poidan ter algún tipo de aportación, como colectivos empresariais, sindicatos, organizacións políticas, entre outros, e como obxectivos eu creo que tamén deben pesar cuestións como mellorar o acceso ao mercado de traballo, favorecer a integración e inserción laboral de colectivos desfavorables, fomentar a igualdade de xénero, a conciliación laboral e persoal e, como non, o apoio ao emprendemento local. Exiximos tamén que este Goberno municipal adquira a máxima responsabilidade neste tema e que, polo tanto, asuma o seu compromiso como tal. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Turno de palabra para o concelleiro de Emprego, Avelino. Ben, moi bons días a todos. Eu no primeiro decirvos que pois non poderíamos estar máis de acordo con algunhas das cousas das que fomos falando ou fostes comentando, e para nós, igual que está salindo pois nas encuestas, e xa o tiñamos así ou xa nos parecería así, que o emprego é fundamental para Lalín, que é unha gran preocupación que temos todos os veciños de Lalín, como é o emprego ou que veñan novas empresas para Lalín. Nesa idea traballamos para poder traer empresas a Lalín que traigan novos empregos, pois acolléndonos a cousas como o Doing Business ou ca nova ampliación do Polígono 2000. Pero hoxe, nesta calma que estamos tendo, queríalle pedir ao señor Vilariño, que foi o que presentou a moción, que retire hoxe esta moción,
porque nós queremos votar a favor, queremos facer unha moción un pouco de consenso, incluso pois, o que vostedes propoñen de crear un foro non habría ningún problema, o que pasa que, como comprenderá, a súa parte dispositiva da moción non a podemos aceptar. Non podemos aceptar cousas como decir que os investimentos se fan para favorecer a uns poucos, é dicir, o que ven a decir é que os investimentos do anterior goberno eran con criterio de benestar social e os de agora son para uns amigos. Esas cousas, como comprenderá, non llas podemos votar a favor. Independentemente de que, lles digo que lles propoñemos hoxe aquí que nos reunamos, que fagamos un texto conxuntos e crear ese foro ou esa comisión ou como lle queiramos chamar polo emprego de la LIN. Pero sí que nesta primeira parte vou a ser breve porque hai certas cousas que vostedes pon na súa moción pois que, como comprenderá, non lle podemos votar a favor, estando de acordo pois no fondo e propoñéndolles facer algo de consenso os 4 grupos para o vindeiro pleno e, bueno, tamén inclúa que a opinión que teña o Partido Socialista e compromiso pois nesta proposta que lle facemos hoxe. E na miña parte nada máis. Moitas gracias. Turno de intervención para o señor Francisco Vilariño. A ver. Sí, estás agora. Agora. Mira, eu, Abelino, con máximo respeto, eu, de verdade, eu si pensas que son parvo, estás equivocado, vale? Digo por dúas cuestións, pola argumentación tan débil que acabas de dar, para non querer aprobar isto, e segundo, como se te importar a opinión que tivera o PSOE e o compromiso deste tema, que non te importa absolutamente nada e que, desde logo, a que expresaron é favorable. Mira, eu vou poñer máis doado para que non teñades excusa. O único que se vota, digo, por si non o sabes e se non o secretario que o diga, eu entendo que o que se acorda é o apartado resolutivo da iniciativa, non o apartado expositor, non? E, aínda así, eu retiro absolutamente, con tal de que isto se aprobe, porque para a nosa prioridade é o emprego, retiro absolutamente todo o argumentario que a vos non vos guste do apartado expositivo, porque o apartado resolutivo pon exclusivamente que posta en marcha dun pacto local polo emprego conformado por todos os sectores implicados, empresarios, sindicatos, organizacións políticas, colectivos, etc. Mirade se isto é ofensivo. Por lo tanto, a máis mínima na exposición de motivos que avale esta iniciativa do BNG, a máis mínima que vos ofenda e que non podades asumir, como dis, retirámola iso facto, como se queredes retirar todo o apartado expositivo e queda no resolutivo que entendo que é imposible que lle podades poñer excusas. Entón, tes un serio problema agora coa tua argumentación. Rematou, Paco Vilariño. Se retiro o que? Rematou a súa intervención? Non, a ver, non é unha intervención. Me fai unha proposta e eu estou contestando para seguir en función. Vamos a seguir co orden de intervencións, entonces. Pero el no seu turno de palabra vai a manifestar a súa resposta que usted lle plantea, señor Vilariño. Interveña, señor Santalla. Podo? Xa, pois eu creo que a parte expositiva do PSOE tamén está dita, co cual eu creo que agora, tal como está o plantexamento, pois hai que intentar avanzar en aprobar a proposta, porque son propostas que interesan á sociedade, sobre todo cando se fala de emprego, e ese emprego ten que vir de algún lado, non cabe a menor dúbida, pero son propostas tal como se desprende da enquisa mesmo que fixo o Concello, é o que máis lle importa á veciñanza do noso Concello. Por lo tanto, nós, lóxicamente, levaremos unha iniciativa en este senso que ten moito que ver con emprego, pero estamos confeccionando e como quedamos de facelo no máximo consenso posible, pois tampouco vou avanzar máis desto, pero que sí é que o plantexamento tal como está agora mesmo de aprobar a parte final, que é o punto do acordo deste pleno de plantexar e aprobar
un pacto local por o emprego, nós, como dixen en principio, vamos a apoialo e votalo a favor. Perdón. Moitas gracias. Turno para Ana ou... Ana Varela. Rafa. Ai, ahora sí. Vale. Turno para Rafa, ten a palabra. Miren, concelleiro, dixo vostede, e non o dubido, que estaban traballando para traer empresas que se instalasen en Lalín. Gustaríame saber onde. Claro, isto é unha cuestión moi importante, non? E volvemos a falar precisamente dos polígonos, de que non hai terreos, de que hai empresarios, e perdón se falo tamén en primeira palabra, que necesitan moitos miles de metros cuadrados para crear máis emprego, e evidentemente as políticas de emprego van a ser absolutamente esenciais e prioritarias na próxima década, no próximo lustro, na próxima década en Lalín, porque o tema pinta bastante mal, por desgracia, non? E non por culpa de ningún goberno local, evidentemente, que vai facer todos os esforzos máximos para que isto sexa posible. Eu diríalles que vayan pensando en reforzar liñas como as dos emprendedores e tamén pedirlle á Xunta de Galicia, se fose posible, que deixen habilitar cartos precisamente deses fondos que pode dispoñer o Concello para facer plans de emprego con unha certa potencia para Lalín. E, sobre todo, tendo claro, señor concelleiro, tendo claro a idiosincrasia do chan industrial de Lalín, do tipo de empresas que hai en Lalín e da formación dos traballadores que hai en Lalín. Unha vez que está prácticamente esnaquizado ou desaparecido o sector textil, ainda nos quedan outros sectores como metalúrxico que en este momento están con bastante solidez, o cal é unha boa noticia, pero eu dicirlles que, como vostedes saben, as competencias son absolutamente mínimas para un concello en materia de emprego e que, polo tanto, se se quere constituir unha comisión que propón, neste caso, BNG, para que todos axudemos, faltaría máis. Eu creo que xa tarda en estar funcionando e que debe ser o vieiro da colaboración para que isto sexa posible. Pero teñamos os pés no chan e digamos as nosas veciñas e veciños que veñen tempos especialmente complicados. E que non caigamos na demagoxia precisamente con este tipo de cuestións, digo, de cara ao futuro, non agora. Moitas gracias. Turno para Abelino Souto. Ben, pois, pola nosa parte, como lle había dito, sempre cando nos aceptamos e sempre cando os outros grupos intentemos ir todos da man nesta materia de emprego que todos nos preocupan e, por suposto, tamén tendo en conta e añadindo o traballo que se está a realizar desde o Concello dentro da posición que temos de emprego, como son desarrollando os planes que temos nós, como o Plan Concellos, ou o Risga, ou o Aquelar, ou todas esas persoas que se estiveron contratando. Entón, nós, sempre cando sea unha cousa de consenso que é desde todos os grupos e propoñervos o que habíamos falado. Sacamos isto, pero para o próximo pleno traer todos xuntos un texto de como vamos en materia de emprego, que é a proposta que estábamos facendo. Que pasa, Paco? Non, pero termina a intervención, Abelino. A ver, a nosa proposta é que ben ou nós ou todos xuntos traigamos ao próximo pleno un texto e un consenso para ter un foro, como decidamos, sobre o emprego en Lalín e todos os grupos xuntos. Entón, señor Cuiña, vamos a ver, eu que dixen é que se retira a parte dispositiva que estábamos a favor, independentemente deso que lle estamos propoñendo, porque ben, ou todos xuntos ou senón nós, traer para o próximo pleno, independentemente de que xe votemos a favor, algo de consenso, todos os grupos, e esa é a proposta que nós lle facemos. Ou ben veñen con nós, ou nós no próximo pleno tamén traeremos. Correcto, en consenso con todos. Votamos a favor con esa condición. Que che puxe, que xa aceptaches. Estamos... Non, estou ca mesma posición desde o principio. Está ca mesma posición que tiñamos antes de empezar o pleno, polo tanto...
que o pedimos que sea en consenso con todos. Home, Paco, non podemos votar a favor. Aceptando eso, sí. Vamos a ver. Votamos esa emenda ou a de quitar a parte dispositiva? Parte expositiva. A ver, un momento, por favor, un segundo. Se quita a parte expositiva, queda solo o final. Queda solo posta en marcha dun pacto local polo emprego. Vale, de acordo. Bueno. Vale. Entón, queda solo o que é a proposta. Vale? De acordo. Sí, pero cando a parte expositiva a moción pon por todo anteriormente exposto, por lo tanto, non. Aprobamos a parte expositiva que é un pacto polo emprego, pero nos traeremos un pacto de verdad. Vamos a intentar facer unha cousa consensuada se posible para as cousas que temos nos pendientes, que estamos traballando nelas e que as vamos meter. Me refiro que vamos non dicir unha moción para quedar ben e dicir, veña, vamos a fazer un pacto polo emprego. Como se fara un pacto polo emprego é como tomar unha caña aí nun bar. Non. Iso de facer un pacto polo emprego é algo máis que eso. É facer isto e isto e isto. E non, vamos a facer un pacto polo emprego. Ala, aí vai Carballeira. Un pacto polo emprego. Un pacto polo emprego é, imos facer un pacto polo emprego que non leve isto e isto. Mínimo. Se non, eso é quedar ben e non gastar nada, pero ainda así aceptamos pulpo como animal de compañía, non pasa nada. Nós votamos a favor. Votemos. Votemos sin a parte expositiva. Teresa, vota. Vale. Begoña, esqueceuche. Aprobámosla por unanimidade. Imos co punto 15, moción de BNG reclamando a recuperación inmediata da ambulancia convencional de apoio a la LIN. Ten a palabra para a súa exposición Francisco Xavier Vilariño. Gracias, don José Crespo. Eu que pon aquí o chisme. E usted xa... Tamén me pon aquí Rafael Luis, que teño que mandar cambiar. Rafael Luis. Además non pon Cuña, pon Rafael Luis. Bueno, que sí. Bueno, nada, o tema é volver ter algo aquí claro, que xa é manido referente ao tema da cobertura do transporte sanitario terrestre e claro, a tristeza desta moción é que nos situamos no peor dos escenarios, cando até agora sempre pedíamos, claro, solicitamos unha ambulancia medicalizada para dar un paso cuantitativo e cualitativo respecto que a cobertura e dos nosos veciños e veciñas para salvar as vidas e ter moitas máis garantías sanitarias para o mesmo, pero é que agora resulta que estamos pedindo o que nunca imaginamos chegar a estar tan mal e estar nas peores condicións dos últimos anos, que é que non temos nin tan siquera un vehículo de apoio, unha ambulancia de apoio, como se lle queira chamar, algo que para nós evidentemente non é a solución, sino que nos seguimos apostando clarísimamente por unha ambulancia medicalizada, pero que en todo caso acontece que non só se nos nega sistemáticamente por parte do Partido Popular a dotación dunha ambulancia medicalizada, senón que acontece é que dos poucos recursos xa que temos, que é só unha ambulancia, soporte vital básico, con base en la LIN para atender 4 concellos e outra en Silleda, nesta comarca, para atender o concello de Silleda e Vela de Cruces, resulta que agora ese vehículo de apoio tamén o retiran, curiosamente, ou non curiosamente, desde que pasaron as eleccións galegas do pasado mes. E isto, obviamente, ten unha extraordinaria gravidade,
Este vehículo desapareceu do noso Concello desde esa data. Xa non é a primeira vez, e isto é como un sube baixa constante. Retírano, cada vez que o BNG o denuncia, volve a aparecer unhos días e depois volve desaparecer. Nós de verdade que somos tremendamente constantes, imos ser aburridos, tremendamente aburridos para vostedes neste tema. Imos estar moi atentos para denuncialo, porque entendemos que é algo que nos fai moita falta a este pobo ter, desde logo, uns servicios mínimos garantidos. Uns vehículos de apoio que, por certo, nunca Lalín, por iso falo que estamos no peor dos momentos a este nivel, nunca Lalín estivo sin el a gas. Hai unhos meses, incluso hubo momentos que chegou a haber 3, incluso 4 unidades destes vehículos de apoio. Ben, pois este vehículo de apoio que vostedes decían que era a maravilla, que iba a estar 24 horas ou 7 días, resulta que nada, e que agora mesmo estamos totalmente vendidos, non? E esa a situación que nos leva a pedir esta situación desesperada, insisto, porque fíxense vostede o que estamos pedindo, que non nos retiren, que nos devolvan o vehículo de apoio, non? Un vehículo de apoio que agora está facendo ben puntualmente a Lalín, pero xa non desde Chantada, senón desde Santiago, non? Para facer certas actuacións, o cal implica evidentemente un tempo de tardanza a hora de dar resposta, pois que a ninguén se lle escapa, que repercute obviamente na calidade da asistencia e na saúde ou incluso na vida de veciños e veciñas, non, que podan precisar dele. Por tanto, isto é, eu estou convencido que ademais, como aquí sempre se reiterou, que estaban de acordo e sempre iban votar a favor desa moción conxunta de consenso que era o vehículo este de apoio e tal, pois que van a apoialo, porque senón o papel de vostedes é moi duro xa de digerir. Hasta agora foi tremendamente impresentable, pero isto xa daría un paso moito máis alá. Por lo tanto, é o que queremos exixir que se restablezca este vehículo de apoio con base en Lalín. Insisto, non como ningunha millora, nin como algo que nos alegremos, senón que nos negamos a seguir perdendo a xa pírrica atención terrestre que temos en Lalín en materia sanitaria. Moitas gracias. Vamos, turno para o PSOE. Quen fala? Chus. Luz, perdón. Perdón. Mariluz. Ten a palabra, a ver se me sale daqui. Aí. A ver. Ahora. Mariluz, ten a palabra. Pois, bo día, que ainda non intervín. Pouco hai que dicir desta moción por nós, só comentar que fai 2 meses saliu aprobada por maioría, coa abstención do bloque, a solicitude dunha ambulancia de soporte vital básico, mentre non se dera accedido a medicalizada. Non sabemos se se fixo algo, se se chegou a moción e o resultado da votación á Xunta como medida de presión ou se só se nos deu a razón para ternos calados. O Sergas está mal, véndese cada vez un Sergas que é máis público e cada vez está máis privatizado, con piores recursos e menos profesionais. Cun concello, cunha poboación tan envellecida, debería nos preocupar, e máis co COVID que está vindo de novo. A maiores, dos tempos de espera que comenta Vilariño na súa moción, e nas mocións que xa se presentaron anteriormente, tanto polo seu partido como polo noso, habería que engadirlle os tempos de espera por culpa do COVID, que aumenta o tempo de desinfección sempre cando leve un paciente que pode ter a infección. Deste modo, podemos casi considerar que estamos sin ambulancia e sin a furgoneta do PAN, como lle chamamos nós, que é a que nos mandaron a modo de ambulancia e que é a que agora se está volvendo a reclamar. Sinceramente, gustaríame saber cantos de aquí estaríamos dispostos a esperar pola ambulancia ou colleríamos no noso propio coche familiar para poder leválo. E pola necesidade que existe, apoiamos a moción do bloque sin renunciar en ningún caso a ambulancia de soporte vital básico, nin, por suposto, a medicalizada. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias, Mariluz. Ten a palabra Miguel Medela. Hola, bons días. Bueno, pues nós estamos a favor da moción do bloque en algo tan necesario para os nosos veciños e veciñas de Lalín.
nada máis. Moitas gracias. Vai polo Grupo Popular ten a palabra a concelleira de Sanidade, Eva María Montoto. Ás veces non faltan ganas. Bueno, pois nós pola nosa parte dicir, referente ao que nos decían do Partido Socialista, que dende aquel momento van máis de 4 conversas coa dirección do 061 relativa a este tema. En canto á propia moción, decir pola nosa parte que obviamente nós somos os primeiros interesados en que esta ambulancia este funcionando e que nos alegramos de que vostedes agora a valoren cando durante moito tempo a criticaron. Decirlle ao señor Paco Vilariño que se en algún momento chegou a haber 4 unidades de apoio en Lalín, sería por un favor, porque en ningún momento figurou en ningún contrato unha ambulancia de apoio en Lalín. Esta é a primeira vez que figura como tal. E decir que, por a nosa parte, estamos de acordo coa moción. A min gustaríame poñer unha transaccional, se lle parece ben, exixir á Consellería de Sanidade que se cumpran as condicións do prego da ambulancia convencional de apoio ou que se vixíe estrictamente, como prefirades, o cumprimento das condicións recollidas no prego relativa á ambulancia convencional de apoio en Lalín. A nós o que nos dende o 061 é que no mes no que vostedes dixeron que non estaba funcionando había feito 32 servicios. Ben é certo que non todos, o que nos comentan é que non todos eles son con saída dende Lalín, porque se estaba en un traslado o fai desde onde está, pero que cumpre estrictamente co 70% do compromiso. Eso é o que a nós se nos di, e pola nosa parte nós estamos de acordo. O que decía, a nós non nos consta que se retirase esta ambulancia, co cal a emenda é, en vez de a recuperación inmediata da ambulancia, que se supón que non a perdimos e que de facto fixo 32 servizos nese mes, nós o que propoñemos é unha emenda na que se diga, repito, exixir á Consellería de Sanidade que se cumpran as condicións do prego relativas á ambulancia convencional de apoio en Lalín. Ou, se preferides, que se vixía estrictamente o cumprimento destas condicións do prego. E se o poñedes así, que eu considero que sería máis correcto, nós vamos a votar a favor. El señor Vilariño ten a palabra. Espera. Agora, mire, eu agradecerlle o apoio aos grupos e o PSOE tamén. En todo caso, dicirlle a concelleira que cando di que hai unha moción aprobada, a excepción do voto do BNG, ten que completar a información e dicir que o BNG astívose porque tiña unha mesma moción nese pleno onde pedía unha ambulancia medicalizada. Vale, digo por completar a información, se non parece que nós estábamos en contra. Digo a nivel informativo de que nos poda escoitar. Esa é a realidade, verdade? Entón, a cuestión é a seguinte, non? A cuestión é que, claro, isto é o negacionismo, non? Que se fala últimamente. Se vostedes como goberno negan que se suprimiu esta ambulancia, é onde temos o problema de raíz. Nós non estamos obviamente inventando que esta ambulancia deixou de ter a base en Lalín, deixou de cumplir o 70%, vale? E que ademais é unha cuestión, é que isto xa parece o debate que adoptou a Consellería respecto a nós, non? Que nos denunciamos pois que hai 4 médicos só de 10, e din non é certo. Nos denunciamos que o ADO está paralizado se non o suprimiron, e din que non é certo. Esta política de negar a evidencia, pero que os veciños e veciñas de Lalín saben que é certo. Vostedes teñen dúas opcións, poñerse do lado do que minte ou poñerse do lado do que di a verdade. E do que di a verdade é constatable, vostedes saben mellor que a min. Busquen se hai esa ambulancia en Lalín. Claro, é que isto non é unha cuestión, joder, eu creo que isto é tan serio como para non facer estas frivolidades de emendas que desde logo poñen en dúbida o que estamos dicindo. Hai ambulancia, demóstrenlo. Eu lle aseguro que non a hai, que non. E as que están vindo e esos servicios que a vostedes lle din son ambulancias que veñen un principio de Chantada, que onde ten a base a empresa, pero agora desde Compostela. Eso que está acontecendo. E vostedes saben o de sobra, que non estou falando con un ignorante na materia, todo o contrario. Todo o contrario. Chegou, escóiteme, chegou o 061 a dicir que era mentira esta denuncia porque se atendera un accidente dun motorista.
E resulta que só hai que ir á hemeroteca para saber que ese accidente, se o recollen os medios, foi o 3 de xullo. Fíxese vostede a mentira coa que actúa a Consellería, coa que actúa o Partido Popular nesta materia. Non nos poña a nós en dúbida, e claro, e non faga a brincadeira de dicir que ahora poñemos en valor isto. Para nada. Nos queremos outros medios que den máis garantías, tanto en termos materiais como persoais, vale? Como humanos. Pero o que non queremos é que nos deixen sin nada. E isto, vostedes como goberno, tiñan que ser os que puxeran o berro no ceo. Eso que tiñan vostedes que traer esta moción, vostedes aquí facer as xestións pertinentes co goberno da Xunta e non permitir que isto se dera. Pero se a súa posición política diante disto é dicir, no, vamos exixir que se cumplan as condicións porque non nos consta. Como que non lles consta? Pero ustedes se preocupan de ver se esa ambulancia está na LIN. Vostede ve unha? Algún do seu grupo ve unha? Desde as eleccións galegas. Terminou o tempo, señor Vilariño. É doado de saber, é moi doado. É unha cuestión física. Ahora lle responden, señor Vilariño. Vale? Como? Que ahora lle responden, terminou o seu tempo. Turno para Mariluz. Ten a palabra. Boa. O de que o motivo xa sabíamos, o que pasa é que non considerei necesario explicar o que estábamos todos. Para que a xente que escoite non entenda mal que dis, vale. E, de todos modos, hai que pedir a maiores desta a outra, e non sei se se fixo algo, nin comentaches nada, non? Estaba falando con eles, vale. Pois nada máis. Moitas gracias. Podemos de pedir as outras dúas. Moitas gracias. Miguel Medela. Eva María. Sí, nada, responder o que xa te comentei, que dende que veo esa moción xa van máis de 4 conversas coa dirección do 061, é dicir que é algo que nós non renunciamos en ningún momento, é algo, un logro que queremos alcanzar o antes posible, obviamente, e o que está claro é que a nosos datos que nos constan reales é de, pois, por exemplo, nese mes 32 servicios. Entón, realmente, se estamos mirando se está a ambulancia, home, obviamente eu non estou ali todo o tempo para ver se está ou non está, pero o que é certo é que eses servicios están a facer. Entón... Sí. Sí. Bueno, non a biches, ti, Paco. Non a biches, logo ti cando dixetes... A ver, por favor. E esta tamén. E de feito, o que vostede se refire do accidente de moto é como a moitos outros nos que eu me preocupo por se preguntar sempre que ambulancia veu e para saber que servicios está facendo. E constanme de moitos servicios nos que está vindo esa ambulancia. Co cal, ao final, si se está cumprindo o prego. Si eso non é así, en algunha das circunstancias, Paco, entenderás que non somos os que temos que facer, guardar ese control. Porque como vai ser igual que teña base en la lei o tempo de resposta rápido a que veña de Santiago? Obviamente o tempo... Non estou dicindo eso. O que estou dicindo é que por primeira vez a obrigatoriedade do prego é de que teña base en la LIN. Pois eu estou propoñendo entón, non estou dicindo que che vai a votar en contra, o mellor é que non che interesa escoitar o que che estou dicindo, pero eu estou intentando decir que cambiemos e que poñamos que se vixíe estrictamente o cumprimento do prego do cal vostedes se riron Paco, de ter por obrigatoriedade a base aquí cando non castigo. Ela está dicindo que o seu prego pon que a base tena que ter en la lei, estamos dicindo que exigimos que se cumpla o prego. Aquí como alcalde, unha moción que cumpla esa legalidade. Home, é que faltaría máis, terá que cumplir, non teño que solicitar. Non neste prego non tenemos que pedirle que o cumpla, home, faltaría máis. Se non o cumple, tenemos que denunciar e exigir que o cumpla. Pero non, entendes? Pero eu que estou dicindo, Paco, o que pasa é que non te interesa o que estou dicindo. Estás negando que a retirar, é sobrar.
É que a mí non me consta a retirada cando... A retirada significa que non fai ningún servicio. Se está facendo servicios, pois a mellor non está cumplindo co 70% que debería cumprir e así yo debemos exigir. Nos non, a Consellería. A ver, a ambulancia existe, polo tanto non é que non exista, punto primeiro. A ambulancia existe, simplemente que a súa base, en vez de estar en Lalín, que é onde tiña que estar, está en Santiago. Nós o que decimos é que o propoñemos é eso, que se cumpla o pliego que ten que cumplir o que non está cumplindo. Nós estamos de acordo contigo, eu o que quero é que se cumpra o prego. Estou a favor que non está Lalín, está en Santiago, eso que estamos nos denunciando. Vale. E nós o que queremos pedir é que este en Lalín, que é o que pides ti. Ten que cumprir o prego. E o prego é que ten que ter a base en Lalín e cumprir con 70% de obrigatoriedade. Pedimos que se cumpla porque a retiraron, se non entendes, entón como se dice. Pero é que non pode... Vamos a ver. Pero non podemos decir que a retiraron cando hai servizos feitos dende Lalín. Como que desde Lalín é servicio feitos? Pero estás de broma. Eses son os datos que nos dan a nós. Como comprenderás? Paco, a ver, eu obviamente podo ver o que ti ves, podo ver os teus datos, podo ver os datos que dá o 061 e podo estar atenta máis ou menos a que esa ambulancia este aquí, pero eu non son a que levo control, eu non teño os datos da centralita, teño que fiarme ou de ti ou deles, e a verdade que xa estou chegando ao punto de que non me fío nin deles nin de ti, porque de ti xa sabemos que me interseguido con este tema para a utilización política, entón como comprenderás. É certo, Paco. Entonces, jolín, estou-te dicindo que poñamos... Oye, mira, a mí os problemas que teñes de que te cargan as tuas competencias se eres un adorno neste goberno, comigo non os pares. Unha cousa é este tema porque non mentín nunca. Por tanto, moito cuidado co que dis. E os problemas que teñes que tamén non son problemas é o teu grupo. E se non tens competencias, estás de adorno, tus problemas. Mira, os problemas que puidese ter eu co meu grupo, perde cuidado que non nos pago contigo, teño carácter suficiente para saber con quen teño que falar, xa non contigo. Entón, o que se queres aceptar o que te estou propoñendo, acepta, se non... Cerra a chisma. É que porque non te interesa, vamos a ver, nós estamos lle dicindo a Paco que pasa que Paco o que non quere é aceptar a nosa transaccional. Estamos dicindo que imos contigo e non che vale. Pois concho, estamos dicindo que se a ambulancia non está aquí, nós exigimos que este aquí. Bueno, pois que puña eso. Pero é o que está dicindo Eva, Concho. Non está dicindo que se cumpla tal. A mí que se cumpla porque exigimos que estén ali. Eva, redeta, que se cumple tal, que di claramente que ten que estar en la lista. Mira, escóitame. Exixir a Consellería de Sanidade que se vixíe estrictamente o cumprimento relativo á ambulancia convencional de apoio con base en la LIN cun 70% de compromiso de actuación. Queres que poñamos eso? A mí non me vale, eu quero... Vale, pois a mí váleme. Pois é que eu tamén quero que este aquí. Se poñemos que sancionen xa é outra moción. Entendes o que te quero dicir? É que estou dicindo mesmo que a ti para non que non te interesa escoitalo. Veña, pois poñémoslle con esa condición, poñémoslle eso e xa está, venga. Está máis que debatido. En absoluto, en absoluto. Venga, vamos a votalo. Nós estamos de acordo con esa historia de que cumpla, que cumpla precisamente, que cumpla o que pon as bases, que tal, que é estar en la LIN, que polo que dicen vostedes non está, punto. Xa está. Votamos. A favor, a favor. Bueno, a teniente alcalde tuvo que ausentarse por un tema familiar y entonces a votación, terminamos a votación son 20 votos, 20 votos e os 20 a favor. Lo tendrá aprobado por unanimidade. Imos co punto 16, rogos e preguntas. Empezamos polo bloque, ten algunha? Non? Soe ten algunha? Vale. Compromiso, ten algunha? Señor Rafael Cuiña. Un momento, por favor. Mire, por favor. Oiga, por favor. Xa está. Ahora foi. Primeiro, un rogo. Rogo se contesten as preguntas que se fan no anterior pleno. Aquí, en Rogos e Preguntas, fixemos unha pregunta en concreto sobre
o que nos calificamos como libelo Lalín e comarca e non se nos contestou. Estamos agardando. E tamén yo digo, bueno, non é evidentemente culpa deste secretario, pero creo que hai que contestar as preguntas. Este é o rogo. O seguinte é unha pregunta: cantos incidentes lle constan dende o 15 de xuño do ano 2019 ao Goberno de Lalín sobre posibles incidentes de persoas, lesións, caídas, etc., na rúa Venceslao Calvo Garra, que é importante. E despois, unha pregunta que non queremos amolar ningunha concelleira, non lle imos mandar á Policía Judicial, porque seguramente non se deu nin conta. Queremos saber se hai algunha axuda do Lalín por vir aprobada en Xunta de Goberno, en a que algún concelleiro votou a favor da súa propia... Non, se vostede o di, non, que se levantou físicamente. Se o secretario non nos reflexou, é o problema del. Pois se non consta nada, é o problema del, porque se levantou físicamente e marchou, porque ademais levantámonos físicamente para que non haxa dúbidas, porque como ás veces pois hai interpretacións, nós estamos levantando físicamente, salimos fora da sala e volvemos. Garantizo eu, están de testigos todos. Escoite, creo que me está dicindo, punto 1. Punto 2, non é ningún ataque á concelleira, quede claro. Punto 3, quero lembrarlle algunha que nos fixeron en ese sentido durante o pasado mandato. Nós non imos facer guerra deste tema, pero nas actas da Xunta de Goberno, seguramente por erro, non consta que ninguén se levantase e saíse en ese punto. E de un punto de vista estrictamente administrativo, consta o voto a favor. É un erro admitido, non lle damos máis voltas, pero seguramente outros terían feito guerra con esta cuestión, vale? Foi Karen. Vale. Karen, está fora de debate, o sea, que non queremoste perfectamente, vale, quede claro, pero quero dicir que en outros tempos, por algo semellante, a nos fixose, bueno, eu tive que ir á Policía Judicial. É distinto, Rafa, é distinto. Ben. Bueno, por favor, Karen, non hai debate. Vamos a ver, tres cousas. Como? Sí, se acabou a sesión. Sí, levantamos a sesión, hai que dar un momentiño, por favor. Se levanta a sesión, levantas a sesión, perdón, hai que dicirlo en galego. A ver, sí, levanta a sesión. Mira, tres cousas. Primeiro, comentarvos que con isto do COVID, obviamente, pois non sabemos o que vai dar de sí. Entón, aquí, pois, é de hoxe para mañá, non hai máis tal. Comentarvos que tal e como están agora mesmo as cousas, está indo razonablemente ben, pero podía ir mellor. A residencia parece ser que está bastante localizado as cousas, pero sigue habendo positivos. Deron positivos máis. Sí, pero que termine o pleno, por favor. Oiga. Por favor. Sí, claro, cierra el pleno. Dixe, les levanta a sesión. Aquí vai haber que poñer con todos estes maquinismos unha persona que lle dé aos tempos, porque senón o contrato a Mariluz...